favor. César, pecha as portas, xa están mal. Bos días a todos, iniciamos o pleno ordinario do mes de xullo. Pido silencio se son tan amables a xente que non é da corporación, quero dicir, vale. Os seus jornalistas. Señor secretario, ten a palabra. Bos días a todos. O primeiro punto desta convocatoria da sesión ordinaria do pleno de hoxe, día 28 de xullo de 2017, é a aprobación se procede das actas da sesión celebradas os días 26 de maio, foi ordinario, 29 de maio, extraordinario e 30 de xuño, ordinaria. Cuestiones. Teñen algo que decir? Sí, as dúas últimas actas non están colgadas, non están no paquete noso. Preguntamos, mira, aquí dice aprobación de se procede das actas dos días 26, 29, 30. Está do 26, pero do 29 e do 30 non está colgada. Sí que están colgadas, sí que están. Están colgadas, non sei que habrá pasado, pero están colgadas. Pois se xestiona. Non temos, Eu creo que teníamos que deixar a administración electrónica, porque... Pero moi a preguntar, pero colgáronse por uno. Unha pregunta, vos tedes acceso a gestión? Salir e salir, pero non te... É que eu mando as cousas, claro, non? A noso sistema... A noso sistema non... Salir e salir, vos os nomes eu dolle José Antonio e Sales. Sí, pero tedes que ter un acceso a gestión. Quen ten clave electrónica? Todos. Non teño... É que non ten sentido. Porque, por exemplo, as preguntas de pleno, a veces eu quixen responder tamén de gestión, que o chegan directamente. Eu só vexo que con isto só temos dificultades coa administración electrónica, a verdad. Tamén non sei, que a veces estamos desesperados con isto. O informe, que non sei que... Están colgadas todas, desde o lunes. Desde o lunes en gestiona. En gestiona ou en sede electrónica, César, non é o mesmo. Pero se ven ahora. María. Pero en donde? Pero si nós non temos... Pero como? A ver, espera. María, non, pero unha cousa. María, deixa... A ver, propoño o seguinte, vamos a mirar ben este tema e estas actas que non están colgadas, evidentemente as deixamos para a seguinte sesión, porque, claro, se non as viron é absurdo, non? Parecelles así? Digo, e aprobamos ou non a que sí que teñen acceso a ela. De acordo. De acordo? A primeira temos acceso a ela. Pero logo, por que o sistema nos dá acceso á primeira e non ás outras? Eu non sei. Eu non teño nin idea. Non, pero non deixa o sistema, Duas mocións por urgencia. Espera, que... Corpiño. Hai duas mocións por urgencia. Ah, os dos de Cruz, sí. Insisto, parecelles que fagamos así, entón. Pepe, facemos así, de acordo. Pois... Procedemos á votación entón da acta do día, xa non sei, vamos, 26, votos a favor, unanimidade, moi ben. E as seguintes quedan entón para o seguinte pleno, claro. Vale. Seguinte punto. Punto número 2. Expediente de decretos e resolucións da alcaldía. O señor alcalde dá conta das resolucións que ditou dende a data da anterior convocatoria da sesión plenaria, que foi no mes de xuño, ata a data da convocatoria desta sesión plenaria, que foi este lunes, día 24. Quedan enterados, teñen copias e non poden obter en calquer momento. Punto 3. Expediente de mellora de pistas Losón, Chares, Palio e Porcallos. Bueno, estas son as pistas, o resto de pistas que acordamos co Partido Popular que irían na seguinte tandada, que se unen as que xa se están facendo tamén acordadas co Partido Popular de Zahorra. Creo que se está executando o acordo en este sentido. Eu xa comuniquei no pasado pleno e tamén directamente ao portavoz do Partido Popular que iban a ir a este pleno estas pistas.
E non sei se teñen algo que decir, pero se non, procedemos á votación. Si, nós unha vez que se incluyen as pistas que o ano pasado se habían pactado entre o concelleiro de Obras, o señor Medela, e máis Antonio Rodríguez e José Antonio, unha vez que se incluyen, estamos de acordo. Moi ben, pois, Juan, queres dicir algo? Moi ben. Procedemos á votación, votos a favor, unanimidade. Seguinte punto. Punto número 4. Expediente de modificación de créditos, crédito extraordinario y suplemento de crédito número 7-P. Tere. Bos días. Pois trátase de incoar este expediente de crédito para financiar con cargo ao remanente líquido de tesorería procedente do ano 2016 e a execución a partida orzamentaria que permita executar as pistas declaradas inversión financieramente sostible e por importe de 259.521,7 e, por outro lado, tal e como nos obliga a lei, amortizar a débeda en 1.450.537,11, que van destinados a un préstamo de Bankia que foi concertado para comprar o Lalín Arena e é o máis alto que temos, é o que máis coste lle está dando ás arcas municipais porque ten un interés de Euribor máis 4,25. Entón, por eso se vai a dedicar a amortizar esa débeda. Partido Popular. Ben, bos días a todos. A primeira parte do expediente de dotar de cartos a operación administrativa e económica para que se acometan as obras, pois nada que decir, estamos de acordo, tamén ca segunda parte, pero si nos gustaría facer unha serie de matizacións, sobre todo en vista a comunicados de prensa que o Goberno fai sobre o tema da amortización da débeda deste Concello, tanto a nivel de prensa como a nivel de redes sociais. Eu quería preguntarlles, a amortización dese crédito queda saldado con ese 1.400.000 Non, euros? ainda non. Ben, entonces, o que se vota en falta a vista das argumentacións que vostedes fan en prensa cando falan da amortización de débeda, que vostedes arriman a asco a súa sardiña dicindo que a amortización de débeda neste Concello son decisións de vostedes, fruto da súa xestión económica. O que se ve claro é que vostedes o que están facendo é amortizando a débeda en función do que está previsto según a Lei de Estabilidade Orzamentaria. Non exactamente así, pero bueno. Eu pídolle que me deixe falar. Perdón, sí. Ao mellor estou equivocado. Na amortización da débeda, vostedes van a amortizar ese 1.400.000, que é obligatorio por lei, ao ver a diferencia que hai entre os remanentes do ano 16 e os previstos do ano 17. Sale xusto esa cantidade. Sí, pero, señor alcalde... Perdón, hai un sonido aí... Suso, vale, disculpa. Señor alcalde, iso non o deciden vostedes, sino que iso está recollido na Lei de Estabilidade Financiera, que é obligatoria. A ver, se queres establecemos un debate económico. No, pero espere. O que se vota de menos é para poder decir que vostedes amortizan máis do que sería legal, pois o mellor facer unha amortización extraordinaria. Se é o préstamo máis costoso para o Concello de Lalín, o Concello ten folla económico suficiente, pois o mellor para poder liquidalo. E desa maneira, o que poñen vostedes nas redes sociais e en prensa, sí que podrían ter algo de parte a nivel de decisión política, porque ao final o que se está... Eu creo que para a túa tranquilidade... Ao final o que se está amortizando é xusto... Eu estou tranquilo, pero... Non, digo, en termos políticos. Pero só levo 3 minutos falando, nada máis. Eu creo que... Tens razón. Claro, é dicir, eu desa maneira,
cando vostede fala de que amortiza, pois realmente estaría amortizando. Vostede o único que están facendo é o que se exige legalmente, nada máis. E xa lle digo que vamos a votar a favor. Bueno, eu digolle primeiro que responde evidentemente remanentes, etc., a unha xestión económica para logo poder facer eses cálculos que evidentemente obriga a lei, pero que veñen ou minuendo e sustraendo, sí que dependen de políticas deste goberno para dar ese cálculo final, e vostede o sabe perfectamente, vostede mellor que a min sabe o que é un minuendo e un sustraendo, verdad? Que sí. E punto 2, en termos políticos, pode estar vostede absolutamente tranquilo porque todo apunta que a final deste mandato a débeda será moi próxima a cero. Cuestión que eu non creo moito nas administracións que teña que ser débeda a cero, pero que vai tender a ser a cero. Xa eu digo, despois de partir... É que non é certo. Cando queirades, xa vi unha pregunta do pleno que eu non estaba sobre se sabía o que era a débeda latente, todo eso tal. Cando queirades, temos un debate económico que non teño moito problema. Ningún problema tampouco. Digo, non, xa sei, pero digo que non teño problema eu. Ao que vou, eu vexo, ahora estou eu no turno de palabra, e tamén vexo eu outros concellos próximos cos que teño unha boa relación, igual que vostedes, como a Estrada, que incrementan o seu endebedamento, curiosamente, en la Lín Baixa. E despois tamén, en termos políticos tamén, e vostedes van entender perfectamente, ainda outro día veía vídeos do presidente Feijóo, ao que respeto moito, botándolle en cara a Pachi Vázquez e a máis do bipartito, precisamente, permanentemente a débeda que lle deixaron e que en herdanza, etc. Quero decir, que aquí se xogamos todos, evidentemente. E entón, eu digolle que repase vostede os conceptos, que os ten clarísimos, non lle quero faltar o respeto, e menos a vostede, de minuendo e sustraendo con temas de amortizacións, con temas de remanente, etc., para que logo dé a cifra final. E en este momento, gracias a que temos tamén, evidentemente, un excelente servicio de intervención, uns excelentes servicios económicos en esta casa, son posibles eses datos, pero tamén por decisións políticas. E xa lle digo que para a tranquilidade de todos os larinenses, a débeda tenderá a cero despois de partir de... chegaron a estar, non sei se foron en 12, en 10, logo 5,4, tamén rebaixaron, etc. A decisión política de amortización é unha amortización extraordinaria. Isto é pero que, quero decir que non, eu que considero que este goberno... Que vostedes non son capaces de executar nin o que poñen nos orzamentos. Sí, xa. Bueno, sí, nós temos outra opinión. Podemos estar así un ano inteiro discutindo. Pero o que si lle digo é que extraordinario de amortización sería absurdo porque, dende un punto de vista económico, podemos destinar eses cartos a outras cuestións cando temos claro que no 19, para a tranquilidade de todos que estamos en esa sala, o seguinte goberno, quen sexa, o mellor é o Partido da Xustiza este que hai en Lalín, que nunca se pode descartar, vai entrar no Concello cunha débeda moi próxima a cero. E iso está bastante ben porque abre moitas posibilidades. E despois tamén teño, digamos, a esperanza de que o señor Montoro cambie as súas políticas. E polo que sei moitos de vostedes tamén, porque falo con alcaldes que son do Partido Popular, é que os concellos que estamos saneados, podemos investir os cartos públicos nos veciños. Que insisto que eu, dende un punto de vista incluso ideolóxico, non creo na débeda cero nos concellos. Creo que estamos bastante de acordo. Os concellos que estamos saneados, que sempre estuvemos saneados. Bueno, eu teño outra opinión potencialmente, pero é cuestión opinable, vale, de acordo? Que ten razón, pero que sempre estuvemos saneados. É opinable. Non que nós non estábamos saneados. Eu teño as miñas dúbidas. Eu insisto que teño as miñas dúbidas. Pero lémbrolle, Pepe, a Feijóo dicíndolle a Pachi Vázquez durante anos e anos e anos que están arrastrando aínda débedas que nos deixaron tal. A política é así tamén, evidentemente. Claro, pero... Procedemos a votación. Eu creo que está bastante claro o tema xa. Se queres decir algo máis, Juan, non sei se queres decir algo da amortización de débeda. Non, parece ben, en teoría digo, pois vamos a votar. Votos a favor, unanimidade. Seguinte punto. Punto número 5. Proposta para establecimiento dun prezo público na romería dos maiores. Tere. Perdón, señora concelleira de Facenda. Micrófono. Bueno, pois a ordenanza reguladora do prezo público para a realización de actividades culturais, de impartición de cursos, seminarios, viaxes ou outras actividades de carácter deportivo ou socioculturais organizadas polo Concello obríganos a establecer o precio público para esta actividade que se desenrola desde o Concello. Entonces, como se ven cobrando desde fai moitísimos anos, trátase de establecer o prezo público en 10 euros para a Romaría dos Maiores. Si ben é certo que o prezo público ten que ir destinado a cubrir toda a actividade que se desenrola, neste caso, por ser unha actividade de carácter social, de interés,
xeral, pódese establecer un precio público por debaixo do custe total da actividade, sempre cando na partida orzamentaria este dotada de crédito polo que falta por financiar. A partida orzamentaria ten ese crédito, entonces trátase de aprobar en pleno o precio público por persoa de 10 euros para poder asistir a esta comida. Partido Popular. Bos días, estamos de acordo. Moitas gracias. Juan. Moitas gracias. Procedemos á votación. Votos a favor. Unanimidade. Seguinte punto. Punto número 6. Expediente de recoñecimiento extrajudicial de crédito número 10/2017. Bueno, pois trátase de imputar a este orzamento corrente unha factura de reparación da caldeira do Xesús Golmar que se fixo o ano pasado. Esta factura, se ven, na factura ten unha data de 16 de outubro de 2016, non chegou o rexistro deste Concello, o rexistro electrónico de facturas, hasta principios deste mes. Entonces, este é o primeiro pleno que temos, entonces trátase de facer o recoñecemento extrajudicial para poder pagala con cargo ao orzamento deste ano. Partido Popular. Ben, a factura, bos días a todos, antes de nada, perdón. A factura non ten maior problema, trátase dunha factura de 201 euro, que non deixa de ser unha factura pequena. Simplemente eu quero chamar a atención é que unha empresa, polo que se ve aquí, fai unha reparación o 16 de outubro, e imaginámonos que ca autorización de alguén, neste caso da concelleira delegada, e logo, pois, naide se preocupa desa factura, presentando o día 4 de xullo do 2017. A todo isto parece, digamos, un fallo normal, pero na documentación que vostede nos dai, hai casos onde se pode atribuir a deixadez, este é un dos casos onde se pode atribuir a deixadez dos membros do goberno, porque nos plazos vese unha ineficacia capacidade xestora. Eu que preguntaría, ou que lle pregunto a vostede se a concelleira delegada reclamou algunha vez esta factura ou xa tiña esquecida. E logo, pois, home, curiosamente, na documentación entréganos, hai unha copia, e ten pegado un posit que non o quitaron, polo menos quiten o posit cando fagan as fotocopias. E dice, textualmente, na documentación, dice, ver factura 22/12/2006, chamar. Polo que vexo, non chamaron, nin lle fixeron caso ao posit, nin nada. É dicir, realmente, que sendo unha factura de 200 euros que non ten esa trascendencia, como pode ser que veña tanto tempo despois e que a factura que nos den teña un posit que pon ver factura 22/12/2016, 30/6/2017, chamar, a semana que ven chamar. Isto pasaron ustedes, E pon o 30/6/2017 chamar. Eu non podo responder por Lara, que está aí. Reclamo, se queres, fago eu a intervención. Se vai co pósito é que moita cousa Moito non se quería que ocultar, non hai. Seguramente. No, o que Non obstante, o que queda en evidencia é que o 22/12/2016 tiña que reclamarse esta factura e non se reclamou. no, o que queda en Pero vamos evidencia... a ver, perdón, é dicir, quen creen que puxo posit na factura? Eu. Non. Sí, Serán os servizos económicos que son os que se ocupan eu lle digo das que facturas. no. Non, é que me parece absurdo que formen un debate por culpa dunha factura de 200 euros que chega de repente agora, que non nos demos conta, porque os servizos económicos son os que se ocupan delas, e agora aquí, no medio do pleno, fan un debate en relación a unha factura de 200 euros de Veolia, que me parece absurdo. Vostede botalle a culpa aos servizos económicos, non? Pero vamos a Você sabe ver. como funcionan os servizos económicos desta casa? Algo sí, algo sí. Eu creo que non ten moita idea. Pois explíqueme vostede, a ver. No, claro que te podía Ilústreme. explicar perfectamente. O que é certo é que é unha factura que queda aí traspapelada por culpa súa, pura e llanamente. Sí, por culpa miña, dende Sí, está claro, xa está. 22/12. Unha falta de xestión total, por culpa dunha factura de 200 euros, da cal... O 22/12, o que me din, tiña que facer seguimento. o que me din é que a letra do pósit sí que é de alguén dos servizos económicos. Me acaban de Que confirmar. vamos a ver, non é Que é de miña. alguén dos servizos económicos a letra, é o que me acaban de confirmar. Eu Non vou lle dicir o digo nome, que pero... Eu sei o que pon aquí. E
E polo menos quítenllos POSIT, que xa non había este debate. Quítenllos POSIT as facturas que nos Pero den a nós, polo menos. Estou dicindo que o POSIT que si que é de unha persona de servicios económicos me acaban de confirmar. Non sei quen é. Pero estamos lle dicindo. Non coñezo as letras desta casa. É unha Ten factura nome de pequena, flor, é o que lle vou pero dicir. desde logo que demostre que non lle fan seguimento ás facturas, solo eso, é reclamación. Obviamente nós estamos de acordo en que se paga esa factura, faltaría máis. E vamos votar a favor, pero é o detalle técnico de que se ve a xestión. Bueno, En fin. votamos logo. Veña, votos a favor, unanimidade. Seguinte punto. Expediente de bonificación da tasa do riso do terceiro trimestre de 2017. Bueno, pois a ordenanza reguladora da taxa por prestación do servicio de recollida e tratamento de lixo e residuos urbanos, no seu artigo 5, recolle as taxas a aplicar en caso de familias con escasos recursos, familias numerosas ou que sean beneficiarios do RISCA. Entonces aquí traense 8 expedientes de 8 personas que sí que cumplen con isto, entonces procédese a aplicar, se así sale aprobado en pleno, esta taxa recollida no artigo 5. Paz, unha cousa. Sí, nós tamén estamos de acordo. Juan, procedemos a votación, votos a favor, unanimidade. Seguinte punto. Punto número 8. Comparecencia do señor alcalde para explicar todo o relativo ao expediente en suizo sobre a titularidade do Camiño de Vilasoa. Moi ben. Ten a palabra do Partido Popular. Non ten nada que explicar antes. Non, contesto, se che parece, contesto as vosas preguntas e imos falando, entón, se lle parece. Mire, bueno, en primeiro lugar, bos días a todos. Bos días. Manifestar a nosa queixa, dado que un mes antes solicitamos para ver documentación, dousenos po 18 deste mes. A quen é a queixa? Pregunto. Isso é o que pregunto eu. Pregunto se é a culpa do señor secretario ou do señor alcalde. Pois vostede estaba diante cando foi a protestar ali, creo que yo deixaron bastante claro. Ahora, se que aquí quere facer un paripé é outra cousa. Porque casualmente estaba eu cando foi vostede a protestar, verdad? Non se trata de paripé ningún. Eu pregunto. Un pouco sí, Antonio. Pregunto. Un pouco sí, porque sabes a resposta perfectamente. Claro, é o que che dixeron ali en Secretaría, verdad? Hasta o 24 non se nos facilitou ninguna documentación. Pero é verdad que estaba eu casualmente en Secretaría cando foches a protestar e che dixeron como era o tema. Claro. Bueno, pois entón sabes a Pero resposta. se a nós se nos... Sabes que o señor alcalde, como ti dis, non foi. Se a nós se nos pon documentación, ou sea, día para ver a documentación o 18 e hasta o 24 non se nos dá, lóxicamente alguén será o culpable, digo eu, non? Eu estou de acordo, pero como ti sabes, o señor secretario, senón que me corrixe, díxote que non tiña tempo material porque estaba agobiado de traballo, que necesitaba, ti dixeches diante de min, supoño que non é ninguna conversa privada, pois que lle poñan máis xente. Pero, evidentemente, quedou claro que non era por ninguna orden política, senón por estar saturada a Secretaría do Concello. En todo caso, non será culpa nosa. Se pon días se nos dá para ver a documentación o 18 e hasta o 24 non se nos entrega, Estaste atribuindo unha potencial culpa preventiva que eu nunca dixen. Entón, eu creo que é absurdo o que estás dicindo. Evidentemente, ti sabes que é por saturación de Secretaría. Ahora, entendo que en ata do pleno tomarase nota da protesta, de acordo? Mire, estaba vostede ao tanto deste caso, das decisións que se ian tomando da postura de non loitar por un camiño de titularidade municipal? Superficialmente, sí, tiven dúas reunións coa señora que ganou despois posteriormente o xuizo e contoume o tema. Agora, se me impliquei directamente en andar seguindo o expediente, pois entenderá que polo meu despacho pasan centos de persoas e creo que corresponden a outros departamentos da casa, pero si a pregunta é se estaba enterado, superficialmente sí, sin revisar documentación, por así decirlo. Por que fixeron caso omiso aos requerimentos que lle fixo a familia? Eu creo que non se fixeron caso omiso, sino que os servicios da casa estiveron traballando nesa cuestión. Según falei co abogado defensor do Concello en este caso, tramitáronse expedientes. Hai un expediente máis ou menos dunha cuarta, así, máis ou menos, sabes, a medida esta, non? E traballouse nese sentido, porque... Aí a camisa non me veu, Eh? Pola camisa non me conoceu.
Non sei que me di, perdón. Non, fala da cuarta. Sí. Usted decía nas redes sociales que me conocera pola camisa. Alguén, sí, eu creo que usted. Eu creo que non lle dixen eso, me parece. Pero bueno, si é certo que as súas camisas son recoñecibles e quedanlle ben, por certo, eso non teño ninguna dúbida. Gracias. Pero dito iso, hai un expediente traballado a ese respecto e tanto hai de técnicos da casa como de asesor xurídico, o sea que sí que se traballou na cuestión e de feito, pois tamén hai informes do abogado do Concello ao respecto, é dicir, non sei, polo que teño entendido non se deixou de lado este tema, non? Decía o goberno de Lalín hai unhas semanas, cando saltou aos medios esta sentencia, que vostede tiña dúbidas sobre a existencia ou non dese camiño. Segue mantendo esa dúbida na titularidade? Voulle contar, mire, teño dúbidas porque eu reunime cos veciños, evidentemente, hai pouco en Mendoiro outra vez despois da sentencia, incluso, creo que vostede o sabe, porque tiñan ali ao espía, é unha bella figura no Partido Popular incluso de cando estaba eu, para informar desas cousas, e é lexítimo, non ten nada que ver. E manifestaron ali precisamente que seguían moitos veciños en desacordo con esa sentencia, uns a favor e outros en outra. A min o que non me gusta é enfrontamento con estes veciños. Eu, dende que hai unha sentencia xudicial a este respecto, creo que xa dimos orden incluso de abrir o camiño, que é o que ten que facer o Concello, lóxicamente, e agora eu, personalmente, se me pregunta a min, non teño ninguna dúbida da titularidade agora do camiño, que é público porque di unha sentencia judicial, do cal me alegro, ademais, porque todo o que sexa para público, moito mellor, evidentemente, para este Concello, que ten que defender as titularidades públicas, claro. Vostede coñece os informes dos técnicos municipais? Coñecenos con posterioridade a sentencia, a verdade, para ser absolutamente sincero. Déxeme rematar a pregunta, se vai, por favor. Perdón, non sabía que non rematara. Un encargado nos últimos días do goberno anterior e outro, un informe xurídico, xa encargado por vostede. Coñece eses informes? Agora, a posterioridade, sí, pero eu este tipo de casos sempre tendo a utilizar o principio da navalla de Ockham, entón quedo moito máis tranquilo. Mire, supoñemos que alguén conocería eses informes, non? Non o sei, vostede estáme preguntando a min. Se a pregunta é tan dispersa de supoñemos que, eu teño que contestarlle que non, como diría Mariano Rajoy na Audiencia Nacional, non me consta. Mire, xa que non lle consta, voulle ler un par de frases do que dicía o informe técnico que entregou o enxeñeiro técnico de Obras Públicas do Concello días antes de rematar o pasado mandato. Existen probas sobradas da existencia do citado camiño. O denunciado dispuxo un montón de terra e arou o camiño. Ningunha documentación aportada pon en dúbida a titularidade pública do camiño. É certo. Eu teño máis. Lembra tamén o informe os traballos de conservación e de policía do ano 1985. É certo. Tamén hai outro informe... Cree que este informe é suficientemente claro como para ter tomado a decisión de recuperar o camiño e restituir o patrimonio municipal? Insisto, dúas cousas. Punto primeiro, a mí gusta admitir as cousas. Eu empezo a mirar estes informes a raíz da sentencia e de que teño que comparecer. Eu nunca vira estes informes. Unha vez máis non me consta. Pero dito iso, eu teño que recoñecer as cousas. Por exemplo, teño que dicir que a señora que se dirixou ao Concello, e isto hai que admitilo, dicindo que ante la pasividade demostrada por el ayuntamiento que usted preside e del que usted é su máximo responsable, representante, pero tamén su máximo responsable, a señora di que denuncia a mora no cumprimento das obligacións. E claro, eu teño que recoñecer isto. Supoño que isto lle parecerá mal, claro, que esta señora diga que hai que recoñecer que non se está cumplindo e que denuncia a mora do incumplimento. Mire, o que ten que... Non, pregunto a vostedes que lle parece... Estou falando eu. Non sei que lle parece que esta señora... Non, pero preguntando estou eu, Non, pero digo, usted está preguntando, pero digo, se me admite o que lle estou dicindo, é dicir, usted que lle parece esta frase que lle acabo de decir? O que? Bueno, pois volvo a repetir. Dígame, sí. Eu, que me gusta recoñecer as cousas, e cando as cousas son como son, a leo de novo. E, como lle digo sempre, facémolo en castelán, se quere, pero eu entendo que non hai problema en facelo en galego.
Ante la pasividad demostrada por el ayuntamiento que usted preside, ante a pasividade demostrada polo Concello que vostede preside, e do que é vostede o máximo representante, pero tamén o seu máximo responsable, denuncio a mora no cumprimento das súas obrigas. É o que di a señora do Concello. Non quererá dicir este informe do de maio de 2015? Non. No que eu personalmente lle trasladei... Non, estou falando outra cousa, deixeme rematar. Se ten a ben, xa sei que non ten obriga, se ten a ben a decirme que lle parece... Pero quen está comparecendo é vostede, señor Dígolle, señor concelleiro, non é trascendental en esta comparecencia. Pero usted é juez ou que? Como que? Eu son miembro do tribunal. Deixade a mí, por favor, que non teño ganas de liortas, José Antonio. Ao que vou, dixen, se vostede o ten a ben, dixen, que me diga que non e xa está, vale? Digo, que eu estou dicindo con toda educación. Vostede ten a ben contestarme o que lle dixen, que lle parece esa expresión? Estou lle dicindo que o 4 de maio de 2015... Bueno, pois, vexo que, para non andar con máis voltas, vou acabar de Mandei contestar. un escrito. Sí. Vou acabar de contestar entón a cuestión, se me permite. Vou acabar de contestar. Ante la pasividad demostrada por el ayuntamiento que usted preside y del que usted es su máximo representante, pero también su máximo responsable, denuncia la mora en el cumplimiento de sus obligaciones. Claro, esta expresión é dunha petición do 18 de setembro de 2014. Un ano antes eran vostedes goberno. Vostedes teñen un morro tremendo con este tema. Un ano antes xa lle estaban reclamando... Hai máis datas. Hai outra máis adiante, xa teño aquí, pois xa me perdo cos papéis, na que se lle di que hai 3 meses que se lle pediron estes informes e acta plenaria deste tema e vostedes pasaron. E hai outra acta máis do alcalde Cuiña, do alcalde Xosé Cuiña, do ano 1985, pedindo a apertura deste camiño público. E entón, claro, 30 e pico anos despois, que nos veñan vostedes un ano de goberno, deste goberno noso en este momento, reclamando esta cuestión, é alucinante, porque tedes... Perdón, porque tedes, evidentemente, que nós temos que a obriga de asumir a nosa responsabilidade como goberno. Faltaría máis. Pero que vostedes durante un ano non fixeron absolutamente nada e nos veñen a nós pedindo contas e a comparecencia do alcalde, que sei de boa tinta, perdón, ainda non rematei, que sei de boa tinta, que saben, incluso por servicios xurídicos, que eu non me metín en este tema, pero contesto encantado, porque entendo que é política. Pero teñen un morro tremendo, porque durante anos vostedes non fixeron absolutamente nada con este tema. E agora nos veñan reclamando, é como delincuente que volve ao lugar do crime. Vamos, era o que me faltaba xa. Morro sí que ten vostede. 18 de setembro do 14. Morro sí que ten vostede. Sí. Aquí os papéis o que din, que esta petición é 18 de setembro do 14, non invento, esta súa... Gustaríame que me atendesen, son tan amables por unha cuestión de respeto. 18 de setembro do 14, de vostedes, do 14, máis dun ano antes de entrar nos no goberno, con firmas de veciños pedindo a apertura do camiño do alcalde Xosé Cuiña en 1985, ordenando a apertura inmediata do camiño. E vostedes non o fixeron. Vostedes non o fixeron durante 26 anos de goberno que tiveron. Teñenos en un ano a nós a reclamar como se fose unha cuestión capital. Pero como pode decir eso se ese camiño estaba aberto ao público? Como pode decir iso? A quen lle puñeron o contencioso? A quen lle puñeron? Tamén lle digo que a vostedes ainda non rematei. Ainda non rematei, Antonio, respétame o turno, por favor. Despois podes dicir o que queres, faltaría máis. Ainda non rematei. E eu, creo que digo en todos os plenos, entendo moi ben o xogo político. E vostede sabe, incluso por servicios xurídicos desta casa, que me consta, que eu non me metín en este expediente nin para ben nin para mal. Por certo, a señora que veu a denunciar este caso, que eu non a trataba, se me dixo varias veces que era boa amiga da miña familia, a mí eso non como inducción a nada, que deben, claro, digo que é unha expresión que me dixo moitas veces, e eu, como vostede sabe tamén, a parte que perdeu o xuizo, este señor que creo que xa abriu o camiño, que estivo quitando as patacas estes días, ou algo así, eu non o coñezo nin físicamente, de acordo? Entón, cuestións que eu creo que tiñan xa que ter resoltas vostedes hai moito tempo, que veñen aquí como unha especie de tribunales xuíces a botarme en cara a min que non se fixera, é cando menos curioso, admisible políticamente, pero dun punto de vista ético un tanto curioso. Esta é a miña opinión. Máis preguntas? Mire, a quen denunciaron foi a vostede.
O Concello de Lalín, vale? Non, o Concello de Sendo Lalín. usted alcalde. Isto é certo. A nós nunca nos denunciou esa señora. É curioso. Para recuperar ese camiño nunca tuvo que denunciarnos, vale? Mire, o día repito que o día non lle parece curioso que en 30 anos non os denunciaran e chegamos nós en un ano denunciaran? Non lle parece curioso? Pero se ese camiño estaba aberto ao público, que eu que estou lendo aquí da propia señora que se dirixe ao anterior alcalde dicíndolle o que lle decía. Perdón, ao anterior alcalde que non o tome como algo personal, sino entendo que como representante da corporación, de acordo? Vale, porque non quero entrar en leas directas con ninguén, en este caso. Pero a señora está dicindo ao propio alcalde, leo aquí, diríxese ao alcalde como presidente da corporación, insisto, non como persona individual, pedíndolle que o camiño público se asfalte novamente, que quede habilitado e que se lle pase copia da acta do pleno. Isto 17 de xuño do 14. E leo máis. Hai outra do 18 de setembro do 14, poucos meses despois, na que fala da famosa pasividade mostrada polo Concello e fai responsable ao señor alcalde. Pero, entón, claro, a min é moi curioso que me diga, non, por que non nos denunciaron a nós en 26 anos e se a vostedes en un? É unha boa pregunta, sen dúbida. É unha moi boa pregunta. Vostede tamén sabe que o asesor xurídico Salvador fixo un informe bastante ambiguo. Eu confío moito en todos, absolutamente todos os funcionarios desta casa. Bastante ambiguo. Tamén sei que o abogado da parte contraria ten relación con Salvador, porque é o seu irmão. Entendo que seguramente non quixeran entrar en conflito de intereses, isto faltaría máis, pero o que estou dicindo que en este caso hai cousas moi curiosas. En 26 anos non se denuncia nada, a pesar de que se reitera a petición de que se abra o camiño e non pasa nada, entran... O que estamos... Se agrava que se asfalte, as dúas cousas. As dúas cousas. En un ano a este Concello se lle denuncia. Pois son cousas curiosas. A mí pareceme curioso. Con máximo respeto á señora que a xustiza demostrou que tiña razón. Por certo, que quede ben claro. O que estamos falando aquí é a súa actuación, non a nosa. Xa. Mire. Non, pero habrá que saber de que ven o tema. Escoite. Deixe-me falar. Mire, desde o 85 hasta o 14 ese camiño estuvo aberto ao público, vale? Non é certo isto. Pero como non é certo? O que me diga a mí é que non é certo. Pero como non é certo? A ver, eu non pasei por ali para velo. Bueno, pasaches do 85 ao 2014 por ali. Bueno, pasa o camiño de Santiago por ali ou algo. No 2014. Pero entón, por que... A ver, pero... No. É que senón non se entende aquí, porque, perdón, doullos agora mesmo se quere. Se o 18 de setembro do 14, do 14, a ver, fala vostede, falo eu deixo de falar sin problema ningún, digo, adiante, remate. Mire, no 2014 foi cando ese señor cerrou o camiño, vale? Cando o señor cerrou o camiño. Sí. Nos iniciouse un expediente para a recuperación do camiño. Cando se empezou? En maio do 15. Pero pedimos un informe, En maio do 15. Mira unha cousa, pideuse un informe ao técnico municipal. Mira, Antonio, vamos a ver, eu creo que por unha cuestión de respeto aos cidadáns, estou facendo como abogado de Bárcenas na Audiencia Nacional, señora concelleira, por unha cuestión de respeto aos cidadáns, podemos estar así toda a mañá. Evidentemente, eu o que estou dicindo agora como alcalde é que a xustiza doulle razón á señora e que se estáse aplicando o que dixo o xuiz e do que personalmente me alegro. Punto 1. Punto 2. Sigolle dicindo que en Bendoiro ainda estiven con un par de concelleiros hai 15 días, siga habendo enfrentamento veciñal, enfrentamento, poñámolo entre aspas, por esta cuestión. Como sabe vostede, hai anos, non sei canto tempo, hubo recollida de firmas para en un sentido e en outro. De xente que decía que nunca fora camiño público e outros que decían que era camiño público. E isto é unha cuestión de conflito entre veciños. Pero o que vostede pretende, políticamente, é meterme a min en algo que sabe que eu non me metín. E podemos estar así hasta que volva de vacacións o día 4, se quere. Mire, pero esta é a realidade do tema. Nós o que lle pedimos é, como alcalde, que defenda os intereses públicos. Que defenda os intereses públicos, nada máis. Estou dicindo que ten toda a razón e que por eso, unha vez que haya sentencia, eu alégrome, e o que se fai é dar orden de que se cumpla. Así de claro. Pero tamén lle estou dicindo que vostedes o que non poden é dedicarse
enténdame ben, e que non lle parezca mal, a sementar a cizaña entre veciños, porque sabe que é un tema que en Bendoiro hai xente que está a favor e xente que está en contra, e eu creo que a política está para mediar e que non haxa problemas entre veciños. Non para sementar a cizaña. Vostede seguramente, pero o señor, por exemplo, o señor Crespo foi seminarista e sabe perfectamente, perdón, a parábola entre o trigo e a cizaña, sabe perfectamente. E vostedes aplican a cizaña? No sembramento da cizaña é vostede o máis experto, Sí, eu creo que Antonio en eso, sí. En eso teríamos outro debate hasta que volva de vacacións tamén. Escoito, coñezo o comunicado asinado por min e dirixido aos afectados, o 4 de maio de 2015, un mes antes do cambio de goberno, conoces? Coñecino despois, sí, efectivamente. Entonces, non diga que nós non fixemos nada. Eso me parece que... É que é moi curioso que fagan en campaña electoral. É legítimo, que fagan en campaña electoral, isto é unha cousa moi curiosa. Dicir, despois de tantos anos que veñan na campaña electoral a facer un escrito, moi ben, está moi ben. Sempre buscando o tema da campaña electoral. No, mire. Perdón, señora concelleira, respéteme, señora concelleira, que é capaz de respetar cando quer. Mire, señor concelleiro, ahora estou falando eu. Volvo atrás no que acabo de decir. É constancia e coñecido polo pobo de Lalín que vostedes en campaña electoral se poñen á marxen da xestión pública e o que se dedican a súa campaña, que non siguen traballando, nin asfaltan, nin fan este tipo de cousas. Isto é moi coñecido, sí. Entre outras cousas, arreros somos, isto que é unha amenaza, oi? Non, ainda teño que facer o problema. E hai outra cousa, Antonio, que te olvides, que eu estive no Partido Popular e sei como funcionan algunhas cousas, sei, que non lle estás falando a un neonato, Déixame intervir polas alusións a min. Sí, o que queres. Mire, a parábola da cizaña, un señor sementou o trigo nun campo perfecto. Non, por eso. Pero sabe unha cousa? Vostede que quere dicir? Que nós fomos sementar a cizaña? Usted sabe o que é a cizaña? Perfectamente. No. Mire, que é a cizaña en Galicia? No, eu que Pregúntolle nós, me di perfectamente que é a cizaña. A cizaña non existe no noso vocabulario. A cizaña aquí non se sementa, porque a cizaña como tal está mal traducido, por certo, está mal traducido, non é cizaña. Pero que eu refiro ao conto das Terixobelis, la cizaña, tamén... No, vostede di que eu sei perfectamente, mire, nós non sementamos ninguna cizaña sobre ese caso, en absoluto, mire, ese camiño foi polémico, ese camiño foi polémico sempre, había efectivamente alguén que decía que era privado e alguén que decía que era público, mire, nos cadrou en plena campaña electoral cando pedimos ese informe, sabe unha cousa, porque non estábamos xestionando o Concello daquelas como está vostede agora, exactamente igual, e era un trámite normal. Dese conta que non se produceu o peche dese camiño hasta 2014 e desde que se produce o pecho hai un expediente e hai un proceso normal que leva todo ese tempo e cadrou en campaña electoral, ni máis ni menos, pero despois nos deixamos aí o expediente encima da mesa e o propietario ofendido, bueno, o que defendía a publicidade que ese camiño era público, pois foi cando presentou o contencioso. Vale, de acordo. Por tanto, non nos queda botar a nós a culpa que non temos. No. Nós non sementamos ninguna cizaña nese camiño. Ese camiño, en todo caso, se alguén sementou cizaña, mire vostede quen foi, desde logo nós non, Fun eu. Pregunto, porque vostede... Vamos a ver, sabe... Vostede o que fixo foi encubrilo. Señor Crespo, así de sencillo. Señor Crespo, vostede encubreuno. Vostede sabe de primeira man que eu non me metí en este asunto. Sabe moi ben, ademais. Pero eu comparezco sin problema ningún. Mire, se lle pedín a Antonio defender este asunto é porque eu non sei de primeira mão nada, aseguro yo. Non defendeu eu. Mira, eu só sei que había ali un problema con camiña, punto. Antonio sabía porque era o concejal que levaba eso. Eu non podemos estar así toda a mañá, pero eu sei que sabedes hasta polos servicios xurídicos que eu non me metín en este tema, o sabedes, pero eu comparezco encantado. Por que che gusta sempre escurrir tanto bulto? Porque é a verdad, bueno, entre outras cousas. Sempre che gustou botarlle a vostede botarlle a culpa a outro, sempre. No, perdón, eu estou asumindo como alcalde de que me alegro de que a sentencia fora o que fora. Pero entón un día que me costa por os servicios xurídicos que non me costa nada, é que como vostede sabe, papéis de hai anos, non son de agora, de hai anos, antes de ser eu alcalde, de firmas de veciños que din, estou lendo textualmente, que levaba 20 anos en uso ese camiño. É dicir, eu nin recollín eu esas firmas, nin eu era alcalde, nin absolutamente nada. Pero como era polémico estaba aberto, a xente podía pasar por aí, non se utilizaba moito. Perdón, Pepe,
E é un tema de enfrontamento veciñal, sabémoslo. Entón, eu creo que os políticos o que temos que estar, precisamente, é para intentar solucionar os problemas que hai entre unhas partes e outras, e non para andar dividindo. Eu teño esta sensación. Agora, se temos na parroquia que defender, non digo que vostedes o fixeran, digo, ao que vou, xenéricamente, que andar defendendo a veciños porque son políticamente máis próximos a nós que a outros que son menos, conmigo non, que non se conte para eso. Eu non digo que vostedes o fixeran, non estou dicindo eso, pero digo que conmigo que non conten para eso. Antonio, máis preguntas? Sí. César. Mire, as firmas das que te fala son do 2015. Pero non sendo o alcalde, me parece. Son do 2015. Sí, pero sendo o alcalde, pregunto. Sí, supoño que sí. Eu creo que non. Celia, son firmas sendo o alcalde? Anterior a que fora a campaña electoral, está dicindo. É como pode decir eso, Celia? Pode mentir así tan descaradamente? Pode mentir así tan descaradamente? Mire, a raíz das firmas foi o escrito... Escoite, a raíz das firmas foi a raíz do escrito que se lle mandou desde aquí, desde o Concello, o 4 de maio, vale? Foi a raíz de cando recolleron as firmas. Vale? O sea, non pode mentir. Xa. Imos seguir. Mire, por se non estaba claro, vou ler as conclusións do informe da Asociación Xurídica que vostedes encargaron, máis dun ano antes de que se produza o xuicio, e que desatenderon e desoíron. Declarar de uso público o camiño a que se refire o presente expediente e que comunica a pista que vai de Bendoiro a Santiso coa que se dirixe ao lugar de Vilasoa. Ordenar o exercicio das accións necesarias para a defensa e recuperación da posición pública do bandito camiño. Escoitou ben, señor Cuíña? Sí. A asesoría xurídica díxolles o 28 de abril de 2016, un ano antes do xuicio, que vostede ordenara o exercicio das accións para a defensa e recuperación da posesión pública do bandito camiño. Iso dillo o informe xurídico. Sí. Eu xa lle digo... Mire, por que desestimaron estes dous informes que eran clarísimos no proceder do goberno? Eu creo que fun bastante claro que eu non me ocupei deste tema, entre outras cousas, porque teño 500.000 cousas e que me alegro de que a lei que lle dera a razón a quen parece que a ten. Isto o teño clarísimo. Como hai 1000 temas, así de claro. Pero volvo a decir que non os considero ustedes legitimados en termos éticos e en termos políticos. Para sí, claro. Pero vou decir 500 veces. Para os que non fixeron absolutamente nada... Pero se ustedes defenderon solamente os intereses dun particular, como pode dicir que defenderon os intereses de alguén? Pero vamos a ver, por que iba a defender os intereses dun particular que nin coñezo? Se non actuaron, estaba defendendo os intereses do particular. Señor concelleiro, que lógica tería defender os intereses dun particular, e máis en un tema que, insisto, que non seguín, cando este particular nin o coñezo, e curiosamente, a outra parte, eu non a trataba, pero sí que di que é amiga da miña familia. É unha cousa moi curiosa, non? Non lle parece curioso? Que eu defenda un particular que nin coñezo, en cambio a outra parte que si en teoría coñezo, que non a defenda. É curioso, non? O que está claro é que os intereses dos ciudadanos de Lalín non o defendía vostede. O que está claro é iso. Non, o que está claro é que esta señora, insístolle por decísemos esta vez, levaba moito tempo pedíndolle ao goberno no que vostede sí que era parte, que o fixeran, que o fixeran. E vou dicir 50 veces para que quede ben claro, porque... Insisto, o tema político está moi ben, pero eu parvo de todo non son. Creo que xa se daría conta, non? Claro. Nin eu, nin ninguén do goberno, e espero que a cidadanía de Lalín tampouco, porque saben perfectamente como se funcionaban en este tipo de cuestións. O que está claro é que estaba defendendo os intereses do particular. Sí, porque polas miñas comidas con el no Alto da Pena, é que de verdade. Non sei, pois igual, sí. Sabe perfectamente que non o coñece. Sabe perfectamente que nin o coñece. Como se poden desatender dous informes que son tan sumamente claros? Eu insisto,
Podo repetir 500 veces. Sabe de sobra que eu non me metí en este tema, e aparte sei que lle consta. Sei que lles consta. Estou falando en plural. Que interese tiña en que ese camiño seguise sendo privada e non de titularidade pública? Hombre, que interese tiña? Debido á miña relación con este señor, tiña moitísimo interés. Eu, claro, debido á miña amistade con este señor, debía ter un interés tremendo en que fose público un camiño que seguramente, despois da Rolda Leste, sexa o de máis trascendencia dentro do Concello. Mire, veciños de Bendoiro... Para que conste en acta, porque logo nunca se sabe, cando pasen as xeracións, estou utilizando a retranca, claro. Veciños de Bendoiro contanos que o goberno non quería recuperar este camiño porque había intereses particulares e de persoas afíns para que quedara a cousa como estaba e o camiño seguir en man privadas. A min eso non me consta, xa yo digo, ese, como estou comparecendo eu, dende logo non tiña ningún tipo de interés, como vostede sabe. Como estou comparecendo eu, e se hai máis xente que tivese intereses, a mí dende logo non me consta. Algún membro do goberno tiña algún interés especial en que non se abordase este tema? Estou dicindo que a mí non me consta. Ao alcalde seguro que non, pero do resto do goberno non me consta. Ora, ao alcalde, como vostede sabe, seguro que non, porque, insisto, nin coñezo físicamente, porque podía coincidir con el, darlle a man ali en Bendoiro ou algo así, nin físicamente este señor, porque creo que está bastante mal de saúde, ademais que non sale moito da casa. Vostede veu a recollida de sinaturas que se fixo sobre a titularidade do camiño? Xa vin. Xa que fala delas? Xa vin. Sí, si veu as sinaturas, as firmas? Vin que había, sí, no expediente vin que había sinaturas, sí, efectivamente, despois. Ahora non me puxen a auscultar, lóxicamente, as sinaturas, claro. Chamoulle a atención algún nome que ademais aparece repetido? Acabo de decir, podo repetilo en esperanto, se quere, que non me puxen a auscultar as firmas de quen eran unhas e outras. Non me meto a decir, a ver quen está de acordo e a ver quen non está de acordo. Eu vin que había recollida de firmas e punto. Sin embargo, podo cambiar a expresión auscultar por mirar. Sin embargo, usted saleu dicindo na prensa que había 40 e pico firmas. Claro, total, pero dixen eu algún nome de firmas, de xente que estiveran esas firmas, total. Digo yo que eu recoñézolle que sei, porque vi no expediente, esta recollida de firmas, sei o número de firmas que había, o que non sei era se había, se chamaba Pepito Pérez, Antonio Rodríguez ou Alberto Núñez Feijóo, non teño nin idea, vamos. Non me dedico a esas labores. Falando de Antonio Rodríguez, non veu de Celia Alonso tamén no papel? Perdón, Celia di que está, pero o que se lle digo que eu non mirei se estaba ou non estaba, Mire, o que dixo usted das 41 firmas ou 40 e pico firmas que había, sabe que 17 ou 18 están repetidas? Non, sinceramente non. Está seguro vostede dese dato? Estou dando o dato, e se estou dando é certo. Está contestando a concelleira. Eu, a verdade, que como non me puxe a mirar os nomes, non estaban repetidos ou non. Antes de dar ese dato, polo menos deberá cerciorarse de que non estaban repetidas. Pois, a verdade é que non me cercionei. Xa lle digo porque non me dedico a mirar os nomes de quen firma un sentido ou en outro. Xa lle digo. Eu sinto moito para a próxima mirar, e así xa sei que veciños teñen unha postura e outros outra, porque o mellor eso se facíase en outras épocas. Non sei, digo eu. Usted sempre falando das outras épocas. Claro. Mire. O Partido Popular nunca fala nin do bipartido, nin fala de... Non, vostedes só miran para adiante, miran para o futuro. Para escurrir o bulto, botarlle a culpa aos outros. Mire. A quen? A quen? Perdón. A quen estou gustando a culpa eu? Perdón, en absoluto, A Celia. Perdón, Pepe. No, pero por iso digo. En absoluto, en absoluto. É o que me fala xa. Por que firmei ese documento? Ese documento non, esa recollida. Celia, non fai falta. Celia, non fai. Vale, se non yo explico, A ver, Celia, non, por favor. Eso... As firmas deste camiño parecen as firmas do Corpiño, pero bueno. Pero que é o problema de casinar? Pepe, decimos esta vez que o do Corpiño. Como valora que a acabar cansando? Bueno, eu que entendes. Mire, como valora que a concelleira asinasen ata en dúas ocasións? Eu permanezco en silencio en moitas cousas e voume acabar cansando un día. Mire, como valora que a concelleira
Sinase ata en 2 ocasións pedindo que este camiño fose de titularidade pública, privada e non pública. Vale. Perdón, me podo repetir a pregunta, disculpe. Como valora que a concelleira asinase ata en 2 ocasións pedindo que este camiño fose privado e non público? Valoro que é unha decisión persoal, non como membro do goberno, punto 1. Punto 2, co persoal que responde a un dereito lexítimo sobre unha opinión lexítima que pode ser discutible xurídicamente ou non, pero que son parte dos seus dereitos fundamentales opinar sobre cuestións nas que pode estar acertada ou non, como calquera cidadán. Como calquera cidadán. Xa se veu a razón que tiñan, claro. A cantas xuntas de goberno chegou este expediente, estes informes? Non o sei. E non foron abordados por non tomar unha decisión que vostede e o goberno ou algún dos seus membros non querían tomar? Se me pregunta o número non o sei. Pero non sei ni siquiera se veu, por certo. Por certo, a mí non me consta que viñera. Non lle digo que non viñera, digo que a mí non me consta que viñera. E logo os informes e escritos que lle remiten non os tramitan? Entendo que sí, pero entenderá que eu non leo absolutamente todos os informes que pasan polo Concello. Eu estou convencido que ti sí, pero eu non. Teño que recoñecelo que en ese sentido o meu nivel intelectual inferior ou de capacidade de traballo a ese respecto con respecto a vostede, concelleiro. Isto é así. Miren, o fallo da sentenza do 12 de xunio de 2017 di textualmente que vostedes adoptaron unha postura de inactividade administrativa que non é conforme a dereito e obrigalle a que cumpla a súa obrigación de adoptar cantos acordos e actuacións sexan precisos para a recuperación do uso público do camiño. En serio, non se poñen así algo colorados ao escoitar esta sentencia? Eu creo que colorado tes máis tendencia a ti a estar, lóxicamente. Pero dito iso, eu respeto absolutamente as sentencias judiciais e procedo dende a miña responsabilidade ao seu cumprimento. E insisto que cando o dereito actúa e se toma a decisión, eu como alcalde, me guste máis ou me guste menos esa decisión, que a mí neste caso dábame igual, alégrome que se cumpra a legalidade. Señor alcalde, eu creo que non lle debería dar igual. Estou dicindo que me alegro que se cumpra a legalidade. É capaz de entender esta expresión. Debe defender os intereses de todos e non os do particular. Perdón, señor concelleiro, supoño que a expresión alégrome de que se cumpra a legalidade, vostede é capaz de entendela, con toda a seguridade. Mire, xa para rematar, con todo o que aquí se dixo, comprobado que algún compañeiro de goberno non defendeu os intereses de todos. Eso di vostede. Eso de comprobado, eso di vostede. Porque todo é opinable. E despois, cando hai unha sentencia, se lle dá razón a unha parte en outra. Pero que todo é opinable. E en dereito nin lle conto. Se hai firmas que firman... Señor concelleiro, en dereito nin lle conto. Que firme unha concelleira, a concelleira, lóxicamente, non queiras. Voulle explicar por que aparece a miña firma en ese papel. O señor afectado, o que decían que o camiño era público, era privado, cando me veu pedir a firma, igual que a todos os veciños, traía un documento que era o seu título de propiedad, onde aparecía isto firmado por o alcalde, o secretario e un técnico municipal, no ano 2003. Eu teño por costumbre que onde hai papeles, a veces caían barbas, unha cousa era que un decía, sí, por aí había un camiño, pero era porque había unha alameira, entón se cruzaba por aquí, porque esta casta estaba deshabitada. No 2003, según di este señor, que eu non vivía en Bendoiro, eu en Bendoiro levo 5 anos, nada máis. Cando comprou a casa, pediu un plano onde non le figura ningún tipo de camiño, e onde, para asegurarse, pediu un certificado al Concello, que está aquí, eu agora yo dou, donde dice que se resistre no catastro o plano. A min, o veciño, me ven con isto, firmado por un alcalde e de un certificado de César López Arribas, e a min váleme. Entonces, eu, pero firmado por tamén o señor alcalde, de 2003, a ver... Vexo que o secretario está implicado no tema tamén. E un técnico municipal. E a min váleme. E como me valía, lle digo, non teño ningún problema en firmarche. E firmei. Non pensaba ir en unha lista ni ser concelleira. Pero tamén lle digo a verdade,
inda que iba a ir unha lista, se fora unha lista, e me do- presentan este papel, eu firmo igual. Doña Celia, esas firmas son do 2015. De posterior ao comunicado que Cando nós lle mandamos. cando A as súa presentou. firma, volvemos ao mismo, Celia, Mire, por favor. vamos a ver, unha cousa é cando se recollen e outra cousa é cando se presentan. Eu podo lle dicir que cando me recolleron... Mira, aquí o papel das firmas... Pero é igual. Eu teño, el señor presentaba un documento avalado. Entonces, a mí me valía que ali non había camiño. Ahora a Xustiza di que ali hai camiño e ali hai camiño. Punto. A min vale. Eu igual que o señor alcalde o que di a Sueza non se Celia, discute. o das firmas Se pode estar de no acordo ou non. 2015, vale. Vale. Posterior a que nós lle mandamos o escrito sobre a recuperación posesoria do camiño. Non me veña dicindo que firmou antes de na lista. Por favor. Pero digolle a verdade, que a mí, inda que estivera a punto de ir na lista, mentras a Suiza di que ahora hai camiño, pero en este documento que consta en el Concello non había camiño. Entonces, unha cousa é o que decían uns e outros. Podíamos ponernos un lado e outro. Eso é o que pasa. Miren, outra pregunta. Perdón, Antonio, que quere falar o secretario. Sí, buenos días. En relación co escrito que alude Celia, trátase dun escrito que está firmado por mí, polo alcalde e polo técnico municipal. Por alcalde anterior. O polo alcalde anterior. No ano 2003 veo aquí un particular, creo recordar que foi así, xunto con un técnico, co seu técnico, e foron abaixo un departamento de obras, e o técnico do departamento de obras fixo un informe donde facía constancia de que non existía ese camiño. Era o mesmo técnico que fixo despois outro? Pregunto. Non sei, non se acorda. Xa non me acordo. Pois parece que sí. En base a ese informe, É que, de verdade, aquí hai un morro neste tema. Co señor alcalde. Eso foi no ano 2003. Pero foi en base a que o interesado veu co seu técnico e logo o noso técnico de abaixo fixo ese informe e posteriormente ratifiquei eu alcalde, pero é unha ratificación do informe técnico. É un tema moi bello. É que danse conta... E logo posteriormente a execución da sentencia fixose cando veu a documentación judicial. Ese camiño estaba do 1985. Eu estou dicindo o que eu recordo dese escrito do ano 2003. É que, de verdade, Antonio, vas a seguir preguntando despois do que acaba de decir o secretario? Moi ben. Mire, eu quedaría calado para todo o pleno, pero bueno, a ti adiante. Hombre, despois das firmas que di que é verdad que se produciron 2 meses antes ou 3 meses antes, cando foron maio de 2015, tamén... Digo que eu non era... No, o que lle dixen... E das 40 firmas que haxa moito repetidas tamén manda nariz. O que lle dixen con respecto a esas firmas é que eu non era alcalde, foi o que lle dixen. E eu pode constatar vostede o contrario? De que non era alcalde? Sí. Nesa fecha non. Vale, que non era alcalde. Ainda non tomara posesión, pero... Era electo? Sí, era electo. Era electo, porque xa sabía que non se iba a apoiar... É posible. Todo o mundo, sí, é posible. Sabe, ahora que vostedes falan da autonomía, a diferencia... Na teoría da probabilidade e da posibilidade, sabe a diferencia esa, non? Estou preguntando... Se non pode explicar José Antonio con toda a seguridade. Vendo... Sí, hombre, pero... Teorías económicas, non te preocupes, despois falamos ti máis eu destas cousas que o pasamos mellor que con Antonio para eso. Vendo o comportamento que mesmo lle recrimina ao tribunal, como calificaría a actitude do goberno que dirixe? Como calificaría a actitude do goberno que dirixo? Bueno, tamén... Caciquil, sectario... Comparado con quen? Hai que decir, sabe que don Manuel, vostede o coñeceu, cando decían este tipo de cousas, decía, comparado con quen? Coñeceu no mellor usted. Sí, eu sí, digo, estou dicindo que sí. Pero sempre decía, comparado con quen? Claro, evidentemente. E insisto, eu en este tipo de cuestións aplico sempre a teoría da navalla de Ockham, que vostede coñecerá con toda a seguridade. Mire, vanlle pedir disculpas á familia, que tivo que denunciar ao Concello para recuperar un camiño que a Torre das Luces era público. Voulle decir, non tería ningún tipo de problema en pedir disculpas, porque sí é certo que a familia tiña razón, ningún tipo de problema, ademais.
Vendo que tivo que ser a familia denunciante a que defendese a titularidade do camiño... A mesma que falaba da vosa desidia, sí. A mesma familia, sí. Dime. A mesma familia que falaba da vosa desidia, dime, que me ibas a decir? Con vostede é imposible, sempre interrompindo... Estou falando como abogado de Bárcenas, coño. Mire. Que a vostedes os gusta isto. A ver, que máis? Veña. No, non son nin abogado. A ver, veña. Vendo que tivo que ser a familia denunciante quen defendese a titularidade do camiño, e unha vez que a sentencia é firme, quen vai a subir as responsabilidades se esta familia opta por exixir ao Concello o abono dos gastos que lle originaron? Bueno, eu creo que esa cuantía posible, supoño que está no seu dereito, pero que con toda a seguridade, por exemplo, será que poderá ser asumido por o Concello e que con toda a seguridade será moi inferior aos máis de 40 e pico mil euros que costou a súa cos veciños de Penacova. Estas cousas pasan claro, lóxicamente no día a día de... Isto pode ser un tema de 500 euros do abogado, ao mellor, e o de vostedes foron 40 e pico mil, pero estas cousas pasan no día a día da xestión pública, evidentemente, claro. Esta é a miña resposta á súa atrevida pregunta. Cando van a proceder á recuperación do camiño? Creo que xa está o trámite en marcha, a comunicación, e me decían onte membros do goberno que xa procederon a eliminación de tubérculos de diferente tipo de condición. Tubérculos son patatas, Antonio, digo, este tipo de cousas. No, de verdade que teño que aguantar eu. Veña. Mire, Veña. Van a proceder a adoptar o camiño dunha nova capa de rodadura ou van a exigir ao acomodado mandado que o faga el? Podémolo traer ao seguinte pack de pistas con moito gusto que seguramente vamos a consensuar con vostedes. Esta sería unha delas. Que data estima vostede que quedará o camiño asfaltado desa maneira? Pois sentámonos a comisión que temos para asfaltado de pistas unha vez máis, mirámolo e acordámolo, sin problema ningún. Vale? A comisión? Recordo que, señor Medela, usted deberá ler a sentencia, porque a sentencia, escoita, a ver, se só cabe unha bicicleta... A sentencia di que son 2,80, non sei... Bueno, ustedes teñen arreglado algún carreiro máis estreito. Miguel, deixa. Miguel. Teñen arreglado algún carreiro máis estreito. Miguel, deixa, por favor. Hai dúas posibilidades, Antonio, é dicir, se podemos acordar asfaltalo na próxima modificación de crédito, e se só cabe unha bicicleta, acondicionalo para unha futura etapa da Volta a España. Non hai problema ningún. Mire, ese camiño que di vostede, hai bicicleta de 2,80 de ancho? Hombre, un tándem por aí andará, pero bueno, define a bicicleta, claro, é dicir, bicicleta de montaña teñen o radio moito máis ancho. Podo yo explicar, José Antonio, da bicicleta de montaña tamén. É que era, sí, pero por eso era... Por eso, no, digo, hombre, o que, José Antonio, primeiro non tomo cachondeo, sabes o que che digo? Primeiro, que seguramente farías, escoítame, por favor, vouche contestar. Primeiro, algunha cousa, vale. Mire, vostede que é galego como a min sabe que a retranca normalmente é unha sinal de intelixencia. No meu caso non, pero normalmente é unha sinal de intelixencia. Punto 2, vostede, estou seguro, fala vostede... Punto 2, escoítame, punto 2, voulle explicar o porqué. Punto 2, estou convencido que vostede, por cuestións que se falaron aquí, ao mellor era mellor defensor deste tema da comparecencia. E punto 3, tomo as cousas con un pouco de retranca porque vostedes están xogando un pouco sucio neste tema, porque saben que eu non me metín. E entón, hasta aí podíamos chegar, que me queren tomar por parvo e saben que eu non me metín. Entón, contesto en algunhas cuestións, en outras non, pero en algunhas cuestións retranqueramente porque hasta aquí podíamos chegar, como dicir... Vale, adiante. Vostede é o responsable deste Concello, do seu funcionamento. Certo. Antonio, máis? Nada máis. Moitas gracias. Seguinte punto. Eu respondo, son o alcalde en política, de acordo, pero que se me tome por parvo non. Vale. Estou falando xa extra... Bicicleta falou un Medela.
Faloume dela, da bicicleta. Punto número 9. Expediente 3436/2017, moción do Goberno relativa á consecución de financiamento para as entidades locais galegas dirixido á elaboración de plans de mobilidade urbana sostible, región PEMUS, en cidades e vilas galegas. Ten a palabra o tenente alcalde. Ben, eu creo que esta é unha moción sin moita discusión, pero creo que é importante para o Concello de Lalín. Resulta que, como se nos foi otorgado o DUSI, desde a Unión Europea estánse facendo moitos esforzos por a mobilidade sostible urbana, e como temos a obriga nestes anos desde o Concello de Lalín para a execución do DUSI, para cumprir os indicadores que nos marca a Unión Europea de redacción dun plan municipal de urbanidade de mobilidade sostible que non pode ser pagado cos fondos DUSI, é dicir, ten que ser pagado con outros fondos, é algo que se explicita bastante claro, e entendemos que somos moitos os concellos de Galicia que necesitamos estes plans, tanto aqueles beneficiados polo DUSI como aqueles que non foron beneficiados, e que hai cidades que tampouco os teñen. Entendemos que é preciso, e sei que da Diputación igual son receptivos a isto, pero tamén a Xunta ten competencias na mobilidade bastante claras, de poñernos a traballar entre diferentes concellos e diferentes administracións para atopar sendas de financiamento para estes plans municipais de mobilidade urbana sostible. Pusémonos en contacto coa FEGAN, falei co presidente da FEGAN, comuniqueille que íbamos levar esta moción, e transmitínlle tamén a outros concellos que están na mesma cultura que a nós, porque creemos que é unha boa forma entendernos coas diputacións e coa Xunta de Galicia neste aspecto. Eu entendo que un plan de mobilidade urbana sostible para o Concello de Lalín, polos presupostos que fun pedindo, porque teño comprobado, dependendo do tipo de ambición que se poña, anda entre os 30 e os 50.000 euros. Primeiro que facer un estudio de mobilidade, logo que someter a información pública, e non pensedes que é exactamente un plan de tráfico, algo que vai máis alá, non é algo aparte pensado para 5 ou 10 anos. Por lo tanto, sí que require dun estudio serio, riguroso, e son costosos, vale? Son costosos, porque só poñelo a andar, é dicir, proporcionalmente é moito máis custoso facelo en Lalín que, por exemplo, facelo en Vigo. Por que? Porque non vai en cuestión de dimensión de habitantes, sino que só iniciar os traballos xa require dun nivel de financiamento importante e iso, digamos que amortigua unha grande cidade. E eu entendo que, polo menos, a Unión Europea nos vindeiros anos vai seguir esta senda, é algo que anuncian continuamente, e que a posibilidade de acceder a diferentes fondos tamén vai estar marcada pola existencia ou non destes plans. Por iso o exixen, e exixen ademais que os concellos non se beneficien dos fondos europeos de entrada para a súa redacción, sino que busquen financiamento nos seus fondos propios ou nas outras administracións que lles sexan, digamos, próximas. Por lo tanto, neste caso, o que pretendemos é simplemente elevar esta petición á Diputación, a Xunta de Galicia, a FEGAN, para que poñan a negociar unha liña de financiamento que pode ser mixta ou a través de convenios, para que se fagan estes plans de redacción ou incluso que se podería licitar a través dese convenio un contrato de redacción para diferentes concellos de Galicia, é dicir, para unha mesma empresa ou por lotes ou como sea, e seguramente saliría moito máis barato e poderíamos beneficiar moitos galegos, non só os lalinenses. Sen máis. Partido Popular, perdón, concedero non ha escrito. Partido Popular. Hola, bos días outra vez. Vamos a ver, nós estamos de acordo en que soliciten axudas a outras administracións para calquera mellora que despois vai repercutir nos veciños, que a FEN e a FEGAM se poñan como motores e como puntas de lanza para levar a cabo este tipo de plans para concellos, pois parecenos ben. Polo que vostede argumenta, esta iniciativa levan a cabo outros concellos, naceu no Concello de Lalín e vostedes a remitiron ou remitiron ya a vostedes e agora... Non, isto naceu, é dicir, eu sei as necesidades que temos. Entón, sei que temos que redactar este plan. Sei que este plan vai costar de 30 a 50.000 e falando con outros concellos noutras reunións, pero isto sale do Concello de Lalín. É dicir, a redacción é completamente miña. Si quere preguntar eso. Logo falei con Alfredo, presidente da FEGAN, e fixeño a consulta, mira, Alfredo, isto podría estar ben, porque vamos ser moitos os que necesitemos. Bueno, pois dalle adiante
a esa moción e logo, se outros... A idea é transmitirlle a outros concellos. Se hai outros cos que falei que están interesados. A mí que eu quería saberlo porque que se faga un frente común normal, podía ser que outros concellos a remitiran aquí e nós nos sumemos esa idea, pero se a idea nace de vostede, nace do Concello de Lalín, é un pouco extraño que vostede anunciara obras para Lalín xa dentro do plan DUSI antes de ter elaborado o plan de mobilidade urbana, porque parece que agora as obras que vostedes anunciaron se van ter que adaptar a este plan. E se establece un cronograma lóxico de actuacións, parece que o plan de mobilidade urbana debería ser o primeiro paso e o seguinte paso sería as obras. Por eso me extraña que, sendo a iniciativa de vostede, o fixese ao revés, fixese primeiro o anuncio das obras e ora traiga a pleno o plan. Contestoxe esa... Sí, claro. Explícolle. Non é crítica ni... Non, explícolle. Cando ti faz a estrategia, cando houve que facer a estrategia, que foi, bueno, sabe o ti ben, foi no verán de 2015, houve que facer a estrategia, ti tens que facer a estrategia sin ter o plan, me entendes? A estrategia do plan DUSI hai que facela sin ter o plan de mobilidade urbana, perdón, plan de mobilidade urbana sostible, hai que facela igual, vale? O requisito que te pon Europa é que na execución do plan, é que é o que pon Europa, vale? Na execución do plan vaya redactando. Por que? Porque o plan, eles che exixen accións de mobilidade urbana sostible. Hai dúas liñas onde che exixen esas accións, independentemente de que este redactado ou non. O que che din é, a medida que vas facendo isto, tamén redacta un plan, que non confundir cun plan de tráfico, sigo dicindo, vale? Non, isto o que si vai necesitar, logo sirve para toma de decisións, vale? Sirve para moitas tomas de decisións, incluso para saber como que vas facendo, permite localizar a evolución do que vas facendo se é beneficioso ou non, é sostible ou non é sostible, vale? Pero sí, eu entendo que dis totalmente, José Antonio, porque a mí tamén me pareceu un pouquiño incoherente por parte da Unión Europea. Pero claro, eles teñen, os fondos marcanche para un período, e dinche, preséntame a estrategia xa. Na estrategia xa vai un indicador que di, a final da estrategia, ter un plan de mobilidade urbana sostible. Pero eles vanche mirar ao final da estrategia se o tes ou non o tes, non o van mirar antes. A idea é, canto antes se poida facer mellor, porque cando dan os fondos da UE, non só dan logo para as liñas de actuación que ti estás pedindo, sino que eles piden que sea unha estrategia global, é dicir, que cos seus fondos ti fagas eso, pero con outros fondos que teñas, tamén trates de facer accións de mobilidade urbana sostible, porque seguramente as accións que fagas van a ligar co seguinte período, que será o período 2026. Entón, é o que creo, e entendo, estou contigo 100%, a mí tamén parecía algo incoherente e incongruente. Pero é así, é dicir, claro, nas cidades grandes, por exemplo, sei que Coruña o ten, sei que Vigo o ten, sei que Ourense o ten, sei que Santiago o ten, non sei algúns máis. Porque é imperativo, hai que telo. Porque non é imperativo a partir de ti non está máis. Por exemplo, hai cidades que non deberían telo. Pontevedra o ten e creo que non era imperativo. Pontevedra o ten é a primeira pioneira, digamos, nestes asuntos, non? Porque se esta solicitud non se ten en conta... Pois esta solicitud ten... gastarnos os cartos, non vai quedar outra. Hai que facelo. Si, non, hai que facelo, si ou si. Por eso, entende que eu o que pido é, antes que o Concello poña 40.000 euros, a ver se damos posto 10.000. Sí, estamos de acuerdo. Claro, é unha cuestión de financiamento pura e dura. Eu creo que non hai moito máis debate, non? Procedemos á votación. Votos a favor, unanimidade. Seguinte punto. Punto número 10. Expediente 3456/2017, moción do Grupo de Goberno para solicitarlle a Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria a instalación dunha escaleira de emerxencias no Colexio Vicente Arias de la Maza de Vilatuse. Clara. Bueno, bo día. Pouco máis que decir co que vostedes poden ler no documento. Como saben, dende a Consellería de Educación dun concello como pode ser este, como pode ser calquera, as competencias da Consellería en concreto son únicamente a conservación e mantemento dos centros. Neste caso, o Colexio Vilatuse non dispón
escaleiras de emerxencia, co cal é unha competencia que lle corresponde á Xunta de Galicia, é dicir, a Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, co cal, por iso teremos aquí esta moción, para instar a Xunta a que execute ou leve a cabo esa acción, poñer esas escaleiras de emerxencia. Gustaríame destacar que dende o centro, dende o propio centro Vicente Arias de la Maza de Vilatuxe, a directora falou coa Consellería para que puxeran estas escaleiras. Que ocorre? Que o plan de evacuación ou o plan de seguridade deste centro é do ano 72, entón a Consellería a maior parte das veces alega que nese momento estaba ben, pero o que é evidente que agora non. Houve un incendio, poden ler na moción, hai 2 semanas na sala de profesores por culpa dun cortocircuito, e aí foi onde efectivamente a necesidade de unhas escaleiras de emerxencia é máis que evidente, simplemente iso. Estamos á Xunta porque ao final é competencia da mesma levar a cabo esta acción. Nada máis, grazas. Considero non escrito. Pero entón, vamos a ver, digo por saberlo para... Entón cambiamos o orden, si queres sempre. A mí dame igual de empezar por eles, se eles están de acordo. Porque como sempre dis a ver que di o PP, digo, o lógico é que se sabemos o que di o PP, despois falas ti. Parece ben, así, cambiamos, e ao Partido Popular parecelle ben. Facelo así. É que o regulamento non di eso. Non di eso, o regulamento. Vale, pido disculpas. Pois entón tens que seguir dicindo que fale primeiro o PP. Pero perdes un turno, como na OCA. Partido Popular. Bos días a todos. Pois dentro do PP de Lalín tamén estamos de acordo en que se solicite esta infraestructura. Obviamente nos parecenos estupendo. E máis se é unha solicitude que parte da AMPA ou do centro educativo. De todas formas, parecenos curioso que todas as reunións que se mantiveron co Conselleiro de Educación, con Román Rodríguez e máis co alcalde, pois que non se houvese realizado esta petición anteriormente, que sexa unha petición que partira do centro co conselleiro. Queda claro que se fan outra vez as cousas ao revés, que en vez de intentar dialogar e conseguir todo por unha conducta normal, pois que sea a partir dunha moción pola que se chega a este acordo. Moi ben. Entendo que entón a culpa é dos que solicitan e non dos que teñen a competencia non o fan. É curioso. Procedemos á votación. É o que dixo vostede. Non. Usted entendo que quere. Si, non, digo que vostede di que na reunión cos conselleiros que nos solicitou isto a competencia... Non, é como solicitou, que nos sepamos, usted non nos solicitou. Ten razón, como conselleiro de Santa Tecla, seguramente este tema non o coñecía. Votos a favor da moción? Claro, é que... Non o descarto que non... Digo, Pincho, braceo a parte, como diría Nico, non o descarto que non o coñecera, non o descarto. Vale, de acordo. Votos a favor? Unanimidade. Seguinte punto. Que non o descarto, digo, non sei. Poñemos a Teresa asistente ou non está? Sí, pues. A Teresa que lle ponemos? Sí, que non sei. Seguinte punto, por favor. Punto número 11. Expediente 3414/2017, moción do Partido Popular para que o Goberno curse as ordes oportunas para que o equipo económico comence a elaboración dos orzamentos do ano 2018 e poida telos preparados pola vía que sexa posible antes de que remate o ano. Ben, esta moción, que podría ser perfectamente un robo, traémola como moción porque despois o robo sempre queda relevado a un segundo termo. E a idea nosa desta moción é instar ao Goberno a que, se o ten a ben, empece a elaborar os orzamentos do ano 2018 en tempo e forma. O ano pasado, no ano que estamos, o orzamento aprobouse a mediados de ano, cando teria que estar aprobado desde o primeiro de xaneiro, como é perceptivo por lei, e resulta que ao final a culpa nunca é do Goberno, sempre é do Partido Popular ou de calquer outro, pero en todo caso é do Partido Popular, especialmente do alcalde, que sempre lle gusta dar a culpa a un terceiro. É
dicir, amargalle moito asumir a súa responsabilidade cando é negativa, cando é positiva ben que lle gusta asumila, cando é negativa encántalle botarlle a culpa a outros. E mire, para gobernar... Ti crees eso de verdade? Eu creo de verdade. Para gobernar... A ver, pero de verdade que crees eso? Eu creo que lle encanta a vostede. Eu creo que me coñeces un pouco. Eu creo que lle encanta a vostede escurrir o bulto. O que dixe é xenéticamente imposible. Encantalle a vostede escurrir o bulto. Xenéticamente imposible, o que dis. Pero bueno, adiante. Xenéticamente non hai nada imposible, solamente... Pois improbable. Improbable. Non o sei se é improbable, senón o que acerta é que vostede non hai unha sola cousa que ocurra no seu goberno que vostede ou non tuvera previsto antes, en palabras de vostede, sendo mentira, ou que digamos, xa iban facer ou que é culpa dos anteriores. É dicir, nunca hai unha responsabilidade clara do goberno. Parece que está describindo vostede o señor Feijóo. Parece que está describindo o señor Feijóo. E aínda non cheguei ali, nin penso que chegue. Veña, adiante. Perdón por interrumpir. Quero defender a moción. Perdón, sí. O ano pasado, a nós dousenos o primeiro papeliño, a pesar de que nos dixo en novembro que iba a facer na semana seguinte, dousenos a mediados de marzo. E despois ven que se aproveitou para botarnos a culpa de que o orzamento de Lalín tuvo retraso por culpa do Partido Popular. Para que eso non ocurra, nos presentamos esta moción para instar ao Goberno, se o Goberno ten a ben, pero polo menos queda constancia que no pleno do mes de xullo se lle dixo ao Goberno que empezará os orzamentos do ano que ven en tempo e forma. Simplemente queremos que quede constancia, porque unha vez máis tardan en aprobar ou se calquera ten calquera dificultade, botaránnos a nosa culpa. Bueno, polo menos que quede aí para que non nos poidan botar a nosa culpa, porque vostedes nunca asumen a súa responsabilidade. Sempre é dun terceiro. Vostedes son perfectos, ou vostedes teñen unha xestión perfecta, menos en casi todo aquilo que ten que ver con algo que vostedes teñen que lle botar a culpa ou a Xunta de Galicia ou un organismo rexido polo PP ou ao anterior goberno do Partido Popular. O motivo é exclusivamente instar ao goberno municipal a que no mes de outono inicie os trámites para o orzamento do ano 2018 e despois, se o queren aprobar ou non, polo menos que non teñan a disculpa de botarnos a culpa ao Partido Popular de que se retrasou por culpa nosa. Se vostedes o fan en tempo e forma, pacten connosco ou non, dano feito para que este igual en xaneiro. Cal é o problema? O problema é que teñen que empezar antes. Por iso decimos con moita antelación. Nos empezábamos a facer o orzamento cando empezábamos en setembro. Despois do Brao, empezábamos a facer o orzamento do ano que ven. Bueno, a ter as primeiras reunións, etc. Por lo tanto, nos decimos yo para que vostedes non teñan a disculpa de decir que non se lle dixo. Paciencia. Tere, adiante. Bueno, en primeiro lugar, na súa moción falan de que o goberno quedou retratado. Mire, non. No pleno de orzamentos, quen quedou retratado foi o PP. E mostramos aquí as notas de prensa nas que se lle había entregado o borrador e a data na que se lle entregou, que vostedes querían negar hasta esa evidencia. Despois, quero dicir que os servicios económicos deste Concello, decíano vostedes, traballan arreo, e o ano pasado foi atípico porque cando se elaborou a conta xerai, pois resulta que nunha modificación pois había que imputar o parking todo o ano, entón houve que aprobar o PEF, entón a estas alturas andábamos a voltas con un PEF e andábamos a voltas con ese enterro maravilloso que o Partido Popular nos deixou, que para enterrar ese morto traballo nos dou. Despois metémonos, vos sabedelo perfectamente, como funciona isto, que hai trimestrais, hai que colgar a conta en outubro, e a interventora había e os servicios económicos están dotados do personal que están dotados, co cual non poden facer varias cousas ao mesmo tempo. Entonces, si ben é certo que se estaba elaborando o borrador cando lle permitían o resto das cousas, pois foise dilatando no tempo por estas casuísticas que sabedes que son reais e que podedes verificar e as trouxemos a pleno, só falta mirar a hemeroteca. Está máis que esgotado o argumento de que o primeiro borrador non se parece ao definitivo. Estaba a interventora aquí e dixo o motivo por que non se parecía. Eu creo que xa quedou claro nese pleno de orzamentos que tivemos e na moción de confianza. É dicir, o orzamento é un documento vivo. Ela contablemente estimou oportuno que as transferencias de crédito e as modificacións non as imputar
o documento de orzamentos que se estaba traendo. Explicou Noela, expliquei no eu. Entonces, que veñades dicindo que non se parece se facedes un simple sumatorio, sí que se parece. É dicir, deixade de darlle voltas a algo que está probado. É dicir, estou vos dando datos obxectivos desmontando a vosa moción. Tamén decirvos que debedes tamén transmitir a opinión pública que nas reunións sempre vos deixamos negociar o capítulo íntegro de investimentos. Están os meus compañeiros que comparto delegación en Facenda ou Nico que estaban nesas reunións para verificar que vos demos a negociación do capítulo de investimentos que vos rechazastes. Está máis que patente, a opinión pública teno clarísimo que queredes aplicar unha política económica de afogar a este goberno. Levades a cabo todas as argucias políticas hasta o límite, máis estaremos para poñer atrancos. E, despois, neses atrancos que vos nos impoñedes, debíades de decirlle á xente que é para despois facer o xogo de non facemos tal cousa ou non facemos tal outra. Chegou un momento en que, claro, negociar con vos cada cousa era insostible. Hai que aprobar un orzamento para que os veciños se beneficiaren. Nos fixemos unha actividade responsable. A min chamame a atención, e con isto xa remato esta intervención, que nos queirades poñer deberes ao goberno, que está ben, non fai falta que nos los poñades porque xa está encargado e pedido que vayan elaborando o borrador, e sí, por escrito, para que isto non haxa problemas. E sí, Crespo, que eres o que firmas, por eso me dirijo a ti, esta moción, lle pidas ao Estado que aprobe os orzamentos, porque basicamente os orzamentos municipais van ligados ao Estado, como ben sabedes, e influyenos no que a retribución de persoal é o límite de gasto. Entón, casi deberíades esta moción dirixilo ao Estado que aproben o orzamento en de forma, porque nos vemos vinculados por ese orzamento. Entón, ti que estás en Madrid, pódelo facer de primeira man. Juan Cruz, creo que quer falar, non? Ahora non. Acaba de dicir que sí, ahora non. Bueno, señor Crespo, adiante. Home, pareceme moi ben que vostede me pida a min que lle diga ao goberno que aprobe os orzamentos do Estado. É que está o sonido, védelo, non? Con teléfonos aí, é un pouco molesto, non? O que eu sepa non é. E hoxe van as redes mal, non sei se estará tirando de... O que eu sepa o meu non é. Veña, adiante, disculpe. Digo que pareceme moi ben que pida ao goberno que aproben os orzamentos, espero que así o fagan. De feito, están traballando neles. A diferencia é que o Estado está traballando neles. Pero, bueno, agora xa, como o señor Cuña lle vai pedir ao senador do PNV, o señor Cazalis, que, por certo, vinos nunha foto, moita xente non había, moita xente alrededor da foto. O Cazalis colgou unha foto. Cazalis é compañeiro meu no Senado, por certo, que teño unha boa relación. Faloume ben de vostede. Teño unha boa relación. De feito, pactan co PNV moitas cousas, me parece. Sí. Pacto algunhas cousas con eles, sí. E quero dicir que o PNV se vai moito que ver, vai ter moito que ver. Pareceme moi ben que o diga, pero aquí trátase de outra cousa totalmente distinta. Os presupostos do Estado aprobaránse cando se aproben, se se dan aprobado, en tempo e forma. A intención do goberno é que sí, despois verá se se aproban ou non. Eu que lle quero dicir é que, mire, vostedes, dentro de que son un goberno moi peculiar, e eu entendo que ás veces teñan dificultades para sacar adiante as cousas, é normal, é perfectamente normal. Un dos defeutos, desde o meu punto de vista, graves que teñen é que nunca recoñecen que teñen que meter unha pata, nin nunca recoñecen a súa falta, digamos, de xestión, senón que sempre teñen unha disculpa para xustificalo. Mire, nós precisamente metemos esa moción porque encheronse de repetir hasta a saciedade, pasa que vostedes queren que unha mentira repetida 1000 veces que se convirte nunha verdad, pero non é así, que o orzamento deste ano aprobouse tarde por culpa nosa. Mire, recordo xa que vostede acaba de decir que se nos entregou o borrador en tempo e forma, o borrador non se nos entregou en tempo e forma. Non minta, Teresa, porque non nos entregou o borrador en tempo e forma. Mire, como eu sabía que me podían dicir eso, por iso lle traigo aquí o cronograma, unha vez máis, e que conste en acta, se é posible, secretario, que o 9 de novembro... Non existe ese dereito para que conste en acta, non existe ese dereito, creo que xa o sabemos todos. Perdón, como? Que ese dereito de pedir que conste en acta que non existe na legislación. Non existe. Vale. Pero para aprobar acta... Non existe, e sabémolo todos. Pero, mire, que conste en acta non existe, diu todo o mundo,
é unha frase feita que o di todo o mundo, pero mire, eu podo pedir como concelleiro ou calquera outro concelleiro que coste en acta, entrecomillado, unha intervención miña. Eso sí o podo pedir. No. Sí. Eso sí o podo pedir. É máis, non o pido, exixo. E senón, sabe unha cousa, vostede fai a acta, pero a corporación aproba. É o que vostede pon na acta, se a corporación non estamos de acordo, non se aproba. Así que vostede é dono dun burro e non somos criados dunha recua. Pero a diferencia, sabe cal é? Que ao final apróbase o que di a maioría do goberno municipal. Despois desta incipiente historia de amor entre o Partido Popular e o secretario, poden seguir, continuar. Eu, se non quere que coste en acta, xo verei na acta que faga, e se estamos de acordo votaremos a favor, e se non votaremos en contra, así de sencillo. Eu quero dicir a concellera delegada que para nada dudo da súa intención, que quede claro, que non dudo da túa intención de que se por ti fora, se por vostede fora, estaría todo en tempo e forma, probablemente. Pero mire, eu teño aquí un cronograma, e quero yo repetir o cronograma. O 9 de novembro o Goberno anuncia que tentará negociar os orzamentos co PP. 9 de novembro de 2016. O 2 de decembro de 2016, reunión de voceiros para abordar os orzamentos. Non se presenta ningún documento, nin cifra algunha. Nesa reunión din que xa teñen o esqueleto feito, que se concluirá na semana. Estamos falando do 2 de decembro. O 23 de marzo, é dicir, estamos falando do 2 de decembro ao 23 de marzo. Reunión do Goberno co PP entregan o borrador das contas, o 23 de marzo. O 12 de abril, o Goberno convida ao PP a volver a reunirse polos orzamentos, pero que quede claro que 111 días despois, sin novas dos orzamentos, na máis que os estaba despreparando. 111 días. O Goberno convida ao PP o 12 de abril, o 19 de abril, nova reunión do Goberno e a oposición, avanza que non seguiron negociando pola falta de lealdade. O 20 de abril, roda de prensa do PP, avanza que votará en contra dos orzamentos por incumplimentos do Goberno. O 15 de maio, convocatoria de pleno extraordinario dos orzamentos e entrega a oposición dos novos orzamentos. E o 24 de maio, plenos orzamentos e moción de confianza o 29 de maio. Ese é o cronograma real. De como foi o presuposto, o orzamento do ano 17. Que vostedes queiran decir que o fixeron en tempo e forma é a súa responsabilidade, pero non é certo. Simplemente que non é certo. Pois nós o que lle pedimos nesta moción é para que non teña o banderín de enganche, se o queren, e se non o queren, é que nos instámoslos a facer. Que, como digo, a que os vayan facendo. Que, como digo, podíase convertir nun rogo, sí. Pero se o convertimos nun rogo, pois non queda nin a mitad de constancia que queda cunha moción. Entón, se algún día nos botan a culpa, se non nos botan a culpa, non pasa nada. Se algún día nos botan a culpa de que aproben os orzamentos tarde, ou que sea, diremoslle, mire, nós en xullo advertimoslle de que empezarán en tempo e forma. Porque estemos de acordo ou non, co procedimento que fixeron este ano, podenos aprobar en tempo e forma. Si empezan a tempo, claro está. Pero non sei se é unha invitación á negociación, isto de algún xeito tamén. Nos, a diferencia de vostedes, nunca nos pechamos a nada, que entendamos que lle convén ao pobo de la Lalín. Outra cousa é o que lle convén a vostedes ou a nós, políticamente, vale? Iso é distinto. E é legítimo cada un que utilice as súas ferramentas. Pero mire, nós non escurrimos o bulto. E nós hai algunhas cousas que podíamos votar en contra, pero por responsabilidade non o facemos. Non porque lle queiramos facer un favor ao goberno, tamén hai que dicilo, non é por facer un favor ao goberno, é porque entendemos que se prexudicarían os intereses de Lalín. Por tanto, saben que vostedes no tocante ao pobo de Lalín, os intereses xerais do pobo de Lalín poden contar connosco, no tocante ao goberno, cada un fai a súa política, a que estima oportuna, pero vostedes basan a súa en algo que nós entendemos que ás veces roza o inmoral, porque sempre, nunca teñen culpa, inda que os piñemos infragantis, facendo unha alloada, son capaces de negalo. Iso venme á mente un tema que non o comento aquí porque me acusarían ao mellor de machista, non é un tema de machista, é un tema que está feito. Entón, polo tanto, mire, cada un ten conta do seu e nós temos conta do noso. Nós instamos ao goberno, se o ten a ben, a que faga os orzamentos en tempo e forma. Nada máis, nin menos. Non ten máis trascendencia esta moción. Claro, ese é o tema. Paco.
Dous segundos por alusións. Vamos a ver, aquí unha cousa é cando unha concelleira encarga unhos orzamentos, a elaboración dunhos orzamentos, e outra cousa é o cronograma que eu vos estaba xa dicindo antes, que quedou máis que claro. É dicir, a interventora tiña que facer un PEF, tuvo que facer unha modificación de crédito, houve varios expedientes de modificación de crédito, e despois houve que colgar conta xeral e despois traes. Entonces o borrador dousevos tan pronto se nos dou a nós. E Marta fixo vos entrega deso. É dicir, que vos decíades que na primeira reunión que tuveramos para tratar o tema de orzamentos non se vos entregara. E foi cando quedaste retractados por esa foto de nota de prensa, ademais. Tere, isto xa o saben, pero estamos creo falando de política. Repetir na primeira reunión que viñeches ti sola, claro, pero foi o que che dixen. É dicir, cando se nos... Non, a de marzo. Na de marzo foi cando se nos entregou o borrador a nós dos orzamentos. Si, na que se estaban elaborando, e se vos transmitou aí. Si, que se vos transmitou aí, xa se vos dixo que Marta estaba... Estamos falando do 8 de dezembro, a semana seguinte é o 7 ou 8. A semana seguinte non é o 20 de dezembro. Estamos de acordo, pero é que Marta non nos dou tido antes e dixo volo reiteradas ocasións. Entonces... Bueno, é o mesmo, vamos ter opinións distintas. Pepe, ti sabes de sobra que a nos, porque o temos falado dentro da sala e fora da sala oficialmente, non en conversas privadas, me refiro, que nos tínhamos toda a intención de negociar con vos porque queremos sacar o orzamento. E xa está, podemos estar así como antes, 5 días dicindo que uns decían unha cousa e outros outra, pero sabes que nos queríamoslo negociar porque nos interesaba negociarlo, porque queríamos salvar sobre todo unha cousa, o DUSI. O resto, pero o DUSI para nós era fundamental, por iso queríamos sacar o orzamento adiante, e o orzamento adiante é negociar con vos, evidentemente. Perdón, Paco, disculpa. E isto non é discutible. Si, bons días. Vamos a ver, máis alá do traballo burocrático desta casa, hai unha cuestión política nun documento político como os orzamentos que é un cambio por un tránsfuga do que é as maiorías neste salón plenario. Isto é a realidade, vale? E por eso os orzamentos van condicionados en gran medida a esa correlación de forzas a hora de poder sacalos adiante. Isto, supoño que se empezamos a falar responsablemente, partiremos disto. Segundo, este goberno fixo a proposta máis sinceira e sin unha liña vermella, prácticamente, con vostedes a hora de querer pactar uns orzamentos. Eu non creo que haxa moitos casos onde todo o apartado inversor que poden ocupar uns orzamentos se lle ofrezcan a outra parte para que desde logo faga as súas propostas. E tamén permítanme lembrarlles, para retratalos da súa posición, cunha posición política, pero a min como me gusta falar de política, tamén vos os termos, como vostedes naquela reunión fixeron exactamente a interventora 0 preguntas. Vostedes chegaron ali cunha decisión política do seu grupo previa, máis que evidente, que era que non ian permitir, xa non digo votar a favor, pero que non ian permitir sacar adiante este goberno os orzamentos. Ben, hai unha cuestión que aquí podemos decir o que queiramos, pero que é evidente, e que vostedes, bueno, o din sin... Aquí sí que non sei como non se poñen a cores vostedes, que non fixemos xogo limpo e que queríamos aprobalos pola porta de atrás. Isto é tan falso que se isto fora así, nos en outubro faríamos a cuestión de confianza. É o que impedía esta situación. Eu creo que precisamente este goberno, e vostedes saben, na hora que fagan aquí o paripé, de dicir o contrario, este goberno quiso contar con vostedes para sacalos adiante. Porque senón, en outubro, faríamos a cuestión de confianza e o resultado sería exactamente o que vai ser a vindeira semana. Porque non teñen ningunha capacidade de que se sea distinto o resultado. Isto tamén vai por diante.
porque senón seguramente o resultado variaría profundamente. Con isto que pasou? Pois con isto pasou algo que vostedes, eu creo que deronse conta co paso do tempo que a súa postura política trouxolle desgaste social. Por que? Porque a xente non entendeu que impediran aprobar unhos orzamentos que de todos os xeitos vanse aprobar igual para a vindeira semana e que demoraran, desde logo, cuestións moi importantes que os nosos veciños precisan e que, a súa gran aportación vai ser demoralos e que incluso poñer en risco, non en risco non, que algúns non se fagan, precisamente pola demora da aprobación dos mesmos. Mire, vostedes, eu tamén, como yo recoñezo públicamente moitas veces, cando se sentan a falar e a negociar, e que teñen esa actitude, e eu lle agradezco públicamente, tamén permítame que faga exactamente o mesmo cando é o contrario. E vostedes fagan un exercizo de responsabilidade e admitan que non van a apoiar os orzamentos, e senón, nesta moción que vostedes traen, que, por certo, é o ridículo padre, non? Porque, a ver, podían ter un prego, podíamos presentar un prego, pero non tería a mesma constancia, ou tería metade de constancia. Non sei onde se mida a constancia respecto á influencia dunha cousa ou outra neste tema, non? Mais co ridículo absoluto, porque vostedes, o que sería algo responsable aquí sería presenten os orzamentos e tempo e forma, e nós estamos dispostos a sentarnos de verdade a negocialos. Porque ademais é que, ainda que lles resulte desagradable, quen gobernamos somos nós, e quen marca os tempos somos nós, e quen dirá se para o ano que ven hai orzamentos ou se prorrogan, seremos nós. E sobre todo por unha cuestión, que nós, e tamén llo dixemos varias veces, e seguimos como entendida, estamos abertos a iniciar negociacións para aprobar esos orzamentos xa. Pero vostedes seguro que non están dispostos a sentarse con nós, non a facer o paripé como fixeron, pero a sentarse con nós a acordar os orzamentos do vindeiro ano. E iso saben vostedes, porque vostedes son incapaces de facilitar que esos orzamentos vayan adiante, non? E, sobre todo, amparándose nunha maioría que efectivamente carece de toda a legitimidade para manter esa postura. Mire, para nós o tema dos orzamentos é algo importante que se solicitou que se puxeran con elas. Mire, os orzamentos deste ano vanse aprobar para a vindeira semana, seguramente os xoves, e son os orzamentos que nos garantizan moitísimas cousas respecto ao que é a defensa do interés xeral. Pero son uns orzamentos dos que vostedes non van poder nunca arrogarse nada dos mesmos. Poderánse arrogar de outras cuestións e que efectivamente tiveron responsabilidade e decisión e seguramente unha postura responsable ao respecto. Pero neste tema vanse lembrar de vostedes como un partido político moi irresponsable e que non lle dou en prenda, ademais, demorar os orzamentos moito máis do que deron, e que precisamente o único que se sentaron é a facer unha foto de paripé, pero vostedes saben de sobra que en ningún momento quixeron sentarse realmente para negocialos, porque desde logo este goberno sentouse con vostedes sin ningunha liña vermella e coa idea, obviamente, insisto, por unha cuestión dun cambio numérico do que é a hora de aprobar as cuestións neste pleno, que é evidente. Escoítanse tantas tonterías neste pleno que ás veces é mellor estar calado. O poder neste momento decisivo tuvo este tránsfuga. Este tránsfuga decideu que quería deixar na alcaldía a Rafael Cuiña. Este tránsfuga... Non o decidiches, ti non tes capacidade de decidir se Rafael Cuiña é alcalde ou non, non sigas mentindo. É falso, ti non tens ninguna capacidade de decidir iso.
Estou farto de escoitar esa mentira túa. Non tes ningunha capacidade, senón xa o terías pactado co PP ese cambio se o PP che entrara. Non tes ningunha, porque precisamente as normas antitransfugismo é que che impide. Este tránsfuga decideu ser dono da súa vontade, non falar en ningún momento de moción de censura, porque eu antes de ser conselleiro non adscrito, puden haber feito ou puden haber negociado o que se quixera. Nunca negociei con nadie. Déixame seguir falando, porque o tránsfuga son eu, non eres ti. O tránsfuga son eu. Estás mentindo. Bueno, e como son o tránsfuga, decidín ser tránsfuga, ético concelleiro non escrito. Agora, tedes sorte ademais co tránsfuga, porque o tránsfuga davos un paño de lágrimas para cando todo vai mal, calquera cousa que vai mal, pois xa tedes a quen botarlle as culpas. Polo tanto, os plazos que xogástelos como quixerestes, pactastes con quen quixestes, e non tedes que presumir nin deixar de presumir, son os tempos. Eu creo que é unha moción positiva, porque é unha moción que fala algo de pedagogía política. Eu creo non é faltarlle o respeto do pobo de Lalín cando hai xente que non se dá conta de como se aproban os presupuestos. Mesmo eu, cando entrei neste concello, pois probablemente había leis que desconocía e que estás coñecendo según vas tomando decisións. Por lo tanto, é positivo que o pobo de Lalín se lle faga esta pedagogía de que non é ningunha traba moi grande que se teña que pedir unha moción de confianza e tampouco é unha traba moi grande que exista un tránsfuga no Concello de Lalín. Non pasa nada porque o Concello sigue andando hacia adiante, sigue se aprobando e sigue se facendo obras. Obviamente, con unha limitación palpable por parte, e unha debilidade palpable por parte do Goberno en certas cuestións, como poden ser os remanentes ou outras non tan cuantiosas. Por lo tanto, tedes que aguantar este novo contexto e insistir que a miña intención foi sempre que Rafael Cuíña seguira na alcaldía, e aí está Rafael Cuíña na alcaldía, gobernando, pero con un tránsfuga que ten que aguantar. E acórdate de que chegue a presidente da Xunta, que sempre o dis tamén. Non te olvides deso. Eso tamén me gustaría. E gustaríame que medrara en Galicia un partido galeguista para o que ti estabas chamado e tiñas toda a proyección para facelo e estar decidindo ir hacia sitios que non deberías ir e que eu non quero ir contigo e polo tanto teño que ser un tránsfuga, e punto. Era unha especie de Jesucristo, do Mesías, do galeguismo. Ti tes gancho e hoxe fixeches un bo pleno, gustarchesme en bastantes momentos. Moitas gracias. E recordareichelo. Empezo a preocuparme. Non, pois é verdad. Se estou calado é porque, obviamente, estar facendo un pleno, pois, como eu creía que ti podías ser un bo político, un político que se sabe defender, que sabe estar tranquilo, e se che estou ensinando eso, ao mellor estou hasta facendo un pouco de pedagogía para ensinarche a ti o camiño para chegar a presidente da Xunta. Eu creo que isto seguramente pode ser o inicio dunha bonita amistad, como decía Casablanca, na película. Da recuperación dun amor, sí, tes razón. Como outro día me diches a paz ali na iglesia do Corpiño, que ao mellor un punto no que cambia a nosa relación, digo eu. Non teño moito máis que decir, pero sí que me agradou moitísimo estar na misa do Corpiño, agradoume moitísimo que que estés apoiando ou intentando negociar pequenos detalles co tránsfuga, entonces non se me van a ver os anéis ou os anillos por decir de que estás intentando mellorar as negociacións comigo, eu tamén me vendo para negociar os presupuestos do vindeiro ano. Pois o que o Corpiño une que non o separe o home. Adiante, señor Craso. Hai unha axioma que funciona en política, e é que, señor Vilariño, para pactar algo fan falta como mínimo 3 cousas. A primeira é non pensar que o teu interlocutor é máis parvo que a ti, cousa que vostedes pensan. É o clásico dos plenos. A segunda hai que facer camisetas é que haxa lealdade, e cando un pensa que é máis listo que o outro non hai lealdade,
polo tanto, cando te das conta de que é un engaño, pois fracasa todo. E a terceira é que para negociar calquera cousa hai que crear un clima medianamente propicio. E non estar dándolle leches ao teu interlocutor en temas que sabe perfectamente que non é a súa responsabilidade. Por tanto, eses tres axiomas que se cumplen para calquer pacto que faga falta son posibles, pero teñen que se darse os tres. Non andarlle metendo o dedo no ollo ao teu interlocutor, non pensar que é máis para o que a ti, e non engañalo, ser leal con el. Con esas tres partes consíguese unha lealtade necesaria para negociar o que faga falta. Mire, o Goberno de Madrid conseguiu negociar un orzamento, espero que tamén consiga negociar o do ano que ven, precisamente porque sabe negociar. E, sobre todo, cando se senta a negociar con calquera que ten posibilidades de darlle o voto, pois non o engaña. E, sobre todo, non lle bota a culpa dos males que ten a corporación que case sempre nos los votan vostedes a nós. Mire, ao marxen de que vostedes digan que é unha moción que non vale para nada, eu asegurolles que vale para que, polo menos, tomen nota de que si queren que ir ao Partido Popular poden ter os orzamentos negociados en tempo. Simplemente ese é o único motivo e a única xustificación desta moción. Porque vostedes se lle botan a culpa a que se lles marchou un membro do seu equipo, é certo que se lles marchou. Bueno, por certo, espero que non o boten a culpa de que marchara Katia, que, por certo, xe non a vexo, se é o último pleno, polo que deron aos medios de comunicación onte, parece que se vai hoxe, o secretario deu-nos un escrito agora ao principio. Pero non xogues por aí porque sabes que é por cuestións persoais, o sea que hai límites, bueno. Aseguro a vostede que non o sei, eu non o sei, pero quero dicir que se algún problema hai de mal rollo, botaránnos a culpa a nós, seguro. Eu non sei se o hai, se non. Non é o caso, e sábelo perfectamente. Non sei, eu asegúrolle que eu non o sei. Vos cambiaxe desa 5 non valían para ser oposición. A ver se isto é por unha cuestión de traballo. No, pero iso digo vostede, non o digo eu. Dixo vostede. No. Dixo que os que entraron, que os que saliron... Non digue que non valían, Dixen que escoitamos o mensaxe do povo e se nos puxeron na oposición, entendemos. Por eso cambiaxe desa 5. Algúnha xente había que cambiala, non por outra cousa. Eso non é ningún mal. Eso non é ningún malo. Foi pactado. Mire, a diferencia é que nos pactámoslo con eles e non houve ningún problema. Pero non lle botei a culpa a ninguén. Pero, insisto, eu non lle botei a culpa a ninguén. E non fixen como eu que digo... Explicoche en privado. Non, eu simplemente o que digo é que espero que non nos boten a culpa a nós. Seguro que non? Non. Seguro que non. Seguro que non, xa veremos. Espero que non. Eu xa lle digo que espero que non. Eu que se queres contoche en privado, porque é valo entender perfectamente. Non porque, a ver, señor alcalde, non me conte nada en privado, porque eu con vostede en privado non podo ter nada. Porque despois traicionasme. É por eso, só por eso. Entón, prefiero que non me conte nada. Non me conte nada. Eu supoño que haberá unha xustificación máis que sobrada. Digo, quero pensalo. E eu, desde logo, non estou acusando de nada. Simplemente lle digo... O sea, que eu te traiciono, cando falamos en privado. Eu, como ti estás aí e eu estou aquí, podemos falar cando queiras. E demostrarei xo. Eu que digo é que se vai a quen se vai de calquer grupo, os outros grupos non debemos botarlle a culpa ao contrario. Por lo tanto, mire, nos... dese conta que é unha marcha importante e nós algo teremos que decir, é o número 2 seu, é o número 2 seu quen se vai. Eu simplemente lle suxiro que non nos bote a culpa, que non diga que ten algo que ver a oposición. Nós non temos nada que ver, ni moito, ni pouco. Xa digo agora, non ten nada que ver a oposición. Vale. Nada. E nin o goberno, por certo. Vale. A partir de aí, as elucubracións nos universos pleno... Perdón, a partir de aí, as elucubracións nos universos paralelos eu non fixe ninguna. Dígolle que non é nin culpa da oposición, nin culpa do goberno. Queda ben claro, estou dicindo o pleno. A partir de aí, vostedes como consideran que vale todo, dá a sensación que vale todo en termos políticos. Nos consideramos que vale todo. Se nos consideramos en términos políticos que valera todo, vostedes que se cree? Que somos parvos ou? Outra vez, que vou facer camisetas con eso, en serio,
Eu non creo que sean parvos, non o creo en absoluto. En absoluto. Continúe, por favor. Pero entón, porque se dirixe a nós o fai neses términos? Non se dá conta, eu que sei, en calquera intervención como a de Antonio, mira, houve 7 ou 8 ocasións na intervención hoxe da comparecencia de Antonio onde hasta chegou a dudar se Antonio sabe o que é un tubérculo. E mire, Antonio non saberá, o mellor técnicamente, porque ele non é ningún el non é ningún experto na materia, pero aseguro que tubérculos deses apañou moitos máis que a vostede. Iso non teña ninguna dúbida, e se mentounos. E asegurolle que, a ver, cada un no seu ámbito, asegúrolle que un experto na materia. Asegúrolle que, insisto, que eu utilizo a retranca, que no persoal non teño nada contra o concelleiro, pero que non me gusta, como di vostede, chamalle vostede de ser parvo, a mí o que non me gusta é que se ríen de min cando se sabe a verdade das cousas. Eso que non me gusta. Creo que por perdón que reaccione con retranca. Creo que por parte desta oposición máis ben ao revés. A nós sí que non nos gusta que se ríen de nós. Bueno, pues estamos así. Eso creo que é máis... Creo que facemos os dous camisetas, vostedes e nós. Eu que lle aseguro a vostede é que cada un ten que aguantar do seu, e a situación que teñen a vostedes por a súa propia xestión e por a súa propia cabeciña, non por culpa nosa. Por lo tanto, reitero a nosa petición de que os fagan, si queren, en tempo e forma, e que non nos boten a culpa a nós. Porque xa estou vendo ao señor Vilariño botarnos a culpa de como se aprobaron os orzamentos tarde, polo que dixo, casi seguro que todas aquelas partidas que por calquer motivo queden sen executar, a culpa, saben de quen é? Do Partido Popular. Non teña ninguna dúda. Agora aprobaron o presuposto con 7 meses de retraso. Ben, perfecto. Calquer partida que quede sin executar, é dicir, cando se faga o balance do presuposto do ano que estamos, todo aquilo que nos lle criticaremos que quedou sin executar, a culpa, xa sabemos de antemao, que será do PP, porque non se aprobou o presuposto en tempo e forma por culpa do PP. Así que, mire, faganno por ano en tempo e forma, e xa non terán forma de decirnos que a culpa é nosa. Ben, para rematar, varias cousas. Eu creo que o tema está bastante claro, non? Insisto que podemos seguir así moito rato botándonos a culpa de uns a outros. O que é indiscutible que este goberno tiña o máximo interés polas cuestións que lle expliquei, sobre todo polos fondos europeos, de establecer unha negociación co Partido Popular, e que vostedes nos dixeron que non negociaban finalmente, que se sentían enganados. Eu se aplico un pouco a psicoloxía, que non son psicólogo, pero gústame analizar as situacións, non? Analista político intentei ser, pero gústame analizar as situacións. Dame a sensación de que esta moción se corresponde un pouco o que dixo o concelleiro Paco Vilariño precisamente a que creo que lles fixo dano esta situación na rúa, no empresariado, parte do empresariado, en algúns comerciantes e en veciños que eu creo que se viron afectados por este retraso na entrada dos orzamentos. Porque vostedes non votaron unha vez en contra dos orzamentos, votaron 2 veces en contra dos orzamentos. Porque a moción de confianza, que o que buscaban era un titular, o goberno ou Cuiña, máis concretamente, perda a moción de confianza, era o que buscaban, evidentemente. Votaron en contra do orzamento, das votacións do orzamento, votaron en contra da moción de confianza que iba referida ao orzamento. O sea, 2 veces. E isto sabe todo o mundo. E isto afectou a empresas potencialmente, afectou a comercios, afectou a posibilidades de veciños, e en ese sentido quedaron bastante marcados. Bastante marcados, porque creo que foron, cando menos, pouco intelixentes. Porque dimoslle incluso cifras concretas para que vostedes se senten a decidir vostedes a vendelos políticamente eses cartos onde os querían investir, como fixemos co tema das pistas, que creo que chegamos a un acordo moi razonable, non? Entón, nos sabe perfectamente, pode repetirlo aquí 500 veces, explicoulle moi ben a Concellera de Facenda, explicoulle moi ben as cuestións do Departamento de Intervención. Entón, eu o que lle digo, en nome do Goberno, o que lle digo, que despois do verán, se queren, dende o primeiro día montamos unha comisión e poñémonos a negociar dun orzamento para 18. Dende cero, sabe que o 80% do esquelete o fai intervención. Sabe? 80, bueno, unha porcentaxe por decir alguna, que o fai intervención. Sentémonos dende cero a facer este orzamento, a poñernos de acordo, tendo os datos de intervención en directo tanto o Partido Popular como a nós, sin problema ningún. Por certo, a moción ímonos abster, porque, como sabe, eu xa me dirixín aos servicios económicos desta casa dicíndolle que empezasen a facer o esquelete do orzamento do 18. Xa o fixen.
Pero o que quero decir que estamos dispostos a falar con vostedes o que queiran, sin problema ningún. Demostren que sí que queren negociar. Non sei que di. Demostren que sí que queren negociar. Despois do verán, falamos. Bueno, o meu verán é moi reducido, que é só a semana que ven. Sentámonos a falar, nomen vostedes a comisión, as horas que fagan falta e saquemos un bo orzamento para 18, se queren, para o pobo de Lalín. Iso sí, tamén lle digo que o orzamento que entra en vigor probablemente o día 3 é un orzamento excelente para as políticas que queremos facer, garantiza os fondos europeos, e que non descartamos que se vostedes non teñen ningún ánimo de negociar, prorrogalo porque será moi bo para poder executar os plans europeos que algúns cidadáns teñen a sensación de que era o que intentaban frenar, porque evidentemente van a supoñer un cambio moi importante, beneficioso para os cidadáns de Lalín. E claro, quen se vai apuntar o tanto político é este goberno, como non podía ser de outro xeito. Procedemos á votación. Por alusións? Sí, claro, adiante. Mire, vostede é un cínico tremendo. Ahora cínico, antes, bueno, estamos... Non, é que é un cínico tremendo. Vamos a ver, pero vostede non se dá conta que cando minte, ao final aquí nos conocemos todos. Como pode decir que a sociedade de Lalín sabe que a culpa de retrasar o orzamento é nosa, cando sabe vostede perfectamente que é mentira? A culpa de retrasar o orzamento por activa e por pasiva é de vostedes, é da vosa incapacidade. Podedes pintalo como queirades, podedes pintalo como queirades, podedes darlle o color que queirades. Poderíache decir hasta xente concreta... Poderíache decir hasta xente concreta que che dixo... Poderíache decir... Déxeme por alusións, por favor. Déxeme por alusións. Dígolle que poden pintalo do color que queira. Perdón, primeiro eu non aludín a vostedes, o punto primeiro. Pero bueno, como é por alusións... Mire, dígolle, home, si que é por alusións, cando vostede, mire, é unha moción nosa. Vostedes, eu creo que o que nós lle decimos tralle ao pairo, e a min eu respeto, porque políticamente é normal, se vostedes queren, pero eu dixenlle 3 principios básicos de calquer negociación que vostedes nunca cumplen. Nunca cumplen. Así que, ala vostedes, fagan como queiran. Mire, vostede cree que é un presuposto maravilloso? Perfecto, xo verá. Xo verá na súa execución. Xo verá que maravilloso é. E xo verá as ventaxas que trae para a lei. Xo verá. E xa verá tamén, cando non se execute calquer partida, de quen vai ser a culpa. Por lo tanto, perdón, teñen medio ano para executalo. Pero cando non se execute calquer partida, xa sabemos que a culpa que nos la votar a nós. Hai partidas aí pola demora que van ser imposibles de executar. E teremos este debate, créamo. Hai partidas pola demora que impiden... Mira, para rematar, pero xa é fantástico poñer a venda antes da Frida, de acordo? Pepe, eu creo que estamos repetindo orzamentos, non. Eu dixenlle que eu expliqueilles cales eran os 3 principios básicos de calquer negociación. Vostedes non me queren oír, pois non me oigan. Creen o clima que vostedes queiran. O que lle digo que lle podería decir con nomes e apelidos, xente que se dirixiu a vostede en concreto, dicíndolle que non entendía o tema de non intentar partar un orzamento. Eu non asegurolle que non, que se dirixou a min. Bueno, por despois falamos ti máis eu e ao mellor mentíronme. Ao mellor mentíronme, isto nunca se sabe. Mentíronme. Eu podo lle asegurar que a min... Eu que despois decir que sí que se dirixeron a min dicindo que non o entendía. E tamén algún que me dixo que se dirixira a vostede e tamén en presencia de máis políticos do Partido Popular. Pero ao mellor mentíronme, non digo que non, vale, de acordo. E non ten maior importancia. O que sí, para rematar este tema, é evidente que lles fixo dano na calle, por eso traen esta... Pero eso digo vostede. O que fixo dano na calle é vostede que demostrase que é un goberno inútil, que é un goberno que non funciona. Pero que é a miña opinión en este momento... Pero entón non diga a calle, diga vostede. Pero é a miña opinión, e en este momento, se non lembro mal, creo que son o alcalde. Vostede cree que é así, se é feliz así, siga creendo así, veñe, votemos, non hai problema ningún. Se vostede cree que é así, vostede é feliz, nós tamén. Pero a conclusión desto todo é que o retraso do presuposto é 5 meses o goberno, 2 meses o Partido Popular. Aceptamos. Mira, cando non ten saída é o que fai. O que fai cando non ten saída é cando están acorralados é a falta de respeto. É a falta de respeto continua que teñen neste pleno, home. É o que fan sempre. Cando se sinten tal, tiran por aí, home. Principio básico. Claro, 5 meses a 2 meses, amigo. E logo de que estamos falando? De que estamos falando, hombre? De que estamos falando?
De que estamos falando, hombre? Pero quen acaba de facer a broma co 5-2? Pero que alguén se dirixiu a ti con algo tontería dese tipo? Alguén do goberno se dirixiu a ti con eso? Pincho, de verdade, bueno, é unha gran aportación túa, de verdade. O povo de la línea o que ten que saber. Bueno, pues Hasta o mes de maio. o povo, perdón, Por incompetencia. a ver, 5-2. vou a rematar, perdón, e corto as intervencións dicindo que na súa lexítima opinión o alcalde de Lalín pensa que este retraso consciente das negociacións do orzamento que afectou a imaxen da oposición. E é opinable, evidentemente. Punto 2, dígolles que ofrecemos unha vez, dende 1 de setembro, por exemplo, por poner unha data, que non ven unha comisión, que nos sentemos dende cero a facer un orzamento que sea interesante para o goberno. Pero vamos a ver, aquí somos serios, ou? Dígolle que yo ofrezco, vostedes aceptan ou non? Vostede o que pensa que non somos tontos de Outra capirote. vez, bueno. O sea, pero vamos a ver. Pero vostede pensa que somos tontos de capirote. Oye, Primeiro, perdón, Pincho, eu non me estou reindo, perdón, José Antonio, vale, digo, pero eu digo... Pero vostede cree que está criando... A ver, vamos a ver, non lle dixen que para un principio básico de calquer negociación é crear o clima adecuado. E vostede está creando o clima invitándome a unha negociación cando me está metendo un dedo no ollo. Pero usted é parvo ou faime a min parvo. Ou é vostede parvo ou faime a min parvo. A ver, entón, para igual, mire, non quero discutir con vostede desto, non quero discutir Podo con vostede rematar, desto. pero déixeme rematar. Por a nosa parte, tema suficientemente Déixeme rematar. Entón, aquí o tema... invitamos a un pouco Polo que vexo, o tema é o seguinte: tragade con calquera cousa que nos digades e a partir de aí podemos empezar a falar. Que grado de sensibilidade teñen vostedes? Porque, evidentemente, se nos queremos que o orzamento non entra en vigor por culpa de vostedes, o que pretenden é que calemos para poder sentar as bases de negociación do 18. Pero valos prorrogar, idelos prorrogar ou non nos ides prorrogar? Non sei, espero que non. Espero que non. Antes dixeches o contrario. Non dixe que hai a posibilidade, porque o orzamento é bo, pero que estou dicindo que estamos dispostos a negociar. Eu pareceume entender que dicías que os prorrogabas. Vamos a intentar, que xa que vostede non estivo, non pude estar outro día no Corpiño, que hai melloría a relación con Juan, intentar que os días que xa de asueto, que se baixa a tensión e podamos empezar a negociar 1 de setembro. Vale, veña, procedemos á votación, votos a favor da moción do Partido Popular. Dixe a abstención, vamos a votar en contra por isto. 11. Votos en contra, Grupo de Goberno. Seguinte punto. Que cambiaste esa abstención? Dixen que íbamos a facer a abstención, pero que é certo que na reunión previa quedáramos de votar en contra. Foi erro meu. Seguinte punto. Foi así, non? Punto número 2. Expediente 3454/2017, moción do Partido Popular para a consecución por parte do Concello dos terrenos necesarios para a ampliación do cementerio municipal de Arromea e a ampliación do mesmo. Ten a palabra o Partido Popular. Ben, presentamos esta moción porque nos temos claro que ampliar o cementerio da Arromea é unha necesidade grande das que hai agora mesmo en Lalín. Nos conscientes de que tiñamos que ampliálo no seu momento, cando vimos como estaba urbanísticamente aquelo, e fixemos unha modificación que nos dou traballo facer, fixemos unha modificación puntual, logo cando estábamos tramitando a modificación puntual prácticamente a piques de rematar, houbo que cambiala por un problema que houbo de forma, e tendo en conta que a hora de, se non se chega a un mutuo acuerdo, a hora de ter que ir á expropiación, podría tumbar o proceso, motivo polo que empezamos de novo, calificáramos os terreos, no orzamento do ano 15 metemos 90.000 euros para a compra. Non eran 200? Perdón. Non eran 200? Pero vostedes, por que non me respetan o meu turno de intervención? Se despois van poder falar e teñen a oportunidade de contradicirme, e eu teño a oportunidade de rebatilos. É tan sinxelo como eso. Nos conscientes de que era difícil chegar a un acordo, preparamos o expediente perfectamente para que non houbera ningún tipo de problema, tanto se chegábamos a un acordo de mutuo xa non había ningún problema, pero se tuviéramos que ir a unha expropiación. Reiniciamos o expediente de novo e ao final aprobouse definitivamente a modificación puntual do plan xeral para que o cementerio novo se poderá ampliar hasta o límite legal permitido
hasta a autopista, de tal xeito que se facía unha ampliación moi considerable do cementerio. Xa no seu momento estábamos vendo a necesidade de fazer columbarios porque había xente xa que os demandaba, ocupa moito menos terreo con a sepultura, e encima van ir todos en superficie, como ali un par de bloques que hai feitos agora mesmo, e que son en superficie, pero que son para tombas normales, e si se presentaba esa necesidade de que algún que tiña na súa casa as cinzas de algún ser querido, pois prefería telas no cementerio, e preveíamos unha ampliación onde unha parte se dedicase a columbarios e outra parte se fixeran tombas, se fixeran nichos tradicionais como os que ahora mesmo hai feitos ali, como son a gran maioría dos mesmos con un depósito sobre terra e 3 baixo terra. Encima tamén pretendíamos, por eso a ambición desa ampliación, que eso quedara para moitos anos, porque hai basicamente dous problemas. O primeiro é que en Lalín, Casco, hai xente que non ten nicho e que si ten intención de telo. Por moito que digan vostedes que non hai anotada xente, si hai xente que quería anotarse e si hai xente que quere fazer o nicho, e logo a maiores aínda hai un hándicap, e é que en moitas parroquias de Lalín, por problemas urbanísticos, os cementerios non poderán ampliarse. Agora, a norma cambiou, en algún caso si se poden ampliar, pero noutros, si non técnicamente, si físicamente é imposible poder ampliálos sin tirar os que hai. Por lo tanto, valería para eses dous fins, para a xente do Casco que necesita ter ou quere ter un nicho, e tamén vendría para a xente do rural que non o pode fazer na súa parroquia e que podría construir perfectamente no cementerio municipal. Como digo, nós tendo en conta que había que comenzar a negociación, dotamos o ano 15 con 90.000 euros. Os servicios técnicos desta casa o que nos dixeron é que a expropiación deses terreos que podría estar en torno a 200.000 euros, caso que se chegara a un mutuo acuerdo, ou o resto, se ten que ir ao Tribunal de Xusta e Precio, pois lóxicamente xa non se sabe, porque iso vai ser, se termina nun contencioso, o que diga o contencioso. En todo caso, o importante da cuestión é que necesítase ampliar o cementerio. Nós deixamos consignado unha partida de 90.000 euros e da partida de persoal na que sobran máis de 200.000 euros, contábamos quitar outros 100.000 euros para chegarnos a unha partida de 200.000 euros e comprar de mutuo acuerdo ou, no seu caso, iniciar o expediente de expropiación. En todo caso, para iniciar o expediente de expropiación chegaban exactamente igual os 90.000 euros. Eu non sei a que dedicaron vostedes os 90.000 euros, non sei a que os dedicaron. Na radio dixo que eran 200 a ver a que os dedicáramos. Perdón. Foi o que dixo na radio. Perdón. Estou dicindo, no orzamento do ano 15 eran 90.000 euros. E os outros 100 viñan dunha modificación de crédito do apartado de personal onde tiñamos unha sobra de máis de 200.000 euros. Vale? No apartado de persoal. A ver, vai contestar, Nico. É que se vai facer, é que se podía facer mediante unha modificación de crédito. En todo caso, tendo en conta que se non se chega a un acordo hai que ir a un proceso de expropiación, ti podes iniciar eso cunha cantidade que os servicios técnicos consigan cal é a valoración do mesmo. E iso sempre é relativo, porque iso, na maioría dos casos, termina nun proceso judicial. En todo caso, levan 2 anos mareando a perdiz sobre a ampliación do cementerio, e nós considerábamos hai 5 anos que era inminente e necesaria a ampliación do Campo Santo. Vostedes, se nós o considerábamos eso, cando empezamos o proceso urbanístico para calificar os terreos, se nós considerábamos eso, hai 5 anos moito máis o consideramos agora. Cando retiraron, cando non fixeron o que nos deixamos encima da mesa para iniciar a compra dos terreos, nos pensamos que nos orzamentos do ano que iban meter algunha partida. Eu sabe, nos orzamentos que fixeron vostedes para este ano non teñen ninguna partida, se a poden crear, motivo polo que nós pretendemos metemos esta moción dicindo que no vindeiro pleno ordinario ou no seguinte, no mes de setembro, tendo en conta que o mes de agosto é un mes complicado desde o punto de vista burocrático por tema das vacacións do persoal,
o que pretendemos é que, se non é no mes de agosto, no mes de setembro, no pleno de setembro, é dicir, dentro dos meses, se leve unha modificación de crédito que sirva para crear unha partida específica para este fin, para conseguir os terreos. Por que? Porque nós entendemos que é moi necesario. E a solución que lle están dando vostedes, están hipotecando definitivamente, e por non poderá ter arreglo. Por lo tanto, aí é un tirón de orellas para o Concelleiro de Urbanismo, que é un nefasto xestor nesa materia. Moito que critica o que nós fixemos en urbanismo, pois ele en 2 anos non fixo nada. O sea, nós faríamos unhas cousas ben e mal. O modelo urbanístico que desenrolou o PP, o modelo urbanístico valeu para poñer a Lalín nunha división importante. E vostede pode criticalo, ten todo o dereito do mundo. Xa sei que vostede critica unha cousa e despois fai igual que facíamos nós. Pero ese é un método moi típico do PSOE. Por lo tanto, pareceme moi ben que vostede... Eu acórdome que vostedes criticaban todo aquilo que nós facíamos, fora unha privatización, fora o que fora, porque vostedes querían todo de outra maneira, porque facíamoslo nós. Pero mire, agora están gobernando vostedes e nós tiríamos fallos en urbanismo, pero facíamos centos de cousas. E vostedes agora, que non hai ninguna presión urbanística, ni siquiera dan as licencias en tempo e forma, que é unha vergoña o que está pasando no Departamento de Urbanismo. Boten a culpa o chachachá se queren, pero nunca houve unha parálisis tan bestial do Departamento de Urbanismo. Nunca. Pero sabe por qué? Porque non fan absolutamente nada, nin bo nin malo. Entón, é imposible que se equivoquen, pero é que non fan absolutamente nada. Bueno, agora creo que vai, eu creo que meten agora a modificación do das granxas. Bueno, agora saldrá en vigor, entrado, creo que foi o único que fixeron en 2 anos. Creo que para algo máis daba. Por lo tanto, mira, nosas políticas urbanísticas, a política urbanística do Partido Popular tería os seus hándicaps, que os tiría. Non digo que non, porque había que facer as cousas a unha velocidade de vértigo. Claro, é moi fácil desde que o toro pasa ser torero. Claro que é fácil, pero eso, desde logo, se ti non toreas, non te risco de ninguna cornada, Eso aseguro yo. Pero o que están facendo vostedes, o que está facendo este goberno co cementerio da Romea é moi grave. E é moi grave porque están hipotecando un cementerio que, arreglando, de paso que se fai a ampliación, meténdolle unhas melloras urbanísticas sinxelas e meténdolle unhas melloras desde o punto de vista de urbanización, podría quedar un cementerio decente e adaptado, que é o que nos queríamos e que é o que levamos no noso programa electoral para estes 4 anos. E vostedes están hipotecando o que hai. E mire, hai moita xente que non fai nichos simplemente porque non hai posibilidade, pero é que as que dan vostedes son nefastas, porque o cementerio da Romea agotou a súa capacidade, non xa con vostedes, xa con nosco. Na mitad do mandato anterior xa agotara a edificabilidade. Por tanto, eu pidolles un pouco de responsabilidade e nós nesta moción o que pedimos é que se cree o antes posible, todo máis tardar no pleno de setembro, unha partida para iniciar o proceso ou ben de compra, que sabemos que é difícil, porque para comprar de mutuo acuerdo ou lle das o que che piden ou non é posible, ou noutro caso que empecen a expropiar. Nesta primeira intervención non teño máis nada que decir. Bueno, varias cousas. O señor Crespo, evidentemente, neste tema, eu pensei que estaba máis documentado, non sabe nin por onde anda. Por certo, van 2 modificacións puntuais, non vai unha sola, vai a das granxas e vai outra moito máis grande. Bueno, home, e así está a cousa, medio pueblo empufado pola súa culpa. Empufado. E vou dicir, ahora respete o meu turno, se fai o favor. Mira, vou dicir unha cousa. Falar da política urbanista do Partido Popular en Lalín é falar de ruína de moita xente. Eso de primeiras, de ruína de moita xente. E estámoslo vendo. Os primeiros anos de urbanismo aquí foron arreglar os seus desaguisados e os seus pufos, empezando polo derribo dun parking que houve que comprar e que tiñamos unha guillotina de 6 millóns de euros en riba. Eso empezando por aí. Eso é o seu urbanismo. E se quere seguimos. Vale? Pero vámonos distinguir o que é o cemiterio. Vostede non sabe nin por onde anda. E a moción tuveron que enmendarse ahora a súa propia moción, onde din que había consignado no presupuesto de 2015 máis de 200.000 euros. Xa o poña así, máis de 200.000 euros. Non son nin capaces... En que os metimos? En indemnizar os veciños de Penacova por meter a pata vostedes urbanísticamente. Fixemos unha modificación de crédito de 40.000 euros. Pero está aí nas atas dos plenos. Perdón, é comprobable, é comprobable.
Bueno, pero non modificamos dos 90.000, 40.000 para pagar a Penacova, as indemnizacións. 45. 45. Non, non, vostede non veu a modificación. Vostede o pasa que non... Prepárense millor as cousas. Mire, señor Crespo, eu non sei o que dixo vostede aquí, 200.000, non sei que, dos premios. Entón, si vostedes pensaban que había que gastar máis diñeiro en indemnizacións, en comprar en terreos, por que lle din a Xunta na modificación puntual número 13 que para a obtención de suelo indemnizacións só se necesita 90.000 euros? Por certo, aprobada a modificación puntual en marzo de 2015, que traballamos non sei que, en marzo de 2015, 2 meses antes das eleccións. Sí, bueno, xa sei o que dura unha modificación puntual, pero tampouco non me conte historias, porque entón mentiron a Xunta de Galicia, porque si sabían que iba a costar 200.000 euros adquirir os terreos, por que din na modificación puntual que son 90.000, vale? E porque no orzamento poñen 90.000 e di, logo imos facer unha modificación de crédito. Non, é que vostede non sabe nin por onde anda. Realmente, aquí o que di na modificación puntual é que o total da ampliación da urbanización vale 250.000 euros. Mire, se pon aquí fora verdad, facíamos. Pero que isto non é verdad, porque un muro de 300 metros non se fai por 37.000 euros. Pon aquí, muro de 370 metros lineais por 37.000 euros. Non, ten que ver cos costes de execución. E cos terreos que vostedes... Vostedes din, deixamos pos terreos... Escoite, deixamos pos terreos... Vostede di, deixamos pos terreos máis de 200.000 euros, así, a lo loco, porque non son capaces de precisar, porque nin tan siquiera miraron os presupostos que aprobaron vostedes no ano 2015 cando fixeron a moción. E outro día advertinllo a compañeros seus, dixen, creo que estades metendo a pata, para que tuveras a oportunidade tamén de rectificar. Vexo que xa ao iniciar a súa intervención tomou boa nota. E na radio dicindo que a ver onde meteramos esos 200.000 euros. Como que 200.000 euros? O vostede... documentese mellor, que parece mentira que fora alcalde que aprobou este orzamento. En festas e música, que o que xa. Festas e música, sí. Mais ben foron indemnizacións da súa política urbanística. E fagámoslo saber a xente, porque foi así. É necesario ampliar na Romea. Mire, cando eu cheguei aquí non había nin registro de demandantes. Había unha por aquí, outra por ali, houve que facer arqueoloxía. Por certo, gracias a unha funcionaria que o fixo excelentemente. Unha funcionaria que fixo o seu traballo excelente. E o que decidimos foi darlle saída a sepulturas que levaban pedindo desde o ano 2003. E casi toda a demanda de sepulturas, vale, nun espazo de 12 metros, transformámoslo nunha marxe de 12 metros, transformámoslo nunha marxe de 11 pico. Ou, perdón, de 11 pico non, de 10. Vale? É dicir, claro que lle comimos un pouquiño o espacio dos pasillos. É legal, eu fago cos técnicos, eu creo que será legal cando está a falar con... Home, pois eu non... Vostede cree que é ilegal, pero vostede cree que é ilegal. Non, eu creo que non é ilegal, pero eu creo que non é ilegal, evidentemente creo que non é ilegal. O que lle digo que se fixeron ali esas sepulturas. Por certo, hai un bloque de nichos que eu non entendo por que nunca fixeron, porque ali hai un espacio, vostede sabe que hai un espacio para facer 4 bloques de nichos, e fixeron solo 3. Por que non fixeron outro no tempo que tiñan, que poderían estar 90 nichos máis feitos dun xeito fácil? Eu quero facelos. O primeiro orzamento que vin foi moi elevado, se iba a mitade, é dicir, facer 90 nichos, xa me deron un presupuesto de 120.000 euros. E digo, ostra, ampliar 255.000, din aquí? Non, teño a memoria aí, quere ver. Por certo, claro que o sei, de feito recuperamos... Cero non. Primeiro... Exacto. Eso é unha estimación, pero hai que ter os cartos. Segundo, crédito puente. Vostede era moito de crédito. Xa sei que vostede era moito de créditos. Créditos para darlle a Arena e a Gallo que pedían o 100%. Algún día terá que explicarlo. Sí. Pero mire, e nós tamén pediremos crédito, non se preocupe, pero con mesura. Pero o que lle estou dicindo é que descoñece totalmente por onde anda con isto. Vostedes sabían, igual que a min, e isto vostedes sabían desde o primeiro día que iniciou a modificación puntual, que a obtención destes terrenos estaba abocada a un proceso
contencioso administrativo. Vostede o sabe mellor que a min, porque sabe perfectamente quen son os propietarios. Ou non, ou vai me dicir que era tan inocente que vostede, se iniciamos esta expropiación... Bueno, é dicir que estos 90.000, pois, porque, primeiro, facer as sepulturas, facer nichos, e sabemos, eu sei a demanda real que hai, que vostedes nin a sabían, por certo, vostedes nin a sabían. Non a sabían, que non tiñan nin o registro, en serio, que non tiñan nin os registros. Que houve que hacer, é que non a sabían. Que a digan, eu sei a lista que hai en sepulturas ahora, sei a lista que hai en nichos. O señor Prego non tiña uns espacios, uns debuxos feitos, pero non tiña nin o listado nin nada. E o señor Prego tivo que facelo unha funcionaria que, por certo, moi eficientemente. Teño que, aparte, felicitala que fixe un traballo espectacular e fixe logo un traballo espectacular que fixemos para otorgar as novas sepulturas. Por certo, que creo tamén que hai que cambiar a ordenanza, porque temos unha ordenanza que son moi baratas, tanto sepulturas como nichos. Que hai que ampliar o cementerio? Sí, pero hai que ver como se amplía. E, de novo, os presupuestos e as cifras das que falan vostedes son irrisorias. Isto é imposible facelo con esos cartos. Ahora que falen aquí dunha modificación de crédito para levar no mes de setembro, que entrará en vigor como moito en novembro, para facer un proceso expropiatorio. Home, un pouco de seriedade. Está ben que pidan, bueno, pois que nos próximos orzamentos se inclúan a partida, vale, se inclúan a partida, pero empezar a facer estas, dicir, isto para que setembro, que lo aprobamos en setembro, logo vai exposición de modificación de crédito, é como se fora tan fácil coller 100.000 euros de calquera sitio para isto. A realidade é que está ben que políticamente pidan isto, porque vostedes, é certo, traballaron nesto, vale? Pero cun pouco de sentidiño, sin mentir na moción, porque están mentindo na moción, no corpo da moción. Mais que mentir que é un erro, que tuveron un erro por non documentarse o mínimo que hai que documentarse para facer unha moción. Pero certo que orzamentos de 2015 do Concello de Lalín, cementerios, investimentos, 90.000 euros para adquisición de terreos, nin 200.000, nin máis de 200.000, nin nada. Eso que hai. E tamén lle digo, a modificación puntual foi feita en marzo de 2015, aprobada definitivamente. Por lo tanto, pois como sempre, querían facer electoralismo desto e aproveitaron logo, pois, vender isto. Fixeron ben. Nada. Pero nós temos... Porque eu entendo que... Mire, eu escoite... Claro, é que eu escoite. Voulle dicir unha cousa. Se eu consigno 90.000 para isto, ojalá chegaran. Pero vostede me di que chegan 90.000, como lle puseron aquí na modificación puntual do PSON. No, perdón. Este informe do 2015, xa farei, non se preocupe. Sí. Xa lle anuncio que algunha vai a ver. Tamén sabemos chegar a acordos cos propietarios, non se preocupe. Pero trataremos de cumprir os convenios. Non ter pleitos 27 propietarios reclamando áreas de reparto sin executar, SUES sin acabar. Ao mellor xa o ve para o pleno de agosto. Xa, claro, a crise. Non, eso das medras que decían vostedes non ten ninguna culpa. É dicir, que asa bolsas de terreo inmensos, pero bueno, vou deixar este tema que estamos falando de cemiterios, que é o que realmente ven a cuestión. É dicir, que non sabían por onde andaban. Claro que hai que facer, eu creo que primeiro que hai que facer eses nichos e plantexarse moi ben como se fai esta ampliación, porque eu creo que hai que ser realistas e creo que hai que facer de novo outro estudio antes de empezar a consignar cartos que non se saben para onde van a ir. Hai que facer un estudio serio, real, porque as cifras que están sobre a mesa non son reais. E eu dígolle, con a experiencia que xa vou tendo, que o que pon ese documento, que a ampliación do cementerio se facía por 255.000 euros, eu digo que esa ampliación,
O que pon aquí non é nin a terceira parte. De acordo? Juan. Es que ata te chamo Juan, o sea que... Moitas gracias. Podesme chamar Juan José. Juan José. Como que irades. Bueno, obviamente eu aquí quero apuntalar un pouquiño na moción e tamén ver que hai unha irresponsabilidade patente na concelleira Katia, que hai persoas que respeto moito, como a todos, pero era unha irresponsabilidade porque se isto se vota sin ela, pois igual que sería unha irresponsabilidade noutros momentos, neste momento tamén. Eu quero considerar que optimizar é unha palabra que empreguei recurridas veces aquí no pleno. Quero deixar a idea que creo que Cuiña, Rafa, xa sabías. Eu creo que descentralizar un pouco este cemiterio pois tamén podría ser unha opción e probablemente para optimizar os recursos de todos os cidadáns. Descentralizar o cemiterio. No, descentralizar. Eu creo que non necesariamente... Mandar uns para movimenta, outros para voto, como é? Espera. Non necesariamente temos que ofuscarnos nin obsesionarnos coa compra destes terreos. Eu creo que habería que intentar facer unha consulta pública. Estes temas son temas moi persoais e métense moito na intimidade das persoas, pero creo que optimizar significa poder ver a posibilidade de comprar terreos noutro sitio, de intentar obrar con eses cemiterios que falábamos en campaña de cemiterios ou campos santos interparroquiales. Eu agora deixo caer isto para que o PP valore se é unha... Falouse de un, como sabes, de un en concreto, sí. que mete Xa, pero non necesariamente ten que ser nesa zona. Querían os veciños, por certo. Non necesariamente ten que ser nesa zona. Eu deixaría caelo en sitios estratégicamente colocados moi cerca de Lalín e ao mellor eu creo que hasta xente do rural vería con vos ollos, sí que é unha preocupación moi grande. Somos moitos os que non temos asegurado estes proxectos de que non son non sei como decirlo, bueno, que non temos aos nosos nichos, non temos en posesión eso, hai moita xente, eso sí que me transmiteu xente. Polo tanto, vexo que poderíamos, igual que vos me pedides a min, retirar as mocións ás veces, eu creo que se podería retirar a moción e intentar facer unha visión pois máis parroquial, pero destas parroquias máis cerca de Lalín, onde se pudera comprar. A goberno parece ben a túa proposta. Eu creo que a mellor hai que retirala e facela ben, porque estou de acordo contigo. Bueno, pois eu... Damos ao Partido Popular a posibilidade. Ben, iso é o que nos queremos. Iso é o que nos queremos. Oye, perdón por apoiar ao concelleiro. O señor concelleiro de urbanismo ten unha visión moi equivocada do que é Lalín e como medrou Lalín. Non, Paco. Eu creo que, mire, predicarlle unha cousa, dar trigo é outra totalmente distinta. Creo que a ampliación do cemiterio da Romea é unha necesidade. Se vostede o queren deixar encima da mesa, alá vostedes. Nos pedímolo. Que vostedes non votan para diante esta moción, non pasa nada. Alá vostedes. A nosa obligación como responsables da oposición deste Concello é dicir o que opinamos e facer as propostas que consideramos necesarias. Que vostedes non consideran necesario, alá vostedes. Eu non pense que... Nós non estamos aquí para gobernar. Nós estamos aquí para facer a oposición e fiscalizar a labor de goberno. Por lo tanto, se ustedes a queran contra, nada que objetar. Nós non retiramos a moción. Nós non retiramos a moción. Non, se a proposta é do seu... No, pero, a ver, eu entendo a posición do concelleiro nun escrito. Ten outra filosofía neste tema e respeto. En algunhas cousas coincidimos e noutras non. Eu se non vota a favor a moción dos cementerios, obviamente non vai sair para diante, pero nós temos claro que é necesario ampliar o cemiterio da Romea. Vostedes pínteno como queiran.
que queren dilatalo, ala vostedes. Eu só lle digo ao concelleiro do urbanismo... Teníamos pensado absternos, pero vendo a posición do concelleiro non ha escrito e que non se lle acepta a súa proposta, o cal non está moi ben, votar en contra. Deixeme acabar a intervención. Adiante. Ben, e a min pareceme moi ben. Xa lle digo que a nosa responsabilidade chega para nos propoñer o que consideramos que é necesario para o povo de Lalín. Que vostedes non consideran que é necesario emplear o cementerio da Romea? Ala vostedes. É a vosa responsabilidade. Nós non somos quen temos que facelo. Teríades que facelo vostedes. Terían que facer vostedes. Por lo tanto, nós vamos seguir para diante ca moción, e se non prospera, moitas outras non prosperaron. E non pasa nada, moitas outras non prosperaron. Pero quero dicirlle ao concelleiro do urbanismo que é patético que afirme, e sempre indo polas ramas, xusto o contrario do que é real. A día de hoxe non se sabe se é legal ou non, el polo menos non o sabe, se é legal ou non, polo que acabo de ver, se é legal ou non o que están facendo co cementerio da Romea, de meterlle máis nichos dos que hai previstos. Vostede non o sabe, ala vostede. Eu preguntarei despois na parte de preguntas, preguntarei na parte de vostede e documentese un pouquiño antes de respostarme, se é posible. Logo, mire, se vostedes creen que a política de esconder a cabeza debaixo da ala é positiva, ala vostedes. Nós estamos convencidos de que é necesario emplear a Romea. E nós na parte dispositiva deste acordo, di que se consigne unha partida. Mire, vostede non debe ter nin idea de como se expropian as cousas. Cando se expropian as cousas, normalmente pónselle menos do valor de mercado, porque sabes que se pos por responsabilidade, se ti defendes os intereses desta casa, ou se chega a un mutuo acuerdo, que é unha posibilidade, ou se non hai mutuo acuerdo, ti non podes poñer o precio que realmente despois non vas poder defender os intereses do Concello, porque se ti pos o precio co que pretendes pactar, é dicir, o precio co que pactarías, se pos o precio, iso termina nun contencioso e sempre é unha axima, vai a máis. Por lo tanto, se queredes defender os intereses do Concello, o precio non se lle pode poñer un precio alto, hai que lle poñer un precio baixo, razonable pero baixo, que teña conta do mesmo, e poñer un precio razonable pero baixo para que o Tribunal de Xusticia e Precio, porque sempre ocurre, e aí o secretario podría informarnos de por qué, porque está no Tribunal de Xusticia e Precio e coñece de primeira mão como funciona eso, que cando unha administración dá 10 e o propietario pide 20, a solución salomónica soe ser moitas veces, non sempre, soe ser moitas veces aplicarlle o medio. Por lo tanto, se ti consideras que unha cousa vale 15, o que non pode ser poñerlle que vale 15 de entrada, porque senón despois terminará o pobo de la que a gestión túa pagando 20. Por lo tanto, por eso se lle pon menos cantidade, pero non é nesta expropiación, é en todas, pero é en todas as que fai calquera organismo. En todas as profesións que fai calquera organismo, poñen sempre un precio razonablemente baixo, sabedores de que vai terminar normalmente nun contencioso. Eu xa sei que é dificultoso expropiar, pero mire, levan 2 anos que se empezarán a expropiar daquelas, pois podrían haber, estaría acabando ahora o contencioso. Por lo tanto, eu que os insto é a que o fagan o antes posible. Que non vai para diante. Pois eu entendo o posicionamento do concelleiro nun escrito e respeto que non pode ser de outra maneira. É dicir, el ten a filosofía do mellor de partir nas zonas das parroquias, que iso é factible e tamén habría que facelo. De feito, nós tiñemos unha proposta de cementerios zonales, non para cada parroquia, senón meter nas zonas, porque para cumplir a normativa urbanística hai que irse prácticamente aos montes, porque senón non cumples ca normativa urbanística, e, polo tanto, agrupar varias parroquias e fazer unhas. Eu estou disposto a apoiar, nós estamos dispostos a apoiar que se fagan eses cementerios. De feito, nós fixemos o de Palmou, que era que a idea de Palmou e Sello, ao final foi para Erbo e Palmou, para 2 parroquias, nós pretendíamos meter 3, Sello non quixo entrar. Que, como sabe, hai veciños que non están contentos con eso, pero é opinable, claro. Pero claro, é opinable. O problema é que, por exemplo, eso xurdeu porque en Palmou non se podía ampliar o que había, en Erbo tampouco se podía ampliar o que había. En Erbo moi contentos non están. Medianamente
Salomónica, poñelo no medio do camiño para que valiera para as 3 parroquias. Sello despois non quixo entrar, porque non sei se o sabe Teresa, pero dixeron que ali que facía moito frío para os mortos, entón que era unha zona moi fría, é certo. Eu acordome que foi unha reunión a Sello e dixeron que ali que facía moito frío. É certo que é un pouco máis frío, a diferencia entre o cementerio de Sello e aquelo creo que son 300 metros, pero bueno, é respetable. Son detalles a ter en conta, sí. Pero quero dicir que é respetable, por lo tanto, que queren facer cementerios zonales, nos estamos dispostos, e además era a nosa filosofía, pero iso non quita de que o cementerio da Romea ten que ampliarse. Unha vez que tedes que fazer a ampliación entre o que probablemente fixera falta para agora, que serían uns cuantos, ao mellor podría chegar ca metade do tramo que hai, seguindo o mesmo ancho hasta a autopista, podría chegar ca metade, pero que faz o proceso faino porque obviamente Lalín supónse que vai necesitar máis camposanto e sobre todo que se poida tamén urbanizar aquilo e facer un pouquiño máis bonito do que é. Con esa filosofía tamén nos o facemos. Moitas gracias, señor Crespo. Nos, que nos salga para diante, nos pedimos. Señor Teniente Alcalde. Bueno, o que eu vexo primeiro, hai un descoñecemento real da demanda absoluta, tanto do que serían os cementerios parroquiais. Pero como hai un descoñecemento? Hai demanda ou non hai demanda? Hai demanda, non, digo por parte de vostedes. Eu sei a demanda que hai, vale? Sei os nichos que se piden e sei a demanda real que existe. Pero recoñece que hai demanda. A día de hoxe de sepulturas prácticamente non está espera, xa yo digo. Vale. Hai demanda ou non hai demanda? Hai demanda agora mesmo de nichos. Hai demanda de columbarios de columbarios. Sí, e de feito na memoria que teño feita para facer ese cuarto bloque iban para poñer esas cinzas, vale? Eso non sei que eso tiña previsto, pero de feito que digo, é tan chamativo que toda ampliación con terreos, muro e tal, columbarios e non sei que, aquí poña que vai valer 250.000 euros e que é solo facer 90 nichos, valga 130. Pero mire, vostede entón entendeume mal, é dicir, mire, non decimos que a ampliación do cementerio vai valer 250.000 euros. Non, perdón, é o que pon a modificación puntual, Sí, pero mire, se allí retrotraigase o ano que era. O ano que 2013, tampouco non subiron os prezos da construción, máis ben baixaron, A construción dos nichos sabe que recuperase ese diñeiro cando os propietarios o adquiren. Sí, e de feito necesitas un crédito puente para facer de feito e por recuperarlo, por tanto, o Concello non pon cartos aí. Pero vostede que fala de crédito puente ou fala de modificación de crédito, tamén aclárese que está pedindo. Eu falo da modificación de crédito pos terreos. Pero modificación de crédito pos terreos que entre en vigor en decembro para executar neste ano, eso completamente imposible, non? Pero bueno, fai no mes de setembro que entra en vigor en decembro a modificación de crédito, se refire, vostede con eso pode empezar o proceso. Se non sabe cando retrasa o proceso, un ano. Non se retrasa un ano. Pero bueno, o que digo, primeiro, habería que falar moito aquí, primeiro, de como se fixo esta modificación puntual e por que se vai aos terreos que están, porque moita xente, o que di moita xente da zona da Romea... Dixeron os técnicos que era... Non, pois moita xente da Romea di, e por que non se foron á zona de enfrente e habería cementerios do lado da carretera e quedaba urbanizado? Pero enfrente do actual? Si, hai moita xente... Do outro lado da carretera? Hai moita xente que propón eso. Do outro lado da carretera? Sí. Pois a mí nunca me propuxo ninguén, aseguro. Pois asegúrolle que sí, que eu teño propostas de facelo de outro xeito. Mais que nada tamén... A mí nunca me propuxeron. Mais que nada tamén que ampliar hacia ese lado, realmente... Entre outra cousa, porque ali hai unha casa e máis hai dous almacén. Escoite, a casa está a mesma distancia de que podría estar do outro. Eu conozo esta casa, estou vendo o plano, está a mesma distancia do cementerio por un lado que polo outro, deixando unhas marxes. Bueno, pero evidentemente ahora non imos, eu estou de acordo unha cousa, é dicir, eu non son un revisionista. Se é unha modificación puntual feita, non lle vou dar a volta a modificación puntual. Pode facelo, fago. Pero son 2 anos. Vale, son 2 anos. Non, son 2 anos non. Son moito máis de 2 anos. E vostede sabe. Pero por eso non a quero facer. Ahora, esta ampliación tal como está plantexada, non hai ningún anteproxecto de como sería, porque tamén todos sabemos o que hai ali. Vale, que aquelo non é Monterraso. Aquelo forma parte dunha carballera moito máis extensa, dunha finca moito máis extensa. Vale, que a finca que está detrás do cementerio, que igual o que había que plantexarse é conseguir toda a finca e deixar só unha parte... Pero se van votar en contra porque me... No, o que estou dicindo
é que probablemente haxa que replantear todo isto. Vale, probablemente haxa que replantear... Cambiar... O PSOE non, sin modificar... Entón, sabe que significa? Significa que nesta legislatura non lle van tocar. Mandato. Sin modificar o PSOE. Mandato. Sin modificar o PSOE, porque eu entendo que... Significa que neste mandato, se ustedes queren facer iso que deba decir, neste mandato non lle van a tocar, pero... Bueno, eu, en serio, que vou no intentar. Asegúrolle que vou no intentar, porque aparte... Por eso votan contra. Oiga, aparte vostedes saben unha cousa como a sei eu, é dicir, isto políticamente... para quen o faga pode ser moi xugoso, porque a xente ten moita demanda e vende esa demanda. É dicir, se fora por esa cuestión política, sería tremendamente interesante, a que o sabe vostede, vale? É dicir, se eu me movera solo polo interese político electoralista, sería moi interesante desde o meu punto de vista. Pero non é iso que me move, porque senón, xa lle pediría ao goberno, isto é prioritario, e marcaría as miñas estrategias para aí. Pero non o creo. Ahora, o de estudiar tamén o que dixo o Concelleiro no escrito, de estudiar a posibilidade de ampliacións parciais en outras zonas tal, eu creo tamén eso hai que estudiar. Pero eso non ten nada que ver, eso claro que é necesario. Pero que creo que non quita unha cousa que creo que hai que facer un estudio máis serio. Estaba no programa de compromiso. Creo que hai que facer un estudio máis serio das demandas reais. E a min, enténdame unha cousa. A mí un contencioso deste calibre, enténdame a min que un contencioso deste calibre non me gusta. Porque que vai pasar? Que vai pasar neste contencioso? Vamos a expropiar por un precio, vale? Imos ir ao tribunal de sustiprecio e el vai seguir recurrindo, vai ir porque eu, créame, no mes de agosto do ano 2015 reuníme co propietarios destes terreos e díxenlle, comprámosos, vale? Si tal, subimos o precio, negociamos, compramos, iso que el nunca iba a vender terreos ao Concello de Lalín. Que se o Concello de Lalín quería esos terreos, tiña que expropiarlos forzosamente. Porque non pode. Por certo, en perfecto castellano antigo, que fala un castellano bastante arcaico. Eu non sei polo que será. Eu non sei, pero díxeme que os tiñamos que expropiar. E que iba a batallar hasta o fin de tal. A mí non me gusta, a vostede sí, pero a mí non me gusta que igual dentro de 6 anos, despois de recursos, despois de recursos, que outro concelleiro ou outro goberno e lle digan que teñen que pagar 400, 500, 600, 700 mil euros por unha expropiación mal feita. En serio que eu non quero deixarlle pufos a outros. Ustedes eran moi dados a eso, pero eu non. As denuncias non, foi bastante antes. Eu dixe, bueno, pois vamos meternos dediños no ollo. Vale? E a ver, vou volver outra vez onde el, a ver se xa ven outra vez a negociar. Eu creo que ese mandato xa rematou Crespo, que dixe eso de que non pode. Eu creo que eso xa... Pode ser, eu non digo que non. Eu non o digo, eu non afirmo. Eu só sei que, obviamente, o Concello de Lalín tuvo problemas en máis ocasións cas expropiacións desa familia, de acordo? Eso é moi graves. Pero ao mellor podese chegar a un acordo, o que pasa é que chegar a un acordo é complicado. Xo dixen máis dunha vez. Pero é que o problema é que ali non hai outra solución. Sabe por qué? Porque por un lado está o tanatorio, por outro está a autopista, e do lado baixo, e máis por detrás é del, é do mesmo. É da mesma familia, polo tanto, ali non hai unha solución. O que di vostede, cambiar o cementerio para outro sitio, claro. Pero vostede ve factible eso, unha vez que tes unha infraestructura feita, con unha capela, con... A min, ahora mismo, se non estuviera feita a modificación puntual, si que vería factible, ahora feita, pareceme un erro, porque aparte poderíanse dar lugar ás especulacións que vostedes deron lugar, é dicir, pois ahora como este non quere, vamos a por outro. Pero bueno, eu non teño as mesmas estrategias de goberno que vostede tiña. Vostede realmente admite a trámite a posibilidade de cambiar o cementerio de sitio en vez de ampliar o que hai? Que lle estou dicindo que non. Bueno, pois entón non sei por que... Non, dígolle que vostedes cando planificaron, dígolle que vostedes, a ver se o entende ben, que vostedes cando planearon, porque non tiveron en conta esa posibilidade, non a tiveron en conta, ou non lles interesaba tela en conta. Cando planificaron esta ampliación de irse para enfrente, facer unha continuidade dun cementerio dun lado e outro. Realmente está de chiste, verdad? Eu non sei, debemos estar noutro nivel... Rematando, eu creo que descoñecían absolutamente nin o que tiñan consignado en orzamentos, nin o que de verdade iba a costar a ampliación do cementerio, e creo que hai que replantexar moi ben o que se quere facer e dimensionar económicamente dun xeito certero que se vai facer. Que é posible pedir créditos para isto? Evidentemente que é posible. Tamén os emplazo a que o día que sexa necesario
pedir un crédito para isto, voten a favor. Tamén os emplazo. De acordo? No, pero si teñen superávit de todo, home, si vostedes son... Bueno, vamos a ver. Vostede outra vez descoñece a lei de orzamentos do Estado onde di que é inversión financieramente sostible. Vostede é incompetente desde todo... Escoite, eu voulle dicir unha cousa. Eu preguntei máis dunha vez se investimento en cementerios era inversión financieramente sostible. Vale? E non é. E só se pode meter en crédito? Só pode ir por crédito? Non pode ir como unha consignación como fixemos nós dentro do presuposto normal? Que 90.000 euros non chega nin pa pipas. Que vostede como meter un cero? No, metendo cero claro que non chega nin pa pipas. No, é que eu quero meter o que é. Non un día 90.000, outro 100 e outro 200. Se vostede consignar os mesmos 90.000 euros que nós tiñamos? Con 90.000 euros non chega para nada. Con suplementalo chegaba. Con suplementarlo por onde? Quere falar o secretario un son. Vamos a ver, para saber se un investimento é financiamento sostible hai que facer cálculos, hai que tener un importe, hai que facer unos cálculos e hai unas normas e unha regla, non se pode afirmar ni desmentir unha cosa u outra, hai que verlo. Bueno, precisamente. César, perdone, está vostede equivocado. Hai capítulos que non entran... Que separ moito do urbanismo, máis ca directora xeral, admito. Por exemplo. Admito se vostede... Hai capítulos... Que separ xa máis ca o secretario do que é financieramente sostible ou non. Capítulos que non entran en investimento financieramente sostible. Hai capítulos que non entran. Os deportes non entran, a cultura non entra, os cemiterios non entran. Pero vámonos poñer no suposto de que non sexa financieramente sostible. Non é. Algo priva de que se cree unha partida cunha modificación de crédito? Non. É o que pedimos nós aquí, na máis. Pero que entre en vigor en outubro ou novembro e que este mal dimensionada. Pero non se dá conta vostede que se entrará en outubro ou novembro e será tarde. Pero podes iniciar o expediente. É que se non inician o expediente e retrasalo un ano. É que eu creo que é fácil de entender. Mire, é certo... Nos orzamentos do ano que ven, señor Se ahora mesmo se crea unha partida, mira, eres tan desconocedor do tema e tan incompetente na materia que eu alucino. Vostede que non se sabía ni que consignara. É certo que no orzamento deste ano, e inda que aprobemos a modificación de crédito, é imposible executalo, vale? Porque todos sabemos que probablemente haxa que ir a unha expropiación, de acordo? É imposible. Pero vale che pa ter a percha necesaria para iniciar o expediente. E logo po ano xa creas no presuposto ou suplementalo. Pero é que se non empezas este ano, non vale para nada. Cando empeces, retrasase todo. Poñamos os deberes para o que ven e replantamos porque hai que volver a calcular o que vai custar isto. Eu só lle digo eso. Que o que puseron vostedes na modificación puntual... Teñen todo o dereito do mundo en votar en contra, non se preocupe. Non se preocupe. Bueno, procedemos á votación. Non votamos en contra da ampliación do cementerio Romea, votamos en contra da súa proposta que vai nesta moción. Que é o mesmo, Ofiño, é o mesmo. Que é o mesmo. Visto como queira, Nicolás, visto como queira, pero é o mesmo. A min que me enterren, que me incineren, que me espartan as cenizas en un prado de filgueira. Así non se pode. Non hai ese tipo. Pero de forma que o fagan de xeito legal. Ahora vai ser ilegal. porque a Consellería de Medio Ambiente fará unha modificación da súa ordenanza e dirá que andar tirando as cenizas. Agora Medio Ambiente xa tomou cartas no asunto e non se pode. Que o fagan de xeito ilegal. Ao que vou. Votos entre eso e as cabichas. A ver, votos a favor da moción do Partido Popular. Votos en contra. Abstencións. Unha. Queda aprobada. Moi ben. Venga, seguinte punto. Que? Falta Cate. Veña. Punto número 13. Tantas voltas para... Expediente 34-2017. Moción do Partido Popular para garantir aos pensionistas de Venezuela residentes en Galicia o cobro das pensións que lles correspondan. Ben, hola de novo. Desde o Grupo Municipal do Partido Popular, con esta moción, o que queremos é sumarnos á iniciativa aprobada xa no Parlamento de Galicia e impulsada polo Partido Popular e que foi transaccionada polo Partido Socialista e rechazada polo BNG e Mareas, que aquí esperemos que teñan outra postura. E na que se pedía, xa te vas, Paco, na que se pedía garantir o cobro das pensións que lle correspondan aos pensionistas de Venezuela residentes en Galicia. A situación, sin dúbida, é coñecida para todos e todas, a situación que está a vivir Venezuela,
que é unha situación dramática e o estado no que se atopan os pensionistas pois é de emerxencia. Temos constancia da situación difícil que están a vivir os pensionistas tamén retornados aquí en Lalín e en Galicia, desde hai varios meses deixaron de percibir as súas pensións, as que tiñan dereito por ser traballadores dese país, e o máis preocupante é vulnerando o convenio bilateral da Seguridade Social que se había asignado no ano 88, no 1988, entre España e Venezuela. Polo tanto, nesta moción pedimos que a Corporación, dun xeito unánime, inste á Xunta e ao Goberno a poñer todos os esforzos para garantir as necesarias pensións, as necesarias e as que lle corresponden aos venezolanos emigrados ou residentes en Galicia, e, basicamente, que se intente chegar a un acordo coas autoridades venezolanas para resolver esta cuestión, e que, mentras non se solucione, que se lle permita acceder a calquer tipo de axuda social a que poidan ter dereito por ser residentes en Galicia. E nada máis. Clara, adiante. Juan, queres dicir algo deste tema? Claro. Ben, agora terán que permitirme utilizar algúns dos argumentos que empregaron anteriormente en relación, por exemplo, ao diálogo, non? Eu creo que esta moción na que se insta o Goberno do Partido Popular, creo que teñen aí camaradas do partido suficientes como para falar directamente con eles e instar o Goberno do Estado, o Goberno da Xunta. E logo hai outro argumento que tamén quería empregar, pero creo que vou deixar para o final. Nós, dende este goberno, é unha moción correcta, realmente sí que é completamente lexítimo solicitar que ese convenio se leve a cabo, que ese convenio que foi así no 88 e que non se está cumprindo desde 2015, que se leve a cabo e se cumpra. Agora ben, presentaron unha moción para que dende o Concello de Lalín reforcemos contactos diplomáticos do Goberno da República Bolivariana de Venezuela, só ten un nome, e non sei se vostedes saben que nome lle podemos outorgar a iso. É dicir, o nome que isto recibe é propagandismo, que é algo o que vostedes, os membros do Partido Popular, están bastante afeitos. Esta moción é un puro acto de propagandismo, é dicir, dende o Goberno, dende o Concello de Lalín, temos que instar o Goberno do Estado a levar a cabo accións diplomáticas para que ese convenio se leve a cabo e se cumpra. Isto é completamente ridículo. Ridículo. Un municipio como de Lalín... Non, señor Crespo, por favor, non me interrumpa. Sei o que vai facer. Perdone. Non, é que teño o micro encendido. Digo por iso. Menos mal. Ben, dende logo, presentar unha moción como esta é cando menos ridículo, como acabo de comentar. É dicir, que dende o Concello de Lalín, dende un municipio como de Lalín, que instemos o Goberno da Xunta e o Goberno do Estado a levar a cabo accións diplomáticas para que se cumpra un convenio. Repito, onde están os vosos camaradas do Partido Popular para levar a cabo isto? O senador Crespo Iglesias, que está no Senado, que ten, dende logo, relacións con moitas das persoas que están tanto no Congreso como no Senado para levar a cabo este tipo de peticións. Onde están? Por que o Partido Popular non se preocupa das pensións de Galicia, que son as máis baixas do Estado español? Por que? Preocúpanse dun convenio. Se tan preocupados están polos pensionistas e polas pensións, por que non fan nada? Non fan unha mellor execución no Goberno de Galicia, no Goberno do noso país. Repito, que as pensións de Galicia son das máis baixas do Estado español, das máis baixas, a pesar desa magnífica suba do 2% do mes de abril. Continúan sendo as máis baixas. Non, presentan mocións para que o municipio de Lalín leve a cabo accións diplomáticas co Estado español e co Parlamento de Galicia. Ten sentido iso? Ten sentido
ridículo, é propagandismo, repito, é ridículo. E permítame dicirlles que realmente esta moción é intelixente, non? É intelixente a pesar do ridículo, permítanme o oxímoro, porque non se mete en ningún tipo de tema político. Somente van ao cumprimento dun convenio. E ten lógica, claro. Pero eu repito que por preocuparnos, creo que en primeiro lugar deberíamos preocuparnos das pensións de Galicia e da mala execución do goberno de Feijóo. Goberno, repito, dos vosos camaradas, do Partido Popular. É dicir, estas accións diplomáticas somente as pode levar a cabo o goberno do Estado e non o está facendo. Así que o que non entendo é por que non abren un diálogo con eles. Non, co goberno do Estado español. A que están instando? Están instando, repito, están instando o Concello de Lalín a levar a cabo accións diplomáticas co goberno do Estado e o goberno da Xunta. Iso pone unha moción. Lin a moción. Moi ben a lin a moción. Accións diplomáticas, reforcemos os contactos diplomáticos do goberno da República Bolivariana de Venezuela. Iso é propagandismo. Que pinta... Pero que pinta o Concello de Lalín, en accións diplomáticas como esa? É dicir, o goberno do Estado español ten capacidade suficiente, é el o que ten que dicir este tipo de cousas. É o goberno do Estado español. Non, é dicir... Esta moción é propagandismo. Esta moción é propagandismo puro. Vos, o Partido Popular, estades perfectamente acostumados a vitimizar e a dramatizar e a xogar con vítimas e a dramatizar todo o rato para o vosso propio beneficio. É así. A forma de actuar do Partido Popular é así. Xogar con vítimas. Xogar con vítimas. Polo vosso propio... Por favor, deixame seguir falando. Xogar con vítimas polo vosso propio beneficio político. É así. É así. É un xogo o que nos teñen realmente acostumados. Que ten que ver Podemos comigo? Para empezar, nada. Sí, bueno, claro, vincular a Podemos comigo é bastante nefasto e demostra bastante ignorancia, por outra parte. Bastante ignorancia. Bastante ignorancia por parte de todos vostedes. E non vou entrar nese xogo tampouco. O único que vou decir é que esta moción é ridícula. É ridícula. E se nos toman por imbéciles, pois pode ser certo, sí, pode ser certo, pero aquí os máis intelixentes, dende logo, non son nosotros vostedes, O que? Non, o que dixen é que non son parvos, que é diferente. Perdón, señor Crespo. Señor Crespo, eu digolle por 16ª vez, eu a usted o teño por un tío inteligente, non teño ninguna dúbida. Creo que o coñezo dende que teño uso de razón, unha persona inteligente. Ora, se quere convertirse en víctima, xa é tema seu. Señora concelleira, adiante. Eu teño familia, como sabe. Sí. É dicir, que paga o goberno, se non paga... Vamos a ver, pero... O español. O goberno está... O goberno de Lalín... Perdón, señora concelleira, que remato en un minuto, nada máis. En 30 segundos. Xa lle digo que o goberno de Lalín está de acordo con esta moción. O que nos fai gracia é que, digo, por espírito, que se pague dentro do Estado español aos pensionistas venezolanos, claro que nos parece ben, é unha cuestión incluso humanitaria. Punto 1. Punto 2, o que non lle parece ben aos concelleiros que están defendendo esta moción é que se intente facer outro tipo de cousas con eso, que é evidente, vale? Que eu, se algo quero é que o Estado español, e despois que dentro do Partido Popular se pretenda que este goberno de Lalín ou este pleno inste ao propio Partido Popular a facer isto, é un pouco de coña, claro. É dicir, fala con Mariano e dille, Mariano, veña, vamos a pagar as pensións dos venezolanos. Claro. Xa o fixo e tal, sí. Por iso nós, xa lle digo que xa dixemos, ímonos a estar polo seguinte, é dicir, estamos de acordo co que di a moción, absolutamente, pero que o Partido Popular pida que ao propio Partido Popular faga algo é un cachondeo,
saberá vostede mellor que a min. Iballe decir, que unha das primeiras mocións que fixo este goberno, en a que vostedes tiñan o tempo, creo que tiñan razón, era instar ao propio goberno para facer un plan de recuperación do rural. E en el momento dixeron o que está dicindo José Antonio e ten razón. Non, digo que ten razón. Eu con el teño confianza no problema. Señora concelleira, adiante. Bueno, é lamentable escoitar a concelleira as súas palabras porque o que denotan é a súa falta de sensibilidade e humanidade. Eso non é certo, o que estás dicindo. É que é verdade. É totalmente certo que usted nos chame a nós ridículos traendo esta moción é unha falta total de respeto a estas personas que non son dúas nin tres, senón que pasa de 3.000 e moitas delas veciños e veciñas nosas que están en terreo de ninguén e incluso privándoselle de acceder a outro tipo de axudas porque se lle está computando que son pensionistas de Venezuela. É ridículo escoitala a vostede, concelleira, non me interrumpa, porque eu escoiteina con educación na súa intervención. Vostede escoitou a min, ao alcalde, escoitou o que dixo? Eu escoiteino tamén perfectísimamente, e me estou dirixindo á concelleira porque ela foi quen a defendeu e foi quen pronunciou unha serie de calificativos que lle desexaría que os venezolanos residentes en Lalín non as coitasen, porque de verdade dice moito de vostede. Pode estar ou non de acordo co que se pida ou co que está pasando en Venezuela. Eu respeto os seus principios políticos, pero non negue evidencia e máis, hai xente que está intentando tramitar a súa pensión que ten dereito como cada un de nós que estamos traballando, por sorte que estamos traballando e cotizando a Seguridade Social e que se lle nega o dereito a tramitar a súa pensión e se lle recollen, incluso archivan e queda aí sin saber. A usted non lle preocupa eso. Ojalá non o viva. Ojalá non teñamos aquí en España a situación que se está vivindo en Venezuela. Que o que pasaría se goberna Podemos? Que non xoguemos cas víctimas, por favor. Despois de escoitala a vostede, a verdad que dan ganas de retirarse, xogar cas víctimas. É o que usted que está pronunciando no que vostede dixo na súa intervención, máis que xogar cas víctimas. Aquí non estamos pedindo que se lle dé ou que se lle concedan axudas sin criterio a ninguén. Estamos pedindo que se leve a cabo ese tratado bilateral que se asinou no seu momento, no ano 88, e que se leve á práctica. Nós, desde aquí, o menos que podemos facer como representantes políticos dos nosos veciños e veciñas é apoialos e facer chegar as súas demandas. Que se o Partido Popular ten que adiantar incluso o que lle poida corresponder, pois efectivamente que o adiante, porque non estamos negando que teñan dereito ao que cotizaron ao longo das súas vidas de traballo. É lamentable, de verdad, atreverse a chamar camaradas, por favor. Camaradas, que falta de respeto. Camaradas, foi a primeira palabra que pronunciou na intervención. Pero camarada que é algo malo, que? Por favor, vamos. Camarada é algo malo, que? Home, por favor, Comunistas. Comunistas que veñen aí e tal. Oye, un pouco de seriedade, e menos risas, porque hai situacións familiares, perdón, Pincho, hai situacións familiares e o concelleiro de Benestar, se o sabe, porque dentro da súa concellería sabe o que lle interesa e o que é máis necesario, pois, o olvida. Sabe que hai moitas familias que o están pasando realmente mal, moi mal, tendo serios problemas para subsistir. Por alusións. Entonces, esas risas, pois, non corresponden, por alusións. Estou falando, concelleiro, estou falando, non me interrumpa. Sabe vostede que hai familias que o están pasando mal, moi mal, con moitos problemas para subsistir.
o día a día. Que yo resolva Rajoy, hombre, que é o que está despedido, que yo resolva xa. Pois que yo resolva Rajoy, claro que sí, e o que ten que facer desde aquí é apoiar as iniciativas para resolver esta situación. Que non lle deu a pensión a día de hoxe que foi Lara Rodríguez ou Mariano Rajoy? Quen foi dos dous a día de hoxe? O goberno venezolano. Perdón, por suposto. E despois, o que estamos pedindo aquí, quen non lle deu a día de hoxe ainda? Mariano Rajoy ou Lara Rodríguez? Por favor, xa está ben de tanto doble rasero. É Mariano Rajoy, é o que están pedindo. Bueno, está vostede bastante equivocado. Por alusións... Será Pablo Iglesias. Por alusións que me dices, evidentemente as miñas risas non van... Mire, evidentemente as miñas risas non van por esa cuestión. Eu sei que hai xente que está pasando mal e desde o meu grupo político apoiamos esa iniciativa, vostedes o sabe, pero o que quero dicir é que eu ríome cando vostede di camaradas como algo pesorativo, como se camarada é algo amistoso. Revise ben o que quere dicir camarada. En función do contexto no que se explica, en función do contexto que non foi no que utilizou a concelleira. Escoito unha cousiña. Mire, non a esas axudas, sí. Non estén desviando o aspecto da moción. Apóyenos si queren, non a queren, non apoyan, vai por súa conciencia. Si esa xente que non está recibindo as pensións, si esa xente que non está recibindo as pensións de Venezuela ten problema para acceder a outras axudas, ti sabes ben por que é, e é porque o goberno, o Ministerio de Hacienda, compútalle eses cartos non cobrados como cobrados. O Ministerio de Rajoy, que lle computa eses cartos como cobrados, simplemente polo feito de ter unha pensión. O mesmo que fixo cos emigrantes retornados, que foi estafalos. Por lo tanto, é a mesma situación, porque realmente eles non están recibindo a pensión, non poden acceder a prestacións sociais que lle corresponderían, por exemplo, non pode acceder a un risga. Por que non pode acceder a un risga? Porque evidentemente Hacienda compútalles como recibidas as pensións que non reciben. É dicir, que quen está agravando o problema destes cidadáns, evidentemente o goberno de Venezuela terá unha responsabilidade por non pagarlles, pero aquí quen tiña que tomar as decisións é o goberno de España. E o goberno de España pode dicir ao Ministerio de Hacienda, dicirlle, mira, a esta xente xa non só completar a pensión, pero a esta xente non lles quites as outras prestacións as que poderían ter dereito porque lle estás computando uns ingresos que non teñen. Porque é iso que está pasando. E o goberno de España, o Ministerio de Hacienda, onde está o señor Cristóbal Montoro, quen está facendo eso. Entonces, eleven esa petición, levan ao Congreso de Diputados e ali sale adiante, home. É que aquí, é que ahora é lá. Home, é que... Hombre, digo eu. E de paso tamén falen co goberno do Estado para que suban as pensións mínimas a xente, tamén, que non estaría nada mal. Veña, algo máis? Nada máis que decir. Procedemos á votación. Votos a favor, votos en contra, abstencións, grupo de goberno. Seguinte punto. Por vía de urgencia, entón, hai aquí dúas mocións de don Juan Cruz e o escrito este de Katia vai ser presentado aquí por usted. Sí. Estáse presentando. Bueno, aquí hai un escrito de doña Katia Márquez Porcino Toimil, donde por motivos de carácter personal e laboral presenta a súa renuncia ao cargo de concelleiro de la Lei. O escrito ten data de onte, 27 de xullo de 2017, e presentouse aquí no Concello para dar conta ao pleno. En principio, esta é unha sesión ordinaria. Se você quere metela por urxencia, ten que haber 11 votos, maioría absoluta. Votos a favor da urxencia? Unanimidade. De metela do escrito por urxencia, que como foi onte. E logo eso non é decisión dela, en canto que renuncia, creo que sí. Non, o sea, o artículo 9 do ROF di que ten que darse conta ao pleno que hai que darse conta ao a partir pleno. dese momento. Unanimidades. Seguinte tema. Bueno, entonces... Nos a urgencia votamos por favor. Entonces, aquí... No, solamente hai que votar a urgencia, porque isto é tomar coñecemento, dar conta e trasladar a Xunta Electoral Central para que o nomen. O seguinte punto, aquí hai dúas mocións de don Juan Cruz. A primeira dela... Don Juan Cruz. Don Juan José Cruz García, perdón. Simplemente por simplificar.
Bueno, pois... Será don Juan Cruz tamén. Pois, o sea, a primeira que ten que ver coa... que empieza coa carencia de sinalización que ten o Santuario de Corpiño. Xustifico a urxencia porque nas negociacións que fixemos entre todas as partes, mesmo con xente de fora do Concello, estuven esperando por propostas e anunciei tamén que ainda estábamos esperando por propostas do pedáneo, non? Si que se convidara... O pedáneo doxelle conta e díxome que... Vale, de acordo. Entonces... O que tamén teño que decirte unha cousa, se me permites. Quero dicir, non lle dou máis importancia, pero sí é certo que cando negociamos este tema, quedamos despois que ti decías que ibas a falar con máis xente, de volver a saber todo, sentarnos e darlle ok para que a moción fose presentada do xeito consensuado. Non foi o caso. Estás presentando por urxencia e non consensuamos estes puntos finalmente. Contigo non. E eu creo que non é o que quedamos. Contigo non, pero podemos consensuar ahora aquí, non? Pero que non é serio. É dicir, eu non teño problema, pero creo que estou falando de seriedade nas negociacións. Porque se lle fago isto ao Partido Popular, diríanos que nos estamos engañando. Pero que teño que facer eu? Chamarte ou que ti me envíes a túa proposta a maiores? Non, é dicir, con que estes días que tivemos contacto, con que me digas, oye, vou-te mandar as miñas propostas a ver que vos parece. Asumo ese erro. É o mínimo en unha negociación. Asumo ese erro. Insisto, se eu lle fago iso ao Partido Popular, van a decir que os engañamos. Eu asumo ese erro, pero creo que estaba claro de que se podían mandar as propostas e eu vin que ti aceptabas bastante... Eu aceptei o que acordamos. O que acordamos, e aquí non hai ningunha proposta máis do que acordamos. Entón, non ten por que debatirse máis. Se o Partido Popular parece ben, eu non teño problema. Eu acabo de Pero que quedáramos? Eu acabo de vela, pero efectivamente habíamos quedado neso, como di vostede, pero tamén habíamos quedado en que o que se falou está xusto aquí recollido. O sea, podemos adiantar un mes. Non, pero non é unha cuestión... O que se acordou, recolleu no Juan José. Pepe, non é unha cuestión de contido, é unha cuestión de forma. Escoit, digo, xa o dixen, que non hai máis problema, pero que é unha cuestión de... Hasta quitei o do Papa, Que digo, que é unha... Creo recordar. Digo que é unha cuestión de forma, non é unha cuestión de contido. Porque se eu o fago, ti dirías que estamos engañando. E é así. Adiante. Pois revisade, están os acordos e mesmo propostas que fixo o rector do santuario, don José, se queredes pasámoslas a ler, pero creo que non se nos esquece nada. Pois veña, adiante. Estamos de acordo, ademais. Partido Popular quere decir algo? Non, estamos de acordo. De acordo, pois veña. Procedemos... Solo quería añadir unha cousa. O que queira. E era que agradezco a urxencia que tuvo a reunión, porque tras 3 semanas do pleno se nos convocou ás 12 da noite o día previo e quería preguntar ao señor se tiña pensado invitar ao párroco que estivo presente ou foi casualidade que el se dirixeu a vostede ese día. Foi casualidade, sí, que veu a falar comigo e dixen, oi, podíaste quedar para a reunión que vamos a ter agora tal e cual. Vale, eu entendiera neste pleno porque eu pedín personalmente, ademais que quería estar en esa reunión e se falou do alcalde de barrio, entón gustaríame saber cal foi a urxencia para 3 semanas despois de haber quedado entre a reunión, sabendo que eu non estaba sin convidar ao alcalde de barrio e avisándonos ás 12 da noite o día previo, gustaríame saber cal foi a urxencia, simplemente por curiosidade. O das 12 da noite eu creo que non é certo, porque o fixo a xefa de gabinete en horas de traballo. Señor Crespo, se estou dicindo o contrario, rectifíqueme, pero foi en horas de traballo... O correo, claro. Foi en horas de traballo, non sei a que horas lles entrou, pero foi en horas de traballo porque enviou NIF, entre outras cousas. Punto 1, co cal non é certo. Punto 2, si é certo do pedáneo, pero tan pronto terminou a reunión, vostede sabe que teño boa relación co pedáneo, informelle de todo. Conste que el contaba de vir e quería vir, de feito, que habíamos falado. Estou dicindo que ten razón. Eu, cando lle dei a razón, se é posible non me rebata, porque estou lle dando a razón. Ten razón en eso. Pero informelle tan pronto salín da reunión e ben, sin problema ningún. O do cura, efectivamente, veu a falar comigo de outros temas e eu dixenlle que me parecía caído que estivese, pero non estaba previsto, pero pareceme caído, de aí que creo que é evidente o espírito constructivo co que se fixo o tema. E cuarto, tampouco ten que estar permanentemente buscando o lado oscuro das cousas, fágame caso, porque en este caso asegurolle que había a mellor intención de chegar a acordos e tal, e non era nada contra vostede que estivese non, de feito dixenlle a Pepe, porque eu, o día que a felicitei, que me puxo unha cara rara, que a felicitei pola súa boda, foi o día que me enterei que se iba a casar, é dicir, que eu non sabía que vostede non iba a estar, o sea, que imagínese, incluso. O sea, que non había ningún tipo de mala fe en ese tema, de acordo? Que quede ben claro. E de todos modos, a cara que lle puxen é porque eu creo que fora deste pleno non me dirixo a vostede.
Entón, extrañoume que me fixera unha felicitación personal. Parecíame unha cuestión de cortesía como membro do pleno. Supongo que non lle parecerá mal. E nada, simplemente añadir que creo que eso sí que non figura na moción e para que vaya un pouco máis explícito o de que se teña en conta tamén nos panfletos que se poñen tanto na caseta de turismo como nos stands. Creo que xa está, eso, non? No, o do... Eu creo que sí que está. Adicado, o do stand da caseta de turismo non está, por eso. Estamos de acordo. Para que constara... Procedemos á votación da moción, votos... Perdón. Que tome a nota o señor secretario. Eu pensei que eso estaba, pero de acordo, ve, que nas casetas de turismo do Concello, cando vamos a Lice, sí. A ver, non lle demos moitas máis voltas. Ben, eu quero felicitar a Juan José Cruz por ter a habilidade de poñernos a todos de acordo, que non é fácil, porque ademais, outro día viña vostede na reunión, hasta nos invitou a ir ao Vaticano, con mellor a ver se lle aceptamos, a ver se vamos dicir que queremos ir. Para que a corporación toda? Ai, non sei, a min, de momento a ti non, Ti cala, querías que fora contigo a Hungría e non me chamaste finalmente, o sea que... Entón, pois... Aí temos que ir aos confesionais a ver se nos convence. Sí, sobre todo a vos, sí. O soe. Ben, eu simplemente que nos poñamos todos de acordo nun tema, ao marxen de que cada un opine como opine, o Corpiño é un tema importante. Xa non no posto de vista crematístico exclusivamente de turismo, cartos que poden quedar en la LIN, que sí que é importante, pero sin dúbida, eso vale para poñernos no mapa. Son cousiñas desas que parece que non teñen importancia, pero teñen, Mire, outro día falando... Que declaren Ano Santo aquí, significa que se pode ganar o jubileo como se fora Ano Santo compostelano. Hasta 2021 non hai Ano Santo compostelano. Santo Toribio de Liébana, unha zona que a min me encanta, que a coñezo perfectamente, como saben, nós estábamos hermanados polo cocido con potes, tiño unha moi boa relación co alcalde que desgraciadamente falleceu, si me levou a ver ali Santo Toribio, que tamén ten esa mesma prerrogativa, a verdade é que ten un mérito, e eu quero aproveitar aquí para felicitar a Juan José por subirnos, e para felicitar ao cura párroco do Corpiño, porque ten moito mérito, porque esa labor fixo el un pouco xorda, desa que non se sabe, el mesmo dixo que non pensaba que lle foran conceder. Eu xa fixen públicamente... A Deus o quedo César e a César o quedo César, unha felicitación para don José Criado e unha felicitación para Juan José, porque nos puxa todo de acordo. Eu xa fixen públicamente, como creo que sabe, outro día decíame o cura do Corpiño decíame que non contaba con tanta xente, que contaba coa mitad de xente. Eu sí que creo que estou a piques de conseguir a indulxencia plenaria, porque me dixeron que era un acto de media hora, foron 2 horas e media, do cal vostedes escaqueou, non sei por que razóns que non me meto, pero que estáse afastando dos camiños, señor Crespo. Vostede non quere que eu lle pregunte por... Pero sei que te tes que confesar, Bueno, hombre, é unha broma, non o tome mal, Vostede, o debería saber... Non sei, que? Que eu me casei o 25 de xullo. Perdón, disculpe, aparte non o facía por mal. Iballe decir en plan broma... Sí, pero iballe decir en plan broma que estaba afastando un pouco dos camiños do señor, pero bueno, tampouco quería. No, porque cantos concelleiros do PP foron? Sí. No, pero se non hai dúbida deso. 5. A ver, hombre, que... Perdón, pido disculpa. Veña. Pido disculpa. Veña, pero aí teraste que dirixir ao alcalde. Estamos falando en plan coloquial, sin máis problema, de acordo? Votos a favor da urxencia, veña. E agora votos a favor da moción, unanimidade, veña. Seguinte punto. Non me acordaba do dato ese do 25 de xullo, sí. A seguinte moción de don Juan José Cruz García ten que ver co tema do teléfono móvil. Pois ten a palabra. Bueno, para justificar a urxencia primeiro. Sí, a urxencia que se foi montando pouco a pouco a moción, porque como non deixa de ser un encuentro na prensa seguido dun acto do que eu considero un tema nimio que non ten ninguna importancia, pero inténtase buscar calquer problema que poda ter o concelleiro non escrito para, facer a vosa campaña de desprestixio. Eu fun tamén dándolle xogo a ese, como diste, a ese xogo político como considerei, e fun alargando o tema canto considerei, e agora pareceme que sí que ya hai que dar unha solución técnica, unha viabilidade legal, e hai cousas que non vou aceptar, non vou entregar o móvil
se queredes que entregue, terá que ser diante dun xuiz. Se non, pois hai unha serie de propostas que eu fago para que se tedes a ben, pois é de fácil solución. A urxencia é eso, simplemente porque votamos a urxencia, votos a favor da urxencia. Expóñase tan amable. Bueno, pois todo resume que eu non teño todo se resume que hai unha serie de irregularidades, unha serie de ilegalidades dentro deste Concello. Os informes parece que están para ler cando apetece, cando non apetece non se leen, e algúns pasan 15 anos e leense despois. Bueno, dá igual. O tema é que, sendo tan rebuscado como é, que ao mellor vos interesa vender de que eu son un pesetero, todo ao contrario, porque sempre me considero unha persoa totalmente altruista. Entonces, no seu momento, pedín este teléfono, este iPhone, supoño que vos daderlle importancia, como xa houve tamén en algún momento, creo que no Congreso, algún que se xogou con este tema da marca publicitaria. A min, o dunha marca ou outra, porque obviamente o meu teléfono personal tamén é da mesma marca e traballo con esta empresa. Entonces eu, se o fago, é porque considero na súa fiabilidade que nestas cousas, aínda que é máis fiable esta marca comercial para a recuperación de datos, existen técnicos, e o meu abogado e o meu asesor legal dinme que sí que existen posibilidades de recuperar certas conversas, certas conversacións. Obviamente, hai xente que me está axudando, eu creo que agora xa vos dades conta de que é verdad. Non hai por que tampouco rasgarse as vestiduras e predicar con humildade. Obviamente non estou preparado para todo o que se me veu encima, e houve xente que por amistad ou por diferentes motivos me axudaron. Sobre 50, creo que son. Bueno, pero houve xente que por diversos motivos me axudaron, e hai xente que nunca vai querer estar na política, que me asesorou, pero faino probablemente por unha injusticia humana que viviron eles, na súa opinión subxectiva, para coa miña persoa. Polo tanto, eu a intimidade de toda esta xente teño que salvaguardala, porque esta xente ten familias por detrás, que teñen intereses, e non todo o mundo ten que estar neste fuego cruzado que se abreu fai un ano cara a miña persoa. Entón, é só por esa intimidade de calquera persoa que pudo falar conmigo a través dese teléfono, eu síntome na obriga de tomar certas decisións. En este tempo, o que connota neste momento é que hai a PAC e a BNG tamén teñen que rascar, non? A min pouco me preocupa que estean os dous xuntos no grupo mixto ou que non estean no grupo mixto, porque sei que estas irregularidades saen noutros lados, pero que me veñan a min de altruismo ou que me queirades poñer unha etiqueta de persoa interesada, non, interesado desde logo que non. Polo tanto, haberá que chegar a unha negociación igual que se chegou noutro momento. Eu non teño problema por deixar todo que estea como estea e o que sea, nin siquiera quero a línea telefónica, non para nada, porque obviamente ben sabedes as ofertas que hai, vas sobrado con unha oferta que che chega unha. No seu momento sí que recoñezo de que non, ahora o meu teléfono pois teno xente que ao mellor non sei se me interesaría que o tuvera, porque eu síntome moi presionado. Un teléfono público, un teléfono dun traballo, eso tipo de lo pagar, e moralmente estás capacitado para decir, oye, eu atendo aquí as horas que eu considero. Nun teléfono personal, pois teño que telo prendido todas as horas. Se queres estar en política, atendas 24 horas. Xo sei. Rafa, tú sabes o impedimento que temos as persoas que nos temos que levantar aos nosos traballos? Non podemos atender todo. Pero, bueno, deixemos, iso é marcharse do fío da cuestión. Entón, unha vez dito isto, eu non teño problema ningún por coller un móvil con unha garantía dun ano, entrego-vos un móvil comprado cos meus cartos, e ese móvil vai quedar aí. Se a viabilidade pudera ser que, por exemplo, claro, facer xogo político co meu interese. O meu interese, a metáfora que quero facer neste momento, cando a prensa despois xoga cos titulares, como sempre o titular é sesgado hacia
parece que eu teño interés dos 360 euros. Eu falo dos 360 euros porque é xusto a mesma cantidade que costa un teléfono cunha garantía dunha casa oficial. Polo tanto, para que vexades que vos sí que recurtastes un dereito que eu ni siquiera vou a ir diante dun xuez para recuperar certos dereitos dos que tería que discutilos diante dun xuez, porque vos mesmos decides que os técnicos fixeron un informe fai X anos e X anos despois fixeron outro. Entón, bueno, hasta os técnicos se poden equivocar, non, señor secretario? Pode haber uns deslices, e non é malo nin bo. Logo, creo que se podedes tramitar esta viabilidade de decir, vos, cos 360 euros que me debedes, hipotéticamente, que se non mos debedes, decídesme que non mos debedes, pero debedesmos, collemos e compramos un móvil, entregos ese móvil. Se non pode ser eso, comprarei eu cos meus 360 euros un móvil e entregamos un móvil, pero, obviamente, non me podo fiar dos gobernantes do goberno, porque se espiaron unhas cámaras sin consentimento, ademais a lei di que probablemente un xuiz ordenaría a destrucción dese móvil. Eu podería chegar aquí, se quixera facelo mediáticamente, vir con un martillo, rompo aquí, e dicir, pois agora levademe a xuicio porque rompín un móvil de 360 euros. Todo o día falando de xuices, vamos a facer as cosas en política. Bueno, vale, pero é así. Todo o día cos xuices. Eu teño unha serie... Teño eso que salvaguardar esa intimidade. Eu non judicializo a vida política. Bueno, mentira. E por qué? Hombre, tú veches la judicializada e eu teño a judicializada. No, a mí me judicializaron, pero eu nunca farei eso. Que é diferente. Pero cantas veces o anunciaches con respecto á miña persoa? Cantas veces o anunciaches con respecto á miña persoa e tú veches que recoller o guante? Bueno, pero interesa moito sacar titulares de que Juan José vámoslo levar a xuicio. Sabes o que me dixo o meu cuñado? Dixo, meche mellor que compres un piso aí ao lado do xuiz. Home, seamos serios. Entón vas a vir ao lado de Tomás e non creo que lle faga moita gracia. A ver, no, señor secretario... O problema de Tomás e meu solucionarémolo el eu. Señor secretario... No, teño que ir falando. Quere facer un apunte? Solamente brevemente. Bueno, eu acabo de mirar ahora, ollar moi por enriba o contido da moción, non? Entón, na súa parte dispositiva, o que ven a propoñer é que, en vez de o móvil que se lle entregou no seu día, que se lle entregue outro de similares características, evitando o primeiro. Eu creo que a moción, en caso de aprobarse, non impediría que a alcaldía, como presidente da administración, pudiera estar a devolución do aparato inicial. Hai un informe ao respecto? Sí, hai un informe de asesoría jurídica nese sentido. En segundo lugar, o tema fundamental está aquí en nomear un responsable do ficheiro e un encargado do tratamento dos datos e a garantía da utilización ou, en su caso, da obtención de recuperación dese datos se se acordara. Eu entendo que este é o punto central, non? Non teño claro porque acabo de ver agora a moción, estaba leyendo e parece un pouco raro todo isto. Vaya por diante que eu non vou devolver o móvil. Se hai solución técnica para que se habilite... Eu, ademais, estou disposto a pagar o móvil ou se os cartos que se me adeudan desde ese tempo de todas as... Pois dámolos a Cáritas ou a quen queirades. Facemos todo o que queirades. Non mezcles as cousas, por favor. Bueno, pois metemos a calquera asociación benéfica que haxa en Lelín, que eu xa colaborei con algunha delas. Pois seguimos colaborando. Adiante, señor... Bueno, Partido Popular primeiro, se queredes decir algo. Ben, sobre esta moción que presenta Juan José por urxencia, o marxen da urxencia, eu quero suliñar que, cando menos preocupante, hai algunhas cousas que realmente cadran pouco. Pídeselle que devolva o móvil que leva casi un ano ca línea cortada. Ben, nada que oxetar, se non fora porque vai alá a media legislatura e que devolva un móvil usado 2 anos para darlle un Samsung novo, eu creo que onde está a ganancia do Concello? Cal é a perda para o Concello? Eu creo que ao revés, é dicir, eu creo que o Concello neste momento, se se lle reclama o móvil vello e se lle dá un novo, para o Concello é perxudicial, desde o meu punto de vista, desde as miñas entendedeiras. Que se perda o tempo
encargándolle un informe ao seu xurídico que, por a pinta que ten o informe, non o fixo en 5 minutos. Home, eu cando menos, permítame a miña cando menos suspicacia a hora de interpretar que pode un técnico facer por unha cousa destas menores un informe que lle leva ao mellor unha mañán e, sin embargo, sexan capaces de podar un carballo de máis de 500 anos sin ningún tipo de informe. O sea, para o que queren piden informe, para o que queren non piden informe. E logo preocúpame porque cando eu falei con Juan José na semana pasada e lle comentei de que non íbamos levar ninguna moción por urxencia, el me dixo que non lle dera tempo a presentar dúas mocións, que se iba a levar, e faloume desta moción por encima, non me dou hasta hoxe, pero faloume desta moción por encima. Entón, sorprendeume cando eu pregunteille, oye, pero logo realmente tes medo que che escaneen o móvil? E mandoume un correo que me deixou preocupado. E máis, eu creo que algún día teremos que sentarnos a corporación e mirar estes temas. Obviamente eu non son un experto nesta materia, que son máis ben o contrario dun expertos, non é que sea que non coñeza nada, pero coñezo máis ben pouco, eu fío do que me din. E aí, lóxicamente, eu non sería quen de discutir con Tomás, pero vexo que como recuperar archivos borrados en calquer dispositivo. E cando leo este artigo publicado no diario 20 Minutos, e despois me vou e vexo outro no País, e vexo outro, creo que no Mundo, en ABC, non me acordo, é posible recuperar estes chismes. Se dice, obviamente, Android é moito máis, pero Windows está aquí. É que ata aí podíamos chegar. No, pero vamos a ver, é que... No, isto eu considero unha cuestión, pero ata aí podíamos chegar, como insinuando... Primeiro, nós o que estamos dicindo, o que dixo... Eu que quero dicir... Xa dou a palabra a Tomás. O que estamos dicindo que deixe, se quere, nos servicios xurídicos ou que deixe consignado na policía, se quere. Que ninguén do goberno ten ningún interés, ningún, en nin tocar eso. O sea, que non nos diga que hai posibilidades de recuperar tal como se ao mellor o fóramos a facer. No, pero non facemos as cousas. Eu non o digo que o vayan a facer. Se nos puxésemos a facer eso, digo que hai posibilidades. Aquí ardía Troya. Bueno, a min preocúpame. Perdón, se nos puxéramos, que nunca faremos, a recuperar cousas, ao mellor ardía Troya. Eu entreguei o meu móvil aquí, sabe? Eu entreguei o meu móvil e o meu despois de... Pero córtate un pouco. No, pero por favor, eu estou preocupado. Eu estou preocupado con isto. É moi preocupado, Preocupado de... Pero non de vostede. Eu estou preocupado de que os móviles, que son corporativos, eu teño un do Senado, perdón, eu teño un do Senado, de malo daqui, eu estou preocupado que os móviles corporativos se poidan recuperar a memoria. Eso eu creo que nos afecta a todos, E iso sí é preocupante. Por lo tanto, estas historias que a veces din os interventores de que hai que devolver... Se pode recuperar, senón que che pode estar espiando ahora mismo o móvil, non teñas medo. Ahora mismo... Pero non estou falando deso. Estou dicindo de que un móvil corporativo, ti devólvelo, e un experto che pode... Se non o borraches ben, e iso significa un proceso que non fai ninguén. No Partido Popular facedor ben. No, anda... Os borrados neso anda de sábiles. Precisamente, a min dame que desconfiar máis de ti que de min, Sí. Porque eu seguro que neso son un analfabeto funcional. Eu seguro xo. No, pero o Partido Popular tedes expertos, e se non un martillo. O feito de que... Pero sabe unha cousa? É que ao final realmente vai haber que buscar unha solución, se non xa mirá vostede a que queda, porque un móvil corporativo que ten aquí cousas túas persoales, porque é ineludible que as teñan, eses móviles corporativos, calquer que sexa, do Concello de Lalín, ou do Senado, de quen sexa, que o poidan recuperar, é un tema que ás veces os interventores, cando din que hai que devolver os terminales, como fixo o interventor da Diputación e como fixo a interventora do Concello de Lalín, non se dá conta de que quen protexe eses datos. Quen protexe eses datos? E eu non estou acusando a vostedes de nada, simplemente estou dicindo que eu creo que no futuro hai que tomar un acordo para que, eu non sei, buscar unha forma cada un que abone o valor residual, que queda que se quede co móvil, non porque polo que valga, senón porque, vamos a ver, eu quero ter unhas garantías, eu digo unha cousa, eu indemnizarei no que faga falta, pero eu non devolvo un móvil corporativo. A partir desto que lín, non devolvo un móvil a ninguén. Eu pago. É por doullo cunha machada, é por doullo cun martillo na cabeza se fai falta, pero eu non, porque eu que non conozco nada, vexo isto,
Hai a solución, eu podo chamarlle a terceira vía. Pero eu creo que nos afecta a todos. Pero podemos facer a terceira vía que a vía Camilo Conde. É dicir, perdino, non sei, perdino. Esa terceira vía, entón así xa non hai problema, que foi o que pasou a Camilo. Claro. Ben, resumindo, que sobre a moción de Juan José, o feito de que a devolución por parte del dun móvil de similares características, a outra solución tamén é esa. Home, ten costo, pero agarrar e comprar un móvil igual, é dicir, mira, o número ese que utilice eu, quedo meu con el, é para que o Concello non teña perda ninguna, é exactamente igual. Supoño que aí, secretario, non ten que haber problema ningún. Ou quen quer a confidencialidade. Sí, no, pero é que o problema é que eso non impediría... Eu teño un móvil do Concello, e se dou un exactamente igual... Pero eso non impediría que a alcaldía quixera recuperar esa terminal porque está identificada. Quixera recuperar? Quixera recuperar determinada información. Oi, a ver. Vamos a ver, o sea, estoy diciendo que é unha opción, Estou dicindo que esta moción podese aprobar, pero que elo non impediría que se o grupo de goberno ou a alcaldía quere tramitar un expediente de recuperación, hai un informe favorable en ese sentido, o poida tramitar a devolución do... Pero ese informe... Eu non o vou entregar a non ser que un xuiz mo diga. Pero vamos a ver, pero é que ese informe pode haber os informes que se queiran, pero non ten lógica, porque, vamos a ver, alguén garantiza é que isto eu creo que algún día teremos que plantealo Pois tamén hai xente que no estamos en camiño de política. Lendoiro pensaba que tiña que ser privado. Estas cousas, claro, evidentemente. Vamos a darlle a palabra ao concelleiro de Novas Tecnologías, que algo Bueno, pero para eso tomamos o acordo. Eu que digo é que, con respecto ao punto primeiro que pon a devolución por parte de un escrito do móvil, que faga como queira, o que se lo prefire así, eu non teño nada a coxetar. Reclamo, o punto 2, reclamo que se abonen os gastos da liña telefónica a que teño dereito como concelleiro de forma retroactiva desde o mes no que se me retirou a liña telefónica. Eu aí engadiríalle se técnicamente é posible. Se técnicamente é posible que non o sei. Xa sabes que de sobre a intervención non lle acertan. E logo reclamo que lle den de alta a liña telefónica, eu non vexo por que non lle debe dar a liña telefónica. É que facer guerra con isto, que é unha tontería. Non te das conta que ninguén se negou a eso. Segundo, o da devolución a cantidad, tío, sabes, mellor camín. A ver, quen lle encarga un informe a Salvador, que é o asesor jurídico desta casa, para esta chorrada e que perda o tempo facendo isto? Alguén lle encargou. Eu, desde logo, non. Alguén do goberno sería. O goberno. Vale. Pues alguén do goberno sería. Tomaste esa palabra. A mí pareceme desproporcionado. Tomaste esa palabra. De acordo, é desproporcionado. Vale. Aquí hai un prego de telefonía que ven do seu goberno, non? Que nos estendemos e intentamos mellorar os prezos e establece dúas clases de tipos de teléfonos, uns de mellor calidad e outros de outra máis baixa. Vale. Dende o seu goberno, os millores teléfonos tiño o seu goberno e os outros prestabas unha línea ao resto da oposición. De acordo? Ben, esta persoa, Juan José, deixa de formar parte do goberno. Vale. A maiores do teléfono ten un pincho USB, porque necesitaba ter internet e para desenvolver labores do goberno precisaba ter, e tiñan en prensa un que non estaban utilizando. Vale. Unha vez que pasa a oposición ou ao grupo mixto, como se queira chamar, eu requirolle ese teléfono dese modelo, que é un dos modelos que establece no prego desa primeira clase, e indícolle que devolva ese teléfono e o modem USB e que a cambio se lle dará a mesma liña, co mesmo teléfono e con outro modelo que teñen abaixo. Ben, esa é a situación. Falamos de varias cousas. Por exemplo, o tema de un móvil de similares características. Ben, este móvil que teño aquí ten unhas características que poden ser superiores ás dun iPhone. Sin embargo, costa metade. Vale. Eu, se teño que mirar por os bens do Concello, terei que requerir o mesmo prezo. Que ustedes, se eu entrego un móvil idéntico, si podría valer. Perfecto, se el quere entregar un móvil idéntico, a min vale. Aquí estánse buscando a cousa de que queremos espiar, de que queremos... Non. Está en prensa. Sí que se dixo. De que se quere saber cales son os colaboradores para perseguilos ou non sei quen. E eu creo que para min... Vou a esa parte, vou por partes. De que se quere espiar os colaboradores... Ben, métome nesa parte. Igual que viron esa noticia na prensa, poden buscar a do terrorista de San Bernardino ou buscar noticias relacionadas co iPhone de Diana Kerr.
Vale, que pasa cos iPhone? Para desbloquealos, tanto o FBI, no caso de San Bernardino, como o de Diana Quer aquí a Policía do Estado, tivo que botar man dunha empresa israelí que se chama Celebrite para poder entrar nese móvil. E no caso do FBI chegou a pagar $900.000 ou máis. Para que se vexa a dificultade. Datos seguros, podedes estar aquí, co medo que queirades, non os hai. Datos seguros. Non os hai en ningún lado, porque podes ter un software espía e xa te están entrando, xa te están vendo. Pero aquí o que se trata, e do que están traballando o personal de informática desta casa, e o que estou mirando eu, é para que iso non ocurra. Eu estou do outro lado, cando se me está poñendo na prensa como que quero espiar, ou que quero espiar datos das persoas, de colaboradores, para perseguir, como se fóramos un estado aquí, que sei, unha dictadura, ou a perseguir a xente por calquer cousa. Sí. E un Samsung que é novo, onde está o perjuicio municipal? É dicir, non costa máis un Samsung novo Non. un iPhone de 2 anos? Un iPhone 6, como este caso, inda que sea reacondicionado, pode estar por riba dos 400 euros. É unha cousa que se pode mirar. Novo, por riba dos 600. É que aquí hai un tema que son os dispositivos de Cupertino, para non meter a marca, que se paga o feito de que teña unha mazá. E teñen un coste. Eu prefiero outros tipos de dispositivos. Eu son de outra política. Eu non quero pagar por determinadas marcas. Son dispositivos moi bons, pero a maiores sempre se está pagando unha marca. E claro, ese valor o Concello tivo que poñelo. Entonces non se vai a perder, porque sí. Que entrega un móvil idéntico. Perfecto. Xa está. Pero eu penso que é unha tontería, porque se está intentando poñer ou os informáticos desta casa ou a min como que estamos espiando, e creo que o destes días na prensa foi algo bastante lamentable, ou como para tomar medidas, porque eu penso que eu estiven traballando fai 3 anos noutra administración e manexaba datos ben máis delicados que os que poida haber en calquera dos teléfonos que hai aquí. E como profesional, a min oféndeme moitísimo o que se estuvo dicindo na prensa estes días, porque se toma como que un é, non sei, un delincuente. É a palabra, son un delincuente, ou os servicios da casa, porque era algo ambiguo as noticias. E aquí non se fixo nada por espiar a nada. E máis, membros do seu partido teñen deixado teléfonos, teñen dito, o teléfono este, deixo abaixo, fala cos de informática, cambiancho, ou que se configuren determinados dispositivos, fala cos de informática, eu non me meto en nada, e eu penso que non pasou nada. E volvemos ao tema inicial que vostede dicía, isto é unha tontería? Pois claro que sí. Desde o primer día, vais abaixo, entrega o modem USB e o teléfono, ten o e está utilizando a línea. Respecto do coste da línea, 360 euros, non ten nada que ver. Os precios que establecemos das liñas, as tarifas que temos, son máis baixos e non van chegar a esos cartos. Pero é que esos cartos, a nós, neste caso, Movistar, que é a que ten o contrato, vai nolo cobrar tanto se usen como que non. Hai un número de liñas e cóbrase. Se non se fixo uso, non será culpa nosa. Despois, creo que na moción poñía referencias ao da LUPD. Cortámola porque entregamos un papel, despois de falar con el, entregamos... Non, pero facturanos por un número de líneas que hai no contrato. Claro, evidentemente. Claro, hai outras líneas, hai un marxen de líneas para xogar con elas. Ten dereito a liña, sí. Quen dixo que non? Quen dixo que non? Sí que ten dereito. Polo tema do dispositivo. Xa se definde, xa se dixo varias veces. Nós estamos dicindo que lle damos outro con liña sin problema ningún e tal. Claro. Vale. Pero vamos... Martillos discos duros. Pero entón, isto podémoslo trasladar incluso aos ordenadores e a martillazos cos discos duros, para que non se vexa... Home, claro, evidentemente. Calquera dispositivo
Non. Aquí o que está no Concello, un servicio xurídico e tal, podría miralo todo. Por eso, e a min todo que está no ordenador do Concello pode ser visto. Eso non se toca. Os correos non. Os correos é diferente. Eso son comunicacións. É unha cuestión de protección de datos. Non, estás pincho. Que non deberías facer. Os correos... Non deberías facer pincho, ademais. Bueno, eu creo que... Quería acabar unha cousa respecto dos datos que hai nos dispositivos. En seguridade informática, do que se trata de poñer o maior número de trabas para que o esforzo que se faga non lle compense a xente. O que falábamos de 900.000 para desbloquear un iPhone. A nos non nos vai interesar eso. Entonces, unha vez que se formatea de fábrica un iPhone, pódense coller esas ferramentas que sirven para recuperar ficheiros cando non se fai un borrado de fábrica. O sea, vostede agora borra unhas fotos, utiliza ese software e recupera as fotos. Pero cando vostede fai un borrado de fábrica, en teoría, os iPhone, por o que pon, non se dá recuperado. Pero se non ten esa seguridade, unha vez que está borrado de fábrica, utiliza esas ferramentas. Se recupera algo, fai varios borrados, ata que non recupera nada. Entón... Nin eu. Pero... Vale. Entonces, para que hai personal informático no Concello? Non sei, pero cando, desde logo, que vostedes pidan un informe xurídico, que o tempo que dedicou o asesor xurídico a fazer ese informe vale máis, probablemente, se o recuperan co propio resultado final. Bueno, eu creo que o tema... Pepe, outra vez. O tema está claro, xa veremos no goberno que se decide, polo que a min atinxe, eu non teño ningún interés en veres, pero será o que diga o Concello de Novas Tecnoloxías, como a sempre, sin problema ningún. Que? Non, digo que eu non teño... Que procedemos a votación e punto, e logo xa veremos o que se fai, dende un punto de vista administrativo, vale? Votos a favor da moción do concelleiro. A ver, veña, dente. A ver, a defensa por parte do goberno desta moción, da vosa postura, é sempre, en teoría, a custodia... Eu pregunto, serías ti o responsable da custodia do teléfono? Eres ti? Estaste achacando a ti mismo pois algo que ao mellor non eres ti. Quen é o responsable da custodia? Eu dixeronme policía local, un asesor xurídico, eu xa non me fío de nadie, Eu seguro que non. Bueno, da igual, eu contra ti non teño nada, e todo o contrario, de feito, poñía o móvil nas túas mãos, pero non o vou facer. Os cartos para min é o de menos. O pincho, recordamos o pincho, ese aparato, eso é de un plástico que creo que vale 2 euros hoxe en día. E no seu momento igual. Deámoslle importancia o que ten importancia. A min dame igual ter un Audi, un Mercedes, o que sea. Pero trátase de que aquí hai moitas cousas que poden ferir a intimidade de moita xente. E a intimidade miña en prensa creo que xa foi ferida e xa polo menos non tedes ningunha consecuencia con elo. Vamos a falar do tema de APAC e BNG. Imos solucionar iso, non solucionar... que visión lle dá desa devolución desas asignacións? A min os cartos dame igual devolvelos, pero os outros... Que dixeron claramente que o tema desas retribucións non pode ser retroactivo. Podemos yo poñer en esperanto, se quere. Bueno, vale. Pero que hai un informe que di que non ten que ser retroactivo. Seguimos falando. Eu como vou entregar un móvil no que vos non lle dades importancia, pero aquí os xudicializados son eu. Aí eu falei con abogado, eu falei con xente, eu mandei declaracións, aí hai, xa, non quero utilizar, vou utilizar ben a palabra, aí hai xudiciais, aí hai cousas que se van ensinar diante dun xuiz, aí houve, xa non digo estrategia, senón xa está elaborada a propia... a propia declaración e propostas de declaración. Eu non vou darlle a opción a nadie de saber a miña estrategia nun xuicio no que sí que creo que teño toda a razón para que vos despois xa vos vayades adiantando e estando predispostos para ese tipo de... O sea, que o que queres decir é que nos colleríamos datos deso para darllos eu non o sei. Aos señores que te denunciaron
Eu non o sei. É o que estás dixendo que é. Eu non o sei. Eu non me fío. Se mirastes unhas cámaras, eu tampouco son bastante profano neste tema, pero xa dixen e contestei, porque de feito... O de visionado, xo diste. A oscuridade, joder, é que é imposible falar neste pleno, ya virgen. Veña, adiante. Me non poden sacar a camina máis. A mí exactamente igual. Continúa falando. Pero que é imposible falar. Se crees que eu me sinto cohibido por ti, dame a risa directamente. Bueno, sigue falando, veña. Sigue falando. É que eu non sei. Joder. Podes decir que aquela animalada é deixar caer que si se miran os teléfonos, que si non sei que, non sei canto. Ti non me miraches a mí o teléfono, me cago. Ti con que me miraches a mí o teléfono. Eu a ti non me miraches a mí o teléfono. Pero que dis, hombre? Tú non me miraches a mí o teléfono. Cando te mirei eu a ti? Miraches o meu teléfono ou non me miraches? Pero tú veches o meu teléfono nas túas maus, e non o de moitos máis militantes do partido. Sin consentimento teu. Tú vechelo ou non tú veches? Responde. Te estou che preguntando. Responde. Que estou che contestando. Tú veches ou non tú veches? Sin consentimento teu. Mentira. Ahora xa calo. Mentira, Hombre. Pero ti, vamos a ver, crees que te vamos a consentir aquí que digas calquera burrada do goberno? Xa sei que non tes credibilidade, pero ainda así, o que non quero que ninguén pense que non... Tú miraches teléfonos de militantes e simpatizantes de Compromiso por la Lei, sí ou non? Pero sin o seu consentimento. Tú miraches teléfonos, miraches. Sin o seu consentimento non. Sin o seu consentimento non. Xa tiñas o pleno tranquilo e agora vaite para a casa a dormir. Non, voume a casa de vacacións, que é diferente. Veña. Pero dime, estás dicindo sin o seu consentimento? Sí, que listo eres, sí. Claro, deixar caer tal, xome, sí. Veña, hai que ser sinvergüenza. Veña, procedemos a votación. Perdona, Tomás, disculpa. É o que me faltaba xa, insinuacións. Sí. O que pido é sensatez neste tema. Mira, se o pincho, unha vez que non ten línea, se vale 2 ou 3 euros. Pero é que non son 2 ou 3 euros que se teñan que perder. Entre darlle un móvil e deixarlle o que ten, a diferencia, é dicir, é que eu non vexo, non sei como facedes guerra deste asunto que non perjudica vos. Pero vamos a ver, son 2 euros que teña que perder o Concello, porque sí. A ver, por favor, a ver, Tomás, Concho. É que é surrealista. A ver. Son 600 euros que teña que perder o Concello. É surrealista. 600 non, o pincho eu non sei. Non, pero eu teléfono. Alucino que defenda que hai que devolver 2 euros nun pleno. Cando a mesma lei di que un xuez debería decir que se ten que destruir. E hai así de casos. Tomás, mira, Tomás, quero entender de que pasar a travesía no deserto que pasei eu non a quere pasar nin Katia, nin Tomás, nin nadie. Vale, son capaz de entendelo. Pero que veñas aquí a defender a proposta desta pandilla por 2 euros, 370, mira, ainda vos digo máis, ainda vos invito a cenar, hombre. Creo que hai unha concepción... Non, quero deixalo claro, porque aquí hai que ter en conta unha cousa. Unha cousa son as cousas dunha empresa, dunha administración. Os que estivemos traballando en empresas privadas, en administracións, nos deixado teléfonos, portátiles, tabletas, e non son nosos, son da empresa, porque o papel que se vos dou para firmar poñía cesión en uso. Cesión en uso. Tomás, iso quere dicir que en algún momento... Falsificaronse firmas, visiouse as cámaras que non se podían visionar. Mentira. Que máis? É que non podo poñer en risco xente, con todos os respetos, hai xente que está amedrentada no pobo e hai xente que devolvas ese móvil, é que eu que sei. Estamos pedindo a xente e ten que ser así. Eu non o vou a devolver. Antes deso, rompo cunha maza. Sinto. Bueno, queda claro. Entendo que o Partido Popular vai apoiar a esta especie de moción. Por urxencia, por certo, está vostede de vacacións e con 50 asesores xa os podía presentar en tempo e forma. Xa lle dixen que vostede gustalle moito o xogo político. Eu, a prensa, non dou xogado de outra maneira máis que chegar aquí e decir, temporalizar os meus argumentos como eu quero, porque hasta a prensa eu vexo que ao final o que interesa son os 360 euros ou tal e cual. Juan José é un pesetero. Juan José ainda invita a cenar, hombre. Non se preocupe que eu teño... Xogo político, usted pode facer xogo político e Juan José non pode facer xogo político. Usted pode negociar co PNV que negocia co PP e Juan José non pode negociar co PP. Xa está, hombre, xa está ben. Hai unha última cousa. A ver, vamos a acabar con isto xa. Sí, non, pero é para deixar as cousas claras. O que ti queiras. Desde este asiento díxose, desde o primeiro cortouse má línea de teléfono. Non foi exactamente así a frase,
por decir que non é exactamente literal, pero díxose desde aquí. Eso non é certo. Pero si todo o mundo Eso é ten claro, mentira Tama. e pode... Sí, xa o sei. Vale. Pero que estamos vendo que as estrategias parece ser que é para salir na prensa que presenta estas cousas por urxencia. Non é para salir É para desmontar algún titular que sale na prensa, porque eu mando... Mire, da prensa. non é contra a prensa, non é contra a prensa. Vostede sale a toque por prensa No, a prensa. no, a prensa, algunha prensa que non sabe... Eu creo que respetala máis, Eu respeto moito a quen me respeta. Moitísimo. Pois eu pídolle como... Moitísimo. E falei con 3 medios ou 4, falei de tú a tú. E cando non me gustou algo, dixen, non pasa nada, teño que asumir o meu rol. Pero o que non vale é que eu mande unha moción con moitísimos argumentos, e moitos deles que son argumentos legales, e co que se poña son 360. E eu podo, si algún medio de comunicación se sinte ofendido por eso, eu podo decir a miña opinión, decir, oye, pois non me gustou este titular, e digo aquí, igual que yo teño dito a algún en privado. O lamentable que utilice o pleno para atacar a prensa, a min parece... Non utilizo o pleno para nada, utilizo o pleno para poñer as cousas no seu sitio. Bueno, fin do tema, procedemos á votación. Votos a favor da moción do concelleiro, votos en contra... Dixen, votos a favor da moción do concelleiro. 1, votos en contra. Pois levanten a man. Claro. 11, votos en contra 9. Seguinte tema. Despois si... Non teño o número, pero consigo. Rogo se preguntas? Adiante, por favor. Empezo eu. Ben, unha pregunta que lle quero facer ao alcalde. No balance de 2 anos da Deputación, vostede aparece aquí nunha foto moi sonriente, con Abel Caballero e con Lores. Nada que oxetar a foto, non. E o alcalde de Fornelo de Montes. Vale. Nada que oxetar a foto, simplemente que o que me preocupa é unha cousa. Que vostede aparezca aí sonrindo con Abel Caballero e máis con Lores, era un balance de 2 anos de goberno da Diputación, de brillante goberno da Diputación. Que Lores e Caballero sonrían, teñen motivos para sonrir. Que vostede sonría non tanto, e voulle dicir polo que. Quero lle preguntar, porque eu podo entender que a Diputación queira fazer autobombo a súa presidenta e o partido que representa de que a filosofía da Diputación é a máis acertada que nunca. Cal é a pregunta? A pregunta é, comparte vostede a filosofía da actual Diputación e da súa presidenta de que, como hai máis habitantes en Vigo a Pontevedra, hai que invertir máis e que encima ten o morro de decir que é unha débeda histórica, que hai que terminar máis en Vigo a Pontevedra? A resposta á súa pregunta é non. Ben, a segunda parte da súa pregunta. Non cree vostede que esta Diputación ou calquera outra Diputación de España, pero especialmente as de Galicia, debían ter xustamente a filosofía contraria? No sentido de... No sentido... Deixeme acabar a pregunta. Pero se sei como é que decir. Vou a poñer en bandexa. Pero estou dicindo que sí, que ten que ser para os concellos medianos. Non sabe que vou dicir, mire que meto a pregunta de outra maneira. Concellos medianos, pequenos, etc. Non cree vostede que as diputacións deberían ter xustamente a filosofía contraria do que di a presidenta, no sentido de que, voulle recordar algo que lle vai sonar moi ben. Ano 87. Calquer veciño que resida no rural ten o mesmo sagrado dereito a ter os servizos que teñen os que viven nas cidades. Absolutamente de acordo. Aí cambiou a filosofía da Diputación, por certo, resida tamén polo noso partido. Daqueles era un señor de Vigo. Entrou unha etapa nova na Diputación onde o rural tuvo bastante que decir. Sánchez del Valle. Hasta hai 2 días. A ver, hasta hai 2 días. Non só estamos de acordo, tamén quero lle decir unha cousa. É dicir, sabe que as diputacións veñen das Cortes de Cádiz. Eu estou ideolóxicamente en contra da asistencia das diputacións. Eu dixen 1000 veces, é un debate, outro tipo de debate. Pero dixen 1000 veces. Eu tamén, pero previa... Creo máis no concepto comarcal... Eu tamén, pero previa fusión de municipios. Estamos de acordo. Porque senón os municipios pequenos non sobreviven. Xa o temos falado e estamos de acordo. Bueno, total, que quédame claro que vostede non apoia a filosofía da Diputación. O dixen públicamente ali, de que, porque dicir que ter o morro de que dicir que a deuda histórica que as dúas cidades
Dixen ao deputado a Font e a señora presidenta da Deputación, e quen foi o outro, e a Abel Caballero, menudo morro tedes os de Vigo. Foi o que lle dixen. Pois pareceme moi ben. Xa está respondida a pregunta. Nico, toma nota. Nico, pareceme moi ben que escribas no móvil, pero toma nota para mandar o recado para arriba. Non vou mandar ningún recado porque xa dixen a eles punto 1 e punto 2 dende a excelente relación que manteño con eles. Non ten nada que ver, isto que quede claro. Eu non preguntei pola relación, eu só sei que... Política e persoal. Política e eses dous alcaldes si teñen que rir que a Diputación, o resto dos concellos por desgracia de Pontevedra non. Vou con outra pregunta. De acordo co cadrante que nos deron da Policía Local a petición do Partido Popular, no pasado mes de xuño a Policía Local destinou a maioría das noites, unha gran parte das noites, perdón, cun só dos efectivos de patrulla e outro localizable na súa vivenda. Eu acordado en mesa de Pregunta, negociación. cree o alcalde como xefe de policía que é o xeito máis acaído para funcionar? Porque eu tuve ese mesmo problema, cando había moitas baixas e de noite non poden quedar un solo policía. De día, algunha vez quedaba, non debe quedar nunca un solo policía, nunca. Porque calquera intervención, pero bueno, un día a tarde ainda, pero de noite... É unha pregunta, non é unha moción. É unha pregunta, non é unha moción. Voulle contestar. Mire, primeiro... Eu fago as tres preguntas. Como xefe de policía, pero quero contestar. Como xefe de policía, como di vostede, eu creo que ten que estar un e outro localizado que é discutible. Punto 2. É un tema acordado en mesa de negociación. Punto 3. Teño claro que o trasladou, pero que esta decisión non é da alcaldía, senón é dunha mesa de negociación. Vale, que quede claro. Con abogados, con representantes sindicais, etcétera, etcétera, vale? A ver, non me digas que teñes claro que mo pasou porque non van por aí os tiros, que sei por onde ves, e non van por aí os tiros. Os tiros van, non pasa nada, os tiros van cando un día, eu que non salgo moito, pero algo salgo, vexo un guardia solo de noite. Pero insisto en que... agarrei o comentario jocoso de deixaronte solo, que tal, e dice, entón, a ver, vamos a ver. Insisto que é unha mesa de negociación entre sindicatos... De noite non debe quedar un policía solo. Insisto que é unha mesa de negociación entre sindicatos, entre partes. Sí, home, pero unha mesa de negociación ten que ceñirse por uns cánones mínimos de lógica, porque estou dicindo que no seu momento, nós cando non había policías, decidimos traer algunha tarde un policía solo, que tampouco debe estar, pero de noite sempre os dous. Con vacacións e todo eso non dá para... É que non dá para ter eses turnos completos, por eso se fai así, porque marchan de vacacións uns, logo volven, logo entran outros, e en verán ten que ser así, parece ser. Deixa solo de tarde e quita un de mañán. Deixa un de solo de tarde e quita un de mañán. E as baixas que temos, ademais, por desgracia. É complicado, vale? Eu que digo é, desa maneira, a decisión tomou na vostede en base a unha mesa que houve de negociación? Non a tomei eu, tomaba na mesa de negociación. E que se acepta o acordo da mesa de negociación. Pero iso ten que ser a vostede. Non. Eu delego o acordo en unha mesa de negociación. Que a que a chegar un acordo, eu o ratifico, claro, evidentemente. A mesa de negociación acorda, por exemplo, vexo aquí que pon no cuadrante este que nos mandaron, nos servicios nocturnos o policía marcado con asteriscos terá que estar localizable. Contará igualmente como servicio nocturno a todos os efectos. Eso quere decir que cobraría como servicio nocturno. Eso pretendino eu e dixoseme en intervención que nada deso. Eso pretendino eu. Entón agora dixi que sí. Pero que sei, a min fale con intervención, é o que quere que lle diga. Ou convencín eu, si era anterior interventora, esta supoño que tampouco era fácil de convencer en ese tipo de cuestións. Pero nós no seu momento, como tiñamos dificultades polas baixas e polas vacacións, eu créote. Intentamos facelo e dixen, vamos a ver, a única forma de compensar unha solución era poñer xente localizable. Pero se me dixo de intervención que naranjas de la China. Isto está no cuadrante. Pero que teño que ver? É dicir, se a intervención aceptou eso... Entón, antes a min non me deixaban pagar e agora deixan ya vostede pagar. Hombre, como di vostede, o mellor teño mellor capacidade de negociación, ou non sei. Dende logo, eu non lle dixen a intervención, oiga, este pode ser, isto non. Pasouse un informe, un acordo, e a intervención entendo que o ratificou, non sei os motivos polos que antes sí e agora non, non sei que se me perden eses lados da cadena, pero podémoslo ver, sin problema ningún. Mire, o problema de haber sido gobernar antes é que cando che poñen pegas por un tema e despois velo facelo, fastidia, non é por outra cousa. Nós temos lle dito a interventora 1000 veces, isto antes cos dos outros non o facías, pero seguramente era injusto. Extrañame co jefe de policía local cando lle propuxo de ter un solo de noite que se dixo que si é un irresponsable. O xefe da policía local son eu. Bueno, o jefe da policía me refire... Vostede é o xefe efectivo da policía local. Era un xefe orgánico da policía local. Extrañame que lle dixera que si sabe por qué. Porque eu tuve tamén algún enfrentamento con el por culpa deso. Xa lle digo eu que a Suso non lle gustou. Efectivamente.
Ben, teño aquí o último, que está aquí. A última pregunta. O sábado 14, o Partido Popular pedía explicación sobre a presunta poda do Carballo centenario de Val do Carri. Se dixen na radio, vostedes que me escoitan tanto na radio, eu estou encantado de ter tantos fans na radio. Tamén se dixen que iba a preguntar. É curioso porque a mí non me escoita ninguén, pero bueno, aí tes sorte, ves? A vostede tamén nos escoita. Eu de vez en cando pásanme a grabación de vostede. De vez en cando. Pero aseguro unha cousa, que non sempre escoito, porque enrollase moito. O que me faltaba por hoy. Bueno, díxolle a sartén o cazo, O vella. sábado 14, o PP pedía explicación sobre a presunta poda do Carballo centenario de Val do Carri. Dita actuación ten como anécdota que un dos propietarios presentouse un damín no despacho que temos ali no Chafriz. Ten que decir o escándalo da poda do Carballo. Para chamarme a atención por haber mandado cortar ese árbol. Feito que se aclarou e que agradezco que o señor Medela así o deixou ben meridianamente claro con el polo menos, quedándolle claro ao propietario. É que eu, polo que entendido, ninguén lle dixo nada de vostede. O pasa que o señor, Bueno, eu teño testigos, é o taxista que o trouxo e Antonio Rodríguez digo, comigo, Vilanón que estaba de vacacións ese día, pero Antonio Rodríguez e máis eu non digo que a vostede non lle dixera, sino que en orixe o que estou convencido que ninguén lle dixo eso. Si, eu iso creo que quedou claro porque Medela aí, pois, lle dixo ao señor que eu non tiña nada que ver, obviamente como non podía ser de outra maneira, non tiño potestad para facelo, inda que quixera. Ben, o problema venlle porque, así como lle enseñei o da Diputación, mire, nós o día 14, o día 15, dixo yo xa na prensa, el PP pide explicaciones por la poda de un Carballo centenario. A ver, cal é a pregunta, hombre? Vamos a ver. O Concello de Lalín nega haber autorizado esa actuación. Cal é a pregunta? E o día 19, o alcalde di, é unha cuestión entre veciños, e se falou alguén con alguén, o concelleiro sería de xeito oral, xa que documentalmente non hai nada, o único que temos son os escritos dos veciños. Absolutamente certo. Absolutamente certo. Hai algún papel que diga... Dixe eso. Posteriormente, o señor Medela dixome a min que ordenara el cortar o árbol. Podalo, podalo. Que ordenara el podar o árbol. Algo non me cadra. É dicir, o gabinete de prensa da alcaldía dille a voz de Galicia que non hai nada autorizado. A ver, vostedes, unha cousa... Entón, eu pregúntolle ao alcalde. Que ocorreu para decir no primeiro momento que o goberno non sabía nada? E digo eu, non teria que ver porque eu cando fun á Garda Civil polo do señor este, eu fun falar con Felipe porque me extrañaba que lle dixera eso. Efectivamente, dixome que ele non. Pero que non, que el que non lle dixera ao señor Enrique que eu fora responsable, nin ao seu sobrinho, como eso quedou claro. Eu nunca falei con ese señor na miña vida, para empezar, o sea que... Tamén quedou claro. Tamén quedou claro porque dentro da súa, a ver, non vou decir que puerilidade, pero sí non mala fe, é dicir, aí falo a favor do pedaño, me enseñou os WhatsApp que tiña no seu móvil, pero mos enseñou, eu non lle pedín, Usted mira os WhatsApp tamén. No, perdón, mos enseñou o pedaño e dixo, mira, nós levamos loitando por este Carballo que está medio seco por isto, e podes ver aquí os mensajes. Entre outras cousas había mensajes de Medela. Eu digo a pregunta ven agora. Cambiou a versión o Concello de que non tiña nada que ver co tema a que Medela mandou no cortar por culpa do WhatsApp que lle mandou? A ver, primeiro... Eu enseñouvos o pedaño, non lles pedi... Que sí, punto primeiro. Eu prometo pola miña honorabilidade que ali no seu negocio mos enseñou el. Sí, vale. Nesas mensaxes, eu creo que de vostede nunca se falou ali, entendo, non? Salía vostede en algunha desas mensaxes de que vostede fixera tal ou cal? Non, que va. Bueno, non sei se Miguel quere contestar. O que si lle quero decir é unha cousa. Porque se di o día 15 que non ten nada que ver o goberno, logo o día 19 di vostede que é unha particular, e despois, 3 días despois, ven o pai do pedaño dar máis gracias, entre comillas, por a nosa brillante actuación, e lle digo eu, oye, e a ti que che parece se che pasará a ti? Unha cousiña. Pregúntolle a Medela, e Medela diante del me dice que ordenou no el. Entón, aquí hai unha cousa que encadra. Eu non digo que non se pode o árbol. Pepe, xa está, por favor. Vamos, voulle contestar, creo que Medela lle quero contestar. Solo decir unha cousa, do escándalo do Carballo podado este, que falouse máis en prensa deso que do CAR, por exemplo.
Valle contestar Miguel porque quedamos en que lle iba a contestar Miguel. Segundo, aquí, como sabe, eu, por exemplo, nin o coñezo o señor, nunca se lle falou de vostede, eu creo que foi unha... Eso quedou claro. Quedou claro, vale, que ninguén dixo nada de vostede. A mí o que me sorprende é unha cousa, que si é certo, que non sei se é certo, que vostede, Antonio Rodríguez, chega aquí un veciño, o collan, o leven ao cuartel para presentar unha denuncia, e despois se vayan a facer fotos, fáganlle fotos presuntamente ali co Carballo, e as manden á prensa. Eu creo que os políticos estamos para arranxar problemas entre veciños, non para ir a acompañalos ao cuartel a denunciar uns a outros. Sorpréndeme moito isto, A min, eu nunca faría, Usted faime a min a pregunta. Non, digo que a min me sorprende, é un análisis da situación. Que lle sorprenda, porque vostede non viveu a situación. A situación foi que vostede acompañe con Antonio Rodríguez a un veciño para denunciar a outro. A min parece alucinante. Vostede non sabe, pero se non sabe, mire, o problema é que si son tan inconsecuentes que nin siquiera saben o que dicen, porque como o gabinete de prensa pode decir que o Concello non ten nada que ver con eso durante 2 días consecutivos e logo me di a min diante do pai que foi el que a mandou cortalo? Quen minte aquí? Alguén minte? Ou o gabinete de prensa ou Medela? E eu quero pensar que o gabinete do Medela que sí, que podalo daquela maneira. Podalo daquela maneira. Perdón, vou rematar. Evidentemente foi unha cuestión despois oral, evidentemente non había ningún tipo de papel, por eso seguramente o gabinete de comunicación non lle constaba, porque preguntou en medio ambiente se había algún papel deso, por eso non lle constaba. Que non preguntou? Eu non preguntei en medio ambiente. O gabinete de prensa preguntou porque non estaba se había algún papel dese tema, por eso non lle constaba. Creo que Medela, perdón, estou falando eu. Medela, polo que sei, contoulle a realidade da cuestión primeiro minuto, me parece. E a min, que vexo que intenta desviar a atención desto, que me parece alucinante que un político acompañe a un veciño para denunciar a outro. E eu digolle que eu nunca faría, Nunca o faría. Eu creo que o que tiña que facer vostede... Non, porque vostede non diría esa situación. Ainda non rematei. Eu creo que vostede tiña que facer, como alcalde que foi moitos anos, persoa moi honorable, e intentar que entre dous veciños se poñan de acordo, non que vaya un a denunciar a outro, Esta é a miña opinión. Vale, pois agora, xa que me acusa deso, eu respostolle. Non lle acuso, dígolle que me sorprende esa situación. Bueno, pois se lle sorprende, non lle acuso. Ante a sorpresa, voulle contestar. Ante a sorpresa a vostede. Mire, ven un señor onde a min e dime quen son eu para mandar cortar o seu árbol. Perdón, e dixenlle eu, mira, non só non fun eu, senón que me preocupa quen foi. E non creo que fora do Concello. Porque, non creo que fora do Concello, porque se o fixera o Concello faría o mellor feito, non faría semejante escarrio. Entón, se o fixera o Concello, faríase de outra maneira. Porque eu non digo que non houbera que podar o que estaba medio seco, tiña unhas perras verdes, pero estaba medio seco. E caído encima da casa. Pero, a ver, ao marxen deso, eu non digo que non. Aquí o problema é que eu entero medio problema porque o señor alquila un taxi. E ven co taxista, que además hai testigos, que o taxista, para vir a min reprocharme ese tema. Acto seguido digo eu, pois mira, sí que teño interese eu tamén en saber quen foi o que mandou cortar ese árbol. Teño interese en saber eu quen mandou cortar ese árbol. E máis, quero ir velo. Dígalle ao taxista, unha vez que se aclarou, por eso, a todo isto dicir que houve tensión porque eu ofrecía llamaba ni a mau me daba, non me dou un palazo de milagro, vale? Entón, ofrecíalle, eu fui o primeiro que dixen, eu teño interese en ver ese árbol. Sabes por qué? Porque ese árbol, perdón, porque ese árbol non se houbera vídeo e xa mo tiría espiado usted. Non hai. Seguro, se houbera vídeo. Veña, non te pasa. Bueno, o resumen de que eu son o primeiro interesado en saber o que ocorreu ali naquel momento violento para min. E Antonio Rodríguez é testigo. E logo despois, mire, que teño eu que vou falar co pedaño e dicir, oye, mira, a min contame isto, a min é surrealista. Ti dixeste que fora eu. Porque a mí o que me dixo é que o seu sobrinho co pedaño había dito que era eu, non o alcalde, que era eu. Entón, eu fui falar con Felipe, e Felipe foi o que me dixo, o que me contou toda a película. A súa versión, lóxicamente, que eu creo que hasta aí é responsable. O problema, sí, pero que hai 6 anos, o pai do alcalde de barrio veume ver a min por ese árbol. É certo? Dase conta que é un tema entre familias que se levan mal. Perdón, veume ver por ese árbol. E eu dixenlle, mira, déixame informarme, porque eu non sei se ese árbol ten valor ou non ten valor. Estamos en preguntas, a ver, ven. Entón, eu dixenlle que non, que non se podía nin tocarlle nós, nin tocarlle el. A ver, estáme dicindo... Veña.
chafariz. A oficina, a ver. Nos defendemos a nosa honorabilidade. Sí, e ti podías non me contar... Perdona, non tergiverse a cousa. Eu preferín ir á Guardia Civil, non. Eu ao señor dixenlle... Ti contas como foi? Por eso me dixeches a min aquí no hall que ti non sabías nada do tema e que o pedaño te había engañado, que o pedaño te había engañado e que non sabías como fora e sale na prensa. Pero coño, pero si sale na prensa, pero vamos a ver. Pero vamos a ver, Medela. Que pagou a grúa? Que na pagou? Bueno, o Concello, que na vai pagar o Está Concello, sin- se mandou no, está Medela, sin pagar. pero o problema non é Medela, o problema é que eu cando veño co problema ese mesmo día topo a ti no hall, comento xo que me Ti sabes pasou. que o goberno non tivo perdón, Comento xo que me pasou, perdón, e ti dísme co pedaño que te engañou. Non lles quero quitar a palabra a ninguén. Decir, porque isto é un tema de preguntas. O que queda claro, e vostede sabe que dentro do goberno non hubo ninguna mala fe, que é un tema entre familias que se levan mal e que ao mellor non hubo unha comunicación correcta. Pero isto saben de sobra. E vamos a finalizar este tema xa. É que estiveron ben porque estiveron falando do Concello 6 días na prensa. Bueno, pero máis que do cara. o que vostede queira, pero mire, eu se non chega a ser que o señor se cabrea Sería e colle un agredido taxi e para tal. vir falar comigo, esa familia queda mosqueada comigo porque eu fui o que dei esa orden sin haber dado ninguna orden que non podo. Con que quede claro, con decir quen foi e tal, non hai que ir á Guardia Civil para presentar o pero logo, orden. vamos a ver, pero eu, mire, é que eu onde lle quero meter o dedo na llaga é porque o gabinete de prensa dice que o Xa llo Concello non ten expliquei. nada que ver. O gabinete de prensa chamou a Concellería, que non Cele nin estaba, por certo, e preguntaron se era un tipo de tema para cortar... E a Medela non lle pregunta. Porque é un árbol é un tema de medio ambiente. E dixeronlle que non había papel, pero con toda naturalidade, Perdón. porque non sabían o que se fixera ou que admito o non. pulpo como animal de compañía. E en canto que ustedes chaman a medio ambiente antes de dar a nota de prensa, non puderon chamar ao pedaño, que era o que estaba na cuestión, e podemos seguir preguntar así, veña. que sabían de sobra como era. Vamos a rematar co... Que sabrían de sobra como era. Eu quero coa pregunta preguntarlle... do Carvalho. Vale, eu teño... Gracias. Vamos a ver, o turno de rogos e preguntas son preguntas e respostas. Bueno, pero tenemos unha certa flexibilidade. Non podemos estar media hora aquí con un debate que Veña, de acordo, fago... por unha moción ou por unha pues moi comparecencia. ben, Pero aquí son preguntas, son respostas, hombre. Pero son preguntas e son respostas. Non podemos estar aquí como se fora unha moción ou unha comparecencia, todo. César, de acordo, pero mire, eu pregunto e que eles me respondan o que eu lle pregunto e acabas o Acabemos, porque por claro, favor. o que queren é tergiversar o tema dicíndome que Acabemos. o problema é que eu fun á Guardia Civil co señor manda Veña, truco, acabemos manda o tema. truco. Dice, vamos a ver. A pregunta A pregunta miña é que ocorreu para decir nos primeiros momentos por parte do gabinete de prensa que o goberno non sabía nada. Vale. Non tería que ver o feito de que o alcalde de barrio tivera probas de que o goberno si había dado orden como despois se demostrou? Vale. E logo, iso pregunto yo a Medela, e logo pregunto a concelleira delegada de Medio Ambiente si sabe ela como foi o asunto, que polo que vexo non o sabe, porque así o dixo o gabinete de prensa. Pregunto unha segunda pregunta á concelleira. Pensa a concelleira delegada facer algunha actuación para normalizar a situación ou só lle preocupan os carballos? Xa me entende? E a terceira, por que piden... Non. Vale. No, por escrito, veña, vamos a acabar. Por escrito. Xa, Por que piden informes xurídicos para que un concelleiro devolva un móvil que todos temos os corporativos e que ten moi pouco valor económico e ningún para saber de quen é propiedade o árbol en primeiro lugar e sendo de quen sexa propiedade municipal ou non, pois actúe en consecuencia e se poida mandar facer un traballo como é necesario nun árbol que presumiblemente ten máis de 500 anos? Veña, está. Eu preguntei dúas a Medela e dúas a... Vale, gracias. Respondede máis por escrito. Alguna pregunta máis? Pola miña parte non ten ti algún. Por favor, a ver, un pouco de orden, por favor. Alguna pregunta máis do Partido Popular ou non? Adiante. En relación a que nos pasados días nas casas de moitas familias usuarias de servicios sociales recibían unha carta para comunicarlle
que se iba a proceder ao reparto de alimentos. Entonces, en relación a esta forma de convocar e de darlle a conocer ás familias, como valora o concelleiro esta... Creo que xa o dixen en algún sitio. Son preguntas. No, pero xa lle digo, xa respondo. Foi un erro, porque eu nunca mandei... vos facíalo continuamente. Neste caso, a mí pasaronme a firma electrónica e dinlle a firmar electrónicamente e saliron todas as cartas. Se a teño diante para firmar físicamente non o fago nin de coña. De feito, esa carta non volve a salir de aquí. Non volve a salir de aquí, digo. Claro, é que estou recoñecendo que foi un erro. Vale, que a mí non me gusta. Home, pero que vos, vamos a ver, a diferencia que che vou dicir é que o meu, é que digo que, o que digo que o meu... Crespo, estou respondendo a pregunta e ti xa fixeches a pregunta, é a miña resposta. E o que digo é que desde que estou aquí irán... Escoita, no tempo que levo aquí deben ir como 8 entregas. É a primeira que se manda esa carta. Por qué? Porque pasaron a firmar e non me di conta. Nunca firmei ninguna carta desas previamente. Vale? E dinme conta cando ante unha persoa o puxo no Facebook, como seguramente se dou conta a Paz, do mesmo xeito, e dixen, ostra, pois non me din conta. E asinei, porque con a administración electrónica pois hai que ter moito cuidado. De todos xeitos, vou dicir unha cousa, non vai volver a pasar, porque eu non convoco as familias abaixo na sala de prensa para entregarlles personalmente as becas de axudas aos estudios. Vostede, concelleiro, é liña recta. Na súa xestión non hai discontinuas. Vostede é a liña recta, porque é así, sigue... É a liña recta na súa concellería. Señora concelleira, faga a pregunta, porque eu creo que xa nos estamos pasando... Acabo de facerlla e acabo de contestar a evidencia que me acaba de decir o concelleiro. Estoulle dicindo, señora concelleira, que se ten algunha pregunta máis que formular. Entendo que non. Gracias. Seguinte pregunta, xe. Mire, queixábase vostede de que Juan José Cruz... Quen é vostede? Eu? Sí. Vale. Que Juan José Cruz presentaba as mocións por urxencia con 50 asesores. A que se debe que nas comisións de goberno veñan 8 ou 9 puntos fora da orden do día? Moi ben, moitas gracias. Seguinte pregunta. Nada máis, entendo. Señor Cruz, se ten alguna pregunta. No, eu. Digo, por se non me din, claro, adiante. Bueno, era permite, pero xa marchou, é un tema, dúas preguntas, era por Feiradeza. Vou disculpar, Hermida, que esta escola de Xoves Gandeiros, teña que entender eso. Non te preocupes. Era polo tema de que eu estuve 8 anos de concelleiro facendo Feiradeza e sempre invitei oficialmente oposición, sempre, todos os anos. Eu quero entender que... Eu xa expliquei ao señor Cresposto, en todo caso que expliquei ao señor Cresposto, pero formula a pregunta. Vamos a ver, eu quero entender que o señor Hermida non o fixo, eu quero entender que non foi de mala fe, Entonces, polo tanto, pois é unha situación que é un evento moi importante e non estaría por demais que se invitara a toda a incorporación. O ano pasado invitei a entregar premios, por exemplo, a Pepe Iglesias, persoa que traballou moito en Feiradeza tamén. Bueno, pero, vamos a ver, aquí estamos falando políticamente, agora Pepe Iglesias non está. No, pero é que decir que... Ben, el non está, pois que transmiten uns anos xa pasaron, pois isto que é posible que non volva a suceder. E despois no tema das rifas, pois tamén tuvemos queixas que algunha xente non recibiu as rifas en tempo e forma, non? Que as recibiu en retraso. Isto hai que ter cuidado, mandalas o mellor posible. Eu recibín en tempo, e na cooperativa que se nos trouxeron tamén viñeron en tempo. As rifas? Sí. Polo tanto, pudo darse o caso da xente que me dixo que a recibira un día despois, ou algún dos días despois, e con eso hai que ter cuidado porque que é interesante polo tema. Nada máis que yo tramitades a Hermida e sin outro tema. Moi ben. Alguna máis? Bos días. Nos pasados días, o Grupo Popular facíase eco dos toxos que o Goberno deixou medrar no patio da Escola Infantil de Pontiñas. Cando o Grupo Popular denunciou o tema, o Goberno respondeu nos medios que xa tiña previsto arranxalo.
Canto tempo permitiron que nenos e nenas, a maioría menores de 3 anos, convivisen cos toxos cando sabían da situación na que se atopaba o parque? Dende cando sabían da existencia deses toxos que, como vostedes dixeron, xa tiñan previsto cortar? Isto sabe que foi cachondeo a nivel galego, non? O tema este... A mí pareceme serio, non me parece un cachondeo, Sí, pero bueno. No, cachondeo é sacar con un mini toxo a facer así unha foto. Pero un mini toxo, un neno de 2 anos... No, sí. No, que como dixo unha rapaza do rural que non sei que, sabe que todavía se anduvo medio toxos e non pasa nada, pero aínda así hai que telo ben, evidentemente. Bueno, claro. nos damos importancia, se ustedes non o No, queren sí, dar. sí que lle dou, pero que quero decir que tampouco estamos en Burkina Faso. Non é Burkina Faso, pero o céspede dunha escola infantil hai que telo cuidado. Vamos a mirar coa nova medida de medición. Hai falta medir. A erva... É igual coa puntiña, non vai falta esperar que teña 2 metros para ir a pasar. Pasea por ali que sabes que está bastante... Mira, hasta a depuradora sí. De O resto feito... está como a Burkina Faso. No, igual. pasa por ali que xa está máis da depuradora. Mais, algo máis? Sí, bueno, de feito... Para o teu parece. Ti viches que o toso estaba algo medrado, pero a erva non, é dicir... Pero o toso é que arrancalo, non é cortalo. Home, é que... Vamos a ver se se vai poñer de baixa... Oficialmente recoñece o escándalo do toxo, que teñamos que Sí. corregir. No, pero incluso preocúpame o toso porque igual algún neno pois colle unha baixa longa por un toso. Eso é sí que me preocupa. Os típicos nenos que se tiran de cabeza aos toxos, que isto sempre pasou no rural. Tamén. É dicir, eu creo que tamén hai que facer un poquinho de pedagogía, que eso é tan grave. Isto tamén é retranca, non? Sí, claro. Eso é tan grave que ese toso de cuarta, non? Xa vexo que o toman a coña. Vale. Que máis? Digo, si pretenden que os toxos que os vayan cortar os mestres, ou teñen pensado... Xa están cortados. Xa están. E o resto, porque hai en algún colexio, sei que foi algún mestre a cortar. Do mesmo xeito que pasas polo Pontiña só hasta a depuradora, pasa por ali o podes ver tamén. Seguro que algún colexio foi algún mestre dedicado, ainda quedan. Mais. Nada, eu quería preguntarlle ao concelleiro de Rural se coñece que a parroquia de Fontecabalos celebra as festas cando a de sello. Vale, nada máis, creo que xa sabe o resto. E nada, eu quería rogarlle tamén ao señor alcalde, unha persona que, bueno, creo que xa soupen da súa falta de respeto, que nos plenos deixe de presumir da súa cultura general e dos seus coñecementos, e que nos agasalle con mostras de respeto, porque creo que, seguro que Marisa nas aulas tamén ensinou algo máis. Si, é certo, eu de Marisa teño o mellor concepto, xa o sabe. Seguinte tema. Juan, adiante. Vou pedirvos que informedes, fagos o rogo, que informedes como consideredes oportuno do impacto ambiental que se vai a producir no polígono de Catasós e da reelección de empresas que están interesadas para estar aí, para comprar o terreno. Fago un rogo, tamén fago chos todos seguidos, se queredes comentalo en prensa ou como que irades. Eu rogo un informe de impacto ambiental aí, nese sitio que está tan cercano á fraga de Catasós. Rogo tamén que sumedes a miña demanda a Salvemos Catasós e que se pronuncien no tema do Carballo do Carrio. Rogo que me informedes sobre as parcelas libres que hai actualmente nos polígonos e se aclare nese mismo... Con Xestur, podes falar. No, podes informar en prensa ou donde que irades. Entre os 50 asesores, seguro que estás... Bueno, podederme informar en prensa, falamos en prensa, que sobre dá millor. E pois pídovos que informedes en prensa a cidadanía as parcelas que están libres actualmente nos polígonos e tamén aclaredes en prensa si con esta nova xestión vai ser máis barato o solo. Que si as empresas que quixeran comprar as naves que estean vacías, si é máis barato desta maneira ou comprando as naves que estean vacías. E non me quero volver cabrear, déixame falar, porque despois facemos aquí o que ten que facer neste pleno. Vos contestade estes rogos en pleno, a ver se informades aos veciños. A nivel de pregunta, podémolo formular tamén, a relación, podedesme dar a relación das empresas que están interesadas co seu nome? Seguinte pregunta,
quería preguntarlle aos ecoloxistas populistas, a estes que prontamente teremos que aclararlle en redes sociales certas cuestións de defensa que facían, que eses ecoloxistas populistas queremos que nos contesten, que nos digan se estuvo ben a actuación do Carballo do Carrio. E voume dirixir neste momento pois a Lara e a concelleira de Medio Ambiente. Nada máis. Vale, quero rematar este pleno agradecendo o traballo durante 2 anos dunha concelleira que hoxe xa non está, a que eu personalmente quero moito, todo o goberno e especialmente os membros de Compromiso, e que vai seguir colaborando con nós e recoñecerlle 2 anos de excelente traballo nas súas áreas. Moitas gracias a todos.